Bos días a todos. Imos a comenzar coa sesión extraordinaria da Xunta Xeral da Sociedade Mercantil Turismo de Pontevedra. O primeiro punto é o nomeamento dos membros do Consello de Administración. O señor secretario ten a palabra para nomealos. Dar conta. Xa vos trasladou a proposta de acordo que é fixar en 8 o número de membros do Consello de Administración de Turismo de Pontevedra S.A. Cesamos a Carlota del Carmen Román García e María do Carmen Fouces Díaz e nomeamos como novos membros o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores, a Concelleira de Promoción Económica, Emprego e Turismo dona Isabel Culías Torreiro, María José Rey Martínez, don Agustín Fernández González e dona María del Carmen Moreira Martínez. E ratificamos os seus cargos como membros do Consello de Administración que xa estaban Jacobo Moreira Ferro, Patricia Sierra Liñán e don Eduardo Miguel Barros Pereira. Mais facultaríase a Anabel Culías Torreiros para que poida compadecer ante o notario e levar a público os acordos adoptados, así como emendar, ratificar ou aclarar os puntos necesarios respecto aos acordos adoptados. Pois, moi ben, pois queda dado conta. Hai que aprobar. Bueno, votos en contra. Ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E o segundo punto sería o nomeamento dos interventores para aprobar a ata da sesión, que en xeral estaban sendo Jacobo Moreira e Anxo Ribeiro. Se non hai ningún inconveniente, se quedan tamén nomeados. Votase tamén, votos en contra. Como? No, pero para aprobar. Pero ela está, Anxo está. No, sí, pero decía que non está no Consello de Administración, por iso, pero non afecta para nada. Ben, sometes a votación, votos en contra, ningún, abstencións, ningún, votos a favor, apróbase por unanimidade. Ben, e logo vamos a pasar xa ao pleno ordinario de xullo de 2015, antes de empezar coa orde do día, hai unha... Bueno, faleceu un deportista do Clube Sapo de Salvamento e Socorrismo, chamase Jorge Bautista, é un deportista de 15 anos que ten ademais varias medallas a nivel de Estado e que desgraciadamente tuvo un accidente e falleceu hoxe pola mañán, me parece, non? Bueno, en todo caso queremos manifestar o pésame da corporación polo seu falecemento e trasladarlle á familia e aos achegados e ao seu clube e aos amigos e compañeiros. Por lo tanto, consta en ata esta declaración de pésame. E despois hai unha declaración institucional que estamos todos de acordo, de apoio institucional á Sociedade Deportiva Teucro ante os problemas que está tendo, digamos, a nivel de despachos, porque obviamente todos estamos orgullosos da competición que realizou o ano pasado, que lle permite ascender a Liga Asobal, e queremos, de alguna maneira, que o que se ganou na pista non se perda nos despachos. Por lo tanto, todo o apoio da corporación para que poida competir o ano que ven na primeira categoría do balonmano e que o ten, ademais, merecido por historia e pola competición que realizou o ano pasado. Por lo tanto, queda esta declaración feita por unanimidade, se estamos todos de acordo. Dúas cuestións, cal é o texto e hai que votar a urxencia da inclusión. Hai que haber dúas votacións. É unha declaración. Bueno, votamos a urxencia, que non hai problema, non? E o texto, pois, máis ou menos, isto está grabado aí, que dixen eu máis ou menos, redátalo mellor, e xa está, non? Bueno, pois pasamos entón ao punto número 1 da orde do día, que é a aprobación dos borradores das actas das sesións extraordinarias do 13/6/2015 e 18/6/2015. Algúnha intervención ao respecto? Se non hai ningunha intervención, danse por aprobadas as dúas actas e pasamos á parte resolutiva,
Punto número 2, modificación do cadro de persoal. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da Comisión Informativa. A Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza na sesión de data 15 de xullo de 2015 acordou por unanimidade examinar favorablemente a proposta do Concelleiro Delegado da Área de Persoal, Réxime Interior e Patrimonio aprobada con proxecto de acordo pola Xunta de Goberno na sesión de 10 de xullo de 2015. Pois moitas grazas. Alguna intervención? Ten a palabra o señor Vicente García Leves. Bo día, gracias, presidente. Eu creo que este punto de orden do día foi informado na comisión oportunamente. Son cambios que obedecen a acordos do ano 2010. Se non hai ninguna petición de explicación, pois creo que con isto é suficiente. Nada máis, gracias. Ben, algunha outra intervención? Se non hai intervencións, sométese o punto a votación. Votos en contra, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E pasamos ao punto número 3. Conformidade co acordo da Xunta de Goberno Local de data 13 de 5 de 2015 relativo á cesión á Xunta de Galicia da parcela para a construción dun novo edificio xudicial. Señor secretario, ten a palabra. Gracias. A Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza na sesión que tuvo lugar o 15 de xullo de 2015 por unanimidade e tamén favorablemente a conformidade da cesión efectuada pola Xunta de Goberno Local dunha parcela da Unidade de Actuación 24 para a construción do novo edificio xudicial. Gracias. Moitas grazas. Señor Legísima, ten a palabra. Ben, igual que no punto anterior, tamén este tema foi tratado en comisión e informado cumplidamente tanto por parte desta concellería como sobre todo polo secretario que hoxe tamén presido o pleno. Se houver algún tipo de pregunta ou intervención, pois nunha segunda intervención poderíase falar desto, pero polo momento nada máis. Gracias. Alguna intervención? Empezamos por señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, bons días. Este asunto do novo edificio dos xulgados é un exemplo de como se pode estar prometendo unha obra durante varios orzamentos e logo buscar desculpas para non facela durante anos. A Xunta de Galicia ven desconsiderando de xeito reiterado a Pontevedra, ata tal punto que é difícil recordar algunha obra ou inversión de certa importancia en Pontevedra nos últimos 4 anos. Promesas moitas, pero feitos ningún. Iso é o resultado dunha política, a política do Partido Popular con Pontevedra, e iso en parte é a xustificación do descalabro do Partido Popular en Pontevedra, porque a xente e os votantes tamén se cansan de estar sempre escoitando promesas vacías e incumplidas. O Goberno da Xunta ten moitas débedas con Pontevedra e o edificio dos xulgados solo é unha delas. Benvido sexa se de verdade hai intención de leválo adiante. A min permítanme que desconfíe de que exista esa vontade, pero por nós non vai a quedar. O especialista en atrancos é o Partido Popular. Os socialistas imos a votar a favor da cesión da parcela e imos a aproveitar tamén para instar a Xunta a que acelere os trámites e que non busque máis desculpas, pero tamén para que trate a Pontevedra co respecto que se merece e modifique a súa política de asfixia e trate temas como a ampliación de Montecelo, o arranxo da Comarcal 531, o dragado do Lérez, o saneamento da ría, os plans de cooperación ou mesmo a participación na elaboración dun plan estratégico que debería liderar o alcalde de Pontevedra e que son algunhas das cousas que deberían acometerse con carácter de urxencia. Esperemos que o de hoxe non sexa outra forma de marear a perdiz. Moitas grazas, señor Moreira. Moi bons días a todos, gracias, señor presidente. Ben, creo que ese é un día importante. Despois de 5 anos da asignatura dun convenio, prodúcese unha novidade. A novidade neste goberno é que por este goberno se cumpla un convenio. Temos o caso do convenio de Tafixa que sigue sin cumplirse hoxe en día, o convenio da ONCE sigue sin cumplirse, ninguén sabe que é o que vai pasar. O convenio de saneamento sigue sin cumplirse por parte do Concello de Pontevedra. Este era un convenio especialmente importante
non só para os funcionarios, para os xuíces, para os operadores xurídicos en xeral e para os cidadáns, senón en sí tamén para Pontevedra, porque é unha inversión de 20 millóns de euros que leva agardando 5 anos a que simplemente se fixera un trámite, non se pedía unha inversión ao Concello de Pontevedra, senón un trámite de entregar uns terrenos. Un trámite que se dixo aquí, se anunciaba nos medios de comunicación polo goberno xa hai 2 anos e medio, salíase dicindo porque xa estaba cumplido, que xa se pode iniciar o edificio. Ben, o tempo dá e quita razóns. Hoxe se demostra que hoxe por fin se van ceder os terrenos do edificio judicial. Agora sí. O que cal quere decir que hasta agora se nos estiveron contando mentiras porque o feito de votaros aquí este acordo demostra claramente que hasta ahora non estaban cedidos os terreos. O que si estaba claro é que os cartos sí estaban consignados nos orzamentos da Xunta de Galicia e, ainda máis, o proxecto está feito. Polo tanto, creo que é un día importante. Espero que a partir de agora o Goberno se afane en cumplir os compromisos que ten asinados, que ninguén lle obligou a asinalos, pero, señor alcalde, cando se firma un compromiso por escrito hai que preocuparse por cumplilo. É unha mágoa que levamos perdidos 5 anos cando xa poderíamos ter o edificio terminado. Mire vostede, en Ourense xa está rematado, en funcionamiento, en Santiago tamén, e, polo tanto, creo que en Pontevedra, igual que podíamos ter con outros equipamentos, como, por exemplo, un novo hospital, que son máis de 200 millóns de euros de inversións que vostedes non queren ter en Pontevedra, pero digo que, se non quere máis inversións, polo menos as que tivo que comprometer coa súa asinatura, que se preocupen en cumplirlos. Por lo tanto, creo que é un día moi importante en Pontevedra e, por lo tanto, por fin, o Goberno de Pontevedra cede os terrenos ao novo edificio judicial. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Legísima, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Bueno, agardaba que fora un simple trámite e que se viñera aquí a ratificar ou a prestar conformidade ao acordo da Xunta de Goberno. Vexo que non é así. Supoño que aquí pois trátase, en fin, de utilizar políticamente certas cuestións. O Partido Popular sabe de sobra e ten coñecemento puntual de como foi este procedimento. Pero, posto isto, e falado de mentiras, mira, aquí non hai ningún mentiroso, señor Moreira. Se acaso, o que pode haber é un cínico, da escola dos cínicos da filosofía de antes de 300 ou 400 antes de Cristo. Aquilo é unha escola de cinismo, pero de filosofía. E aí o que pode haber é unha escola de cínicos. A mí o que me agradaría é que non se viñera por aquí. Mire, este procedimento, este convenio levouse escrupulosamente. Efectivamente, houve moitas dificultades. Pero no ano 2011 tramitouse unha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación. Eso, como sabe vostede, non se fai da noite para mañá. Leva uns trámites. No ano 2012 expropiouse. Previamente habíase dito a Xunta de que fixera un proxecto sectorial supramunicipal, posto que o edificio vai atender a Bisbarra, non exclusivamente ao Concello de Pontevedra. E negouse e levou este trámite máis curto. De maneira que fixose esa expropiación polo trámite conxunto no ano 2012, estando pendiente unha serie de parcelas de a obra de Adif, que vostede supoño que estará informado. Non pretendería vostede que se saltara ou saltáramos por encima das modificacións que levaba consigo tamén nos terreos de a ponte que cruza a vía do tren e outra é o vial novo aberto por Adif. Houve que esperar a que rematase eso e ver como estaba para continuar os trámites. Pero en febreiro do ano 2013 o Concello era propietario de todos os terreos. E en eso non se mentiu, en eso informouse puntualmente. Propietario, con títulos de propiedade. Títulos de propiedade que algúns viñan do ano 97, outros do ano 2012 das actas de ocupación e outros tamén do ano 2012 por cesión de Ministerio do Fomento. E iso é así, e iso non é ningún tipo de mentira. Nin desde esta Concellería, nin do Goberno Municipal se falou nunca nin de titularidade registral. Eso son cousas distintas, como vostede sabe. Unha vez feito isto, pois os trámites para levar ao catastro
E o rexistro da propiedade foron longos e creo que vostedes foron informados puntualmente. E, dende logo, os representantes da Xunta que estaban na comisión que non mostraron o que vostede está mostrando aquí hoxe. Que simplemente, por parte desta consellería, o que se nomearon foi a 2 funcionarios nesa comisión para evitar ese tipo de interferencias que puidera haber por parte dos políticos. Elevouse dunha maneira escrupulosa, pondos ao corriente de como iban pasando todas as distintas parcelas no catastro a nome do Concello e como se levaba despois o rexistro da propiedade. Non lle vou a contar todo o que houve que facer aquí, pero pregúntelle aos funcionarios, caramba. Os funcionarios non estuveron, dito vulgarmente, papando moscas, que parece que é o que insinúa vostede, señor Jacobo, o señor Moreira. Os funcionarios estuveron traballando da mellor maneira posible en colaboración co rexistro da propiedade e co catastro para que finalmente a parcela estivera agrupada polos metros que tiveramos a titularidade rexistral tamén. A propiedade, volvo a insistirlle, é do ano 2012. Completa. E agora voulle poñer un exemplo do que se fixo, por exemplo, no Concello de Ourense. No Concello de Ourense, o titular registral, a Xunta non foi titular registral hasta o ano 2011, en outubro do 2011. Aí foi titular registral a Xunta de Galicia. Sin embargo, se vostede acuda á página web, verá como a obra estaba adxudicada o 28 do 9 do 2011, así está publicada na web. Eso púdose perfectamente se a Xunta tivera intención de adiantalo. Eu non vou criticar a Xunta ni moito menos, pero se a Xunta tivera intención de sacalo, pois podía haber feito como fixo en Ourense, con outro inconveniente. En Ourense anulouse unha das expropiacións no ano 2012, cando o señor presidente da Xunta de Galicia fora a visitar as obras. Anulouse a expropiación. E, a pesar deso, continuaron. E aquí non houve ningún problema, nin ninguna discusión de titularidade con ninguna das parcelas. Por tanto, darse por pechado este asunto. Eu non lle pido respeto para esta consellería, pero sí o que lle pido é respeto para os funcionarios que traballaron neste asunto co máximo celo e moita dedicación. E é certo que levou tempo, pero mire o expediente se quere e verá a que foi debido todo eso. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Señor Moreira. Sí, gracias, señor presidente. Ahora, igual a culpa foi do Partido Popular, non sei eu se o retraso é debido ao Partido Popular. A historia non fai falta que me a conte, me a conozco perfectamente. Se quere, lle lembro eu un pouco de repaso de hemeroteca, porque o 15 de febreiro do 2013, sai máis de 2 anos, vostede mesmo, señor Legísima, dixo, a Xunta dispón dos terreos para o novo edificio judicial. Que vostede nos traiga hoxe aquí este acordo significa que vostede nos mentía entonces, non ten outra explicación. Ou nos mentía entonces, ou nos mente agora cando nos trae este acordo. Cando mentía vostede? No 2013. E se quere nos remontamos máis atrás. Nos remontamos para o 17 de outubro de 2012, cando o seu goberno decía a labor nosa é inmaculada, xa está todo listo, ahora que faga asunto de edificio. No, 2012. E agora, en xullo de 2015, trae vostede aquí o acordo para darlle os terreos á Xunta de Galicia. Cando nos mentiu? Cando nos mentiron? Daquela ou agora? Eu creo que hasta agora nos estiveron mentindo. Agora sí se van ceder os terrenos. Por tanto, máis vale tarde que nunca. Pero que non se pode decir é ir enganando continuamente os veciños porque vostedes non son capaces de cumplir un convenio. E os datos están aí para velos. Ningún convenio. Pouco a pouco parece que vostedes levan 5 ou 6 anos de retraso. Firman un convenio e non empezan a arrancar hasta 4 ou 5 anos despois. Eso tense que acabar. Tense que acabar. Temos perdidas moitísimas oportunidades neste Concello pola lentitude e pola falta de xestión do goberno. Eso tense que acabar. E, polo tanto, a labor dos funcionarios é inmaculada. O que falla aquí é a dirección política dos asuntos. Porque os funcionarios saben perfectamente que os terrenos non estaban registrados. E mesmo cando vostedes decían que se estaban listos os terreos, eran conscientes de que había terrenos que aínda non estaban a nome do Concello. Isto estapámolo no seu momento. A maquinaria propagandística é moi amplia, e ten moita extensión, moito recorrido. Pero, señor Legísima, isto que lle sirva de lección para a próxima vez, ao final,
o tempo pon a cada un no seu sitio. E hoxe quedan vostedes aquí retratados traendo este acordo. Alegrámonos polo acordo, pero chega un pouco tarde. En todo caso, insisto, é unha boa noticia para Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Señor Moreira, brevemente, señor Legísima. Sí, brevísimamente, reafírmome no cinismo que vostede destila. Mire, no ano 2013 esta Consellería non dixo que era que se transmitían, non dixo. Esta Consellería o que dixo está o acordo da Xunta de Goberno paralelo, supoño que o leería, ou a mellor pasou no por alto, ou a mellor ese afán, esa profesión vostede da filosofía da Escola Filosófica de que lle falei impídelle velo. Pero no ano 2012 o que se puxeron foi os terreos a disposición e iso podíase facer perfectamente. Mira o acordo, caramba, mira o acordo, non sea cínico, mire o acordo. O que se puxo a disposición da Xunta foron os terreos, todos, porque o Concello era absolutamente titular de todo, por 3 títulos. Os expropiados no ano 2012, os expropiados no ano 1997 nas perimetrais e os cedidos por Adif en acta do ano 2012. E iso veo o expediente, e iso non desvinte. Entón, nunca se mentiu, sempre se dixo a verdade. Entende? E cando vostedes falaron, este dixo, quen diga, quen di eso non vou dicir a palabra que dixe naquel momento, porque atreveros a dicir que non era titular catastral o Concello cando todas e absolutamente todas as parcelas estaban nese momento que se refere vostede. En fin, eu sei que vostede vai continuar durante este mandato facendo exercicio deso que vostede sabe moi ben, pero de todas maneiras, a título de exemplo, poño unha maneira de funcionar entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de aquí no edificio de educación. O edificio de educación escriturouse hai uns meses. E non foi por problemas dese Concello. Escriturouse, nin a Diputación dixo nada, nin o Concello dixo nada. Foronse facendo as cousas. Pero aquí, en fin, trátase de tratar rentabilidade política absolutamente a todo. E para min, en principio, eso que lle pido a respecto para este funcionario, para todos os funcionarios, porque con todo o que vostede di, este concelleiro nin vai ao rexistro de propiedade, nin pode ir, nin debe ir a tramitar isto, nin debe ir ao catastro a tramitalo. Os concelleiros temos outra función. E para min a labor é espléndida, se a labor é espléndida dos funcionarios neste asunto, xa me contará que dirección política tiña que haber aí. Un dictado, ao mellor, de eso. Nada máis, moitas gracias. O punto de votación, votos en contra, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 4, modificación de crédito 4/2015 do orzamento do Instituto Municipal de Deportes mediante suplemento de crédito, aprobación inicial. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Facenda, na sesión que tuvo lugar o día 15 de xullo de 2015, por maioría votaron a favor estes concelleiros do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, os dous do Grupo Municipal do Partido Popular, o concelleiro do Grupo Municipal do PSG-PSOE e un do Grupo Mixto Cidadáns, e astivos un concelleiro do Grupo Municipal de Marea Pontevedra dictamina favorablemente a proposta do concelleiro de Contratación e Facenda aprobada como proxecto de acordo pola Xunta de Goberno local na sesión de 13 de xullo de 2015. Moitas grazas. Señora Ribeiro, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Este asunto xa foi aprobado na Xunta Reitora do Instituto Municipal de Deportes con leva a aprobación dunha modificación de crédito por parte de con valor de 249.100 euros. Esta cantidade vai destinada, sobre todo, a mellora de instalacións e infraestructuras deportivas do Concello, tamén a organización de diversas actividades e eventos deportivos, así como tamén a axudas á promoción da actividade física e do deporte, ademais de outras partidas dedicadas á adquisición de aplicacións informáticas, etc. máis internas, podemos decir, do funcionamento interno do traballo do Instituto Municipal de Deportes. Nada máis. Moitas grazas. Alguna intervención? O Partido Socialista non intervén, Marea Pontevedra tampouco.
Señor Abeigón, ten a palabra, ou Abeijón, ou como é? Abeigón. Abeigón. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejalas, concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del ayuntamiento, medios de comunicación y a todos los asistentes a este pleno de hoy. Quiero que mis primeras palabras como concejal sean para expresar mi gratitud a los cerca de 11.000 pontevedreses que con su voto el pasado 24 de mayo han refrendado el programa electoral del Grupo Municipal del Partido Popular y con ello nos han permitido formar parte hoy de esta corporación. Un honor y un privilegio para todos los que amamos esta ciudad, pues el ser concejal nos permitirá trabajar y dejarnos la piel por Pontevedra. Una ciudad que tiene, en mi caso, cautivado mi corazón y además forma parte irrenunciable de mi ADN. Quiero desearles suerte a todos los compañeros de esta corporación, independientemente de su color político, cuyo objetivo sea trabajar por y por el engrandecimiento, si cabe, todavía mayor de la ciudad de Pontevedra. Como dije, el programa electoral, pensado en los ciudadanos con que Jacobo Moreira se presentó a las elecciones municipales, liderando un equipo de personas procedentes de distintos ámbitos profesionales y conocedoras de los problemas reales de la ciudad, tenía dos prioridades claramente destacables. Una era la recuperación económica y la creación de empleo en la ciudad, y la otra era una fuerte y decidida apuesta por el deporte. De hecho, el programa electoral en materia deportiva del Partido Popular, y con humildad lo digo, era el más completo, el más ambicioso y el que mejor se adaptaba a solucionar los problemas del deporte pontevedrés, porque a decir verdad no fue fruto de la casualidad y de 4 ocurrencias de última hora, sino de un trabajo previo de campo que nos permitió a mi compañero César Aval y a mí vivir, conocer y sentir la realidad deportiva de la ciudad. O dicho de otra forma, nos ha enseñado a saber qué se siente caminando con los zapatos de otro. Dado que el deporte es un tema serio, porque el deporte es salud, el deporte es educación, el deporte es ocio y tiempo libre, el deporte es gestión de grandísimas y millonarias inversiones y el deporte es un elemento dinamizador de la economía. Celebramos, señor Lores, que un tema, repito, tan serio haya recaído en la señora concejala Anso Ribeiro, pues el deporte ahora mismo de Pontevedra necesita de personas dialogantes que aboguen por la concordia, la coherencia y el consenso, y que tengan voluntad de resolver los problemas que sufre y padece. Y la señora Ribeiro cumple sobradamente esos requisitos, tal y como se lo dijimos a ella en la pasada Junta Rectora del IMD, donde este grupo municipal se ha ofrecido en cuerpo y alma para trabajar hombro con hombro y codo a codo con ella, si así conseguimos allanar las dificultades que diariamente tienen que afrontar los deportistas, los clubs y cualquier otro actor vinculado a la actividad físico-deportiva de la ciudad. Pues los pontevedreses quieren que de los políticos que les resolvamos sus problemas, que gestionemos con eficacia y sobre todo con honradez y transparencia, que es nuestra seña de identidad. Prueba de este talante de la señora Ribeiro fue reconocernos en la citada Junta que fue un pequeño error, lo que nosotros calificamos como un detalle feo, que días pasados usted, señor alcalde, recibiera en el Teatro Principal, en este mismo escenario, a los 78 deportistas que participaron en la 11ª edición de los Juegos del Eje Atlántico en Portugal. Pues dio la impresión que estos atletas pontevedreses políticamente estaban en parte huérfanos, pues no hay que olvidar que usted, señor Lores, gobierna en minoría y para sacar adelante los temas importantes, y el deporte es uno de ellos, necesita del apoyo de la oposición. Y allí no estaba presente ni el señor Moreira del Partido Popular, ni el señor Agustín Fernández del Partido Socialista, ni el señor Luis Rey de Marea Pontevedra, ni la señora María Rey de Ciudadanos, ni ningún otro representante de estos para apoyar y animar a dichos deportistas en su participación en dicho evento. Ya para terminar, y antes de comentar la propuesta del orden del día que toca debatir, me dirijo ahora a la señora doña María Rey, portavoz del Grupo Mixto de Ciudadanos, dado el aprecio personal que le tengo para decirle que le deseo lo mejor y que no se olvide que aunque la hayan sentado enfrente, su lugar, señora Rey, está de este otro, que es donde se encuentra la oposición. Por cierto, señora Rey, enhorabuena por la elección del señor de Luis Miguel Lamas como suplente suyo en el IMD, pues ha sido un acierto. Respecto al punto 4 del orden del día de modificación de crédito 4/2015 del presupuesto del IMD, mediante suplemento de crédito, en la pasada Junta Rectora del IMD, los dos representantes de este grupo municipal votamos a favor de aprobar dicha modificación de crédito mediante suplemento de crédito por importe total de 249.100 euros. Al entender que la señora presidenta del IMD argumentaba que deben consignarse los créditos necesarios para atender determinados gastos que considera inaplazables y urgentes a cargo de dicha cantidad, la cual, según los informes técnicos, está dentro del límite de la capacidad de financiación estimada.
y que se destinaría, entre otras cosas, para servicios extraordinarios del personal del IMD, actuaciones en el pabellón municipal, acciones de mantenimiento y conservación de los pabellones y campos de fútbol municipales, ayudas a la promoción del deporte, organización de actividades deportivas de gran interés social y, por último, adaptación del servicio del IMD a la administración electrónica. Por lo que este Grupo Municipal del Partido Popular mantiene su postura y opta de nuevo por aprobar la misma. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Rey, tenga la palabra. Sí, buenos días a todos. Te agradezco tus palabras, pero me gustaría decirte que siento donde me sientes defenderme sola. Y me gustaría también pediros a todos los grupos municipales que nos ciñamos al orden del día y dejemos de hacer política, por favor, que eso tenemos otras plataformas. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Non hai máis intervencións? Se non hai máis intervencións, entón sométese o punto a votación. Votos en contra ningún, abstencións ninguna, abstencións dúas, votos a favor. Cantos somos tú? Por 23, se estás todos. Somos todos. Sí, 23. Por maioría de 23 votos apróbase o punto de orde do día. Ben, pasamos ao punto seguinte. Modificación de crédito 8/2015 do orzamento do Concello mediante crédito extraordinario. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Facenda, na reunión que tuvo lugar o 15 de xullo de 2015, acordou por maioría votar a favor estes concelleiros do Grupo Municipal do BNG, os dous do Grupo Municipal do PP e un do Grupo Mixto Cidadáns, estiveronse un concelleiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e un concelleiro do Grupo Municipal de María Pontevedra, e tamén favorablemente a proposta do concelleiro de Contratación e Facenda aprobada con proxecto de acordo pola Xunta de Goberno Local na sesión do 13 de xullo de 2015. Grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas grazas, bos días. Para enmarcar esta modificación, pois ven dentro da liquidación do orzamento do ano 2014, na que o Concello tivo un superávit de 4.672.000 euros e tamén en remanente líquido de tesorería por importe de 11.400.000 euros. O que facemos con esta modificación é destinar ou propoñer destinar 2 millóns de euros a mellora de accesibilidade e mobilidade e outros elementos de calidade urbana na rede viaria do rural, non? Isto, tal como dice a memoria, pois sería unha primeira fase na medida en que o importe do proxecto xenérico é de 3 millóns de euros. A intención que temos é destinar estes 2 millóns de euros a actuacións en melloras, sobre todo, de seguridade viaria, así como pavimentacións, sinalizacións, etc., dos accesos aos núcleos e tamén, en moitos dos casos, no entorno dos centros escolares, non? Así, por exemplo, unha delas é o calmado de tráfico entre a ponte medieval de Ponte Sampaio e o Colexio da Xunqueira. Outra das actuacións sería a actuación de accesibilidade entre Sabarís e Cabaleiro en Campañón, o Camiño da Panadería en Sant André de Xeve, en Lérez a accesibilidade nunha das perpendiculares da estrada de Compostela, en Lourizán o acceso ao Colexio Público da Carballeira, en Tomeza o acceso dende a Ponte da Condesa, embora mellora da accesibilidade no Couto, e en Salcedo accesibilidade no entorno do Colexio de Cabanas. Evidentemente, isto sería a concreción dese proxecto máis xenérico que significaría, como dixen antes, unha mellora da seguridade viaria, sobre todo no entorno dos colexios
certos colexios do Concello e tamén dos accesos aos núcleos. Isto nos permitiría, desde logo, reducir en gastos de mantenimento e, en todo caso, pois é unha inversión considerable para as parroquias do Concello de Pontevedra. Como non podía ser de outra maneira, pois cumple todas as cuestións relativas á estabilidade, a sostibilidade financiera, etcétera, etcétera, e, por tanto, agardamos o voto favorable dos demais grupos. Moitas grazas. Moitas grazas. Alguna intervención? Señor Rei, ten a palabra. Bueno, moitas grazas. Moi brevemente, son cartos para as parroquias do rural, que onde viven os pontevedreses abandonados a súa sorte todos estes anos, e gustaríanos apoiar a proposta. Para nós é moi importante compensar a ese tercio da poboación de Pontevedra por tanto tempo de abandono a súa sorte, pero non fomos consultados neste asunto. Fálase agora do destino que se lle van dar a eses cartos, concretando o que non vimos concretado no expediente. Por lo tanto, entendemos que o que se fai hoxe aquí é pedirnos un acto de adhesión ao goberno deste Concello, que non estamos dispostos a darlle. Aínda que nos gustaría apoiar esta proposta, anuncio a nosa abstención, como xa fixemos na comisión delegada. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, con esta modificación de crédito plantéxense, ao noso entender, dous problemas. Un primeiro problema de forma e outro de fondo, non? Hai un problema de forma porque se pretende contar co voto dos socialistas ou se pide que todo o mundo apoie esta proposta para levar adiante unha serie de obras nas parroquias, pero, curiosamente, non se conta cos socialistas a hora de establecer os criterios de como efectuar este gasto. Se nos pon diante un paquete de obras, nunha especie de, si me permiten expresión, de trágala, sin que se nos explique por que estas e non outras. E tampouco se nos permita participar pois na escolla daquelas obras que deban acometerse con carácter prioritario ou urxente, porque teño que dicir que nós non estamos en contra de que se fagan estas obras ningunha outra, pero igual que estas hai unhas cuantas máis que son tanto ou máis necesarias que estas, e a nos gustaría que cando se nos propón e se nos pide que participemos con o noso voto, antes se nos teña en conta tamén para fixar os criterios. En política, señor González e señor Lores, as formas teñen a súa importancia. Cando alguén busca a complicidade ou o apoio de outra forza política, debe ter claro que debe falar con ela e buscar entendementos, e esos entendementos é normal que supoñan cesións por ambas partes. Plantexar unha modificación de crédito neste pleno sin falar nada de nada cos socialistas, esperando que, como se trata de obras no rural, vamos a votar a favor, xa lles anuncio que é unha estrategia equivocada, salvo que o teñan pactado con outras forzas políticas. Entón, estamos ante un novo escenario donde o alcalde legítimamente escolle con quen quere pactar e con quen quere sacar adiante as súas propostas. Polo que lle acabo de escoitar aquí ao compañeiro de Marea, con el tampouco pactaron nin falaron. Polo que só nos queda pensar que decidiron vostedes chegar a acordos coa dereita, tal e como se fixeron no pleno de organización do Concello. Nada que obxetar, nada que obxetar. Se a decisión do señor alcalde chegar a acordos coa dereita está dentro da súa legitimidade, faltaría máis. Incluso fíxese que o entendo. Ao final, vai a resultar que vamos a ter que parafrasear aquel título daquela obra de Os extremeños se tocan. Pregúntome eu, en todo caso, cantos dos que fai un mes e medio votaron o alcalde o fixeron sabendo que os acordos íanse a facer coa dereita. Porque vostede sabe que chegar a acordos coa dereita é facer políticas de dereita, ou debería sabelo, señor Lores. Polo tanto, desde o noso punto de vista, erro importante nas formas. Pero erro moito máis importante no fondo.
E o fondo do asunto é a falta de criterio á hora de establecer políticas de gasto. Vostedes atópanse con que estamos a mes de xullo, que hai que utilizar parte dos remanentes, fan unha lista ao chou de obras coas que cumplir, sen ningún tipo de criterio obxectivo ou de razonabilidade. Nin aquí, na intervención do Concelleiro de Facenda, nin na comisión, se nos explicou claramente cal era o criterio que se seguira para elixir esas obras. Unha penuria. A min non me colle de sorpresa, eu xa sei como funcionan determinadas áreas do BNG. O importante é vender o produto, unha boa política de comunicación pode tapar calquera debilidade de plantexamento. En resumen, moita leria e que traballen outros. Eu xa sei que isto é predicar no deserto, pero xa non é a primeira vez que se lles din que as cousas necesitan certa programación, porque senón acabamos gastando máis ou facendo chapuciñas como as que acostumbra facer, entre outros, o señor Bará, un auténtico especialista en vender o mismo 4 ou 5 veces e logo facelo mal. Digo yo con cariño, señor Bará. Pero, mentras funciona a política de comunicación, parece que dá igual. En todo caso, sempre queda o recurso a decir que o que está en contra de algo que propón Lores está en contra do modelo de cidade. Pero o feito é que, desgraciadamente, en canto nos alonxamos 500 metros de peregrina, a xestión do señor alcalde é un caladeiro cheo de buratos. E con respecto ás parroquias xa non hai nin caldeiro, só hai buratos. Como vostedes non teñen un proxecto, o proxecto morreu no ano 2011 cando o Partido Socialista deixou de levar o rural, nin un plan, nin nada de nada, o que fan é coller así unhas cuantas obras ata sumar a cantidade disponible e ala, pa pleno. Comenzan vostedes este mandato na improvisación, ata tal punto que o expediente é un poquinho lamentable, que basta botarlle unha ollada para comprobar que, bueno, hai cuestións que rozan o ridículo. Nós non podemos estar de acordo con este sistema de xestión tan rupestre que tanto lle gusta a usted, señor alcalde. Por eso somos tan críticos con él. Xa o éramos antes, vostede ben o sabe. Vostede ten equipo de sobra para facer plans de obras e de necesidades do rural moito máis sensatos que este. Insisto, a nós non nos gustan como xestionan as cousas, pero nós non seremos os que vayamos a perxudicar os veciños do rural. Nós, por esta vez, repito, por esta vez, imos a absternos. Pero teñan claro que se no futuro non son capaces vostedes de actuar con máis criterio, o noso posicionamento será diferente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Domínguez, ten a palabra. La prudencia debe siempre regir las decisiones económicas y mucho más en las decisiones tomadas acerca del uso de caudales públicos. Con la aprobación actual, el Concello se queda con un margen de maniobra muy escaso. Teniendo en cuenta la pesada losa de deuda que pende sobre este Concello debido a la arbitrariedad y la responsabilidad de sus dirigentes en los últimos años, y ya que no se han consignado fondos para el pago de dicha deuda, la situación puede llegar a ser complicada. Esto es un aviso para navegantes. No obstante, el uso de dichos fondos para el rural viene a paliar de forma muy limitada a una población históricamente olvidada por este Concello, por lo que no renunciando a fiscalizar el gasto, nosotros lo vamos a aprobar. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora Rey, tiene la palabra. Realmente si hay un pacto entre la derecha y el bloque nacionalista, yo realmente les felicito porque creo que hay que empezar a poner por encima de las siglas las necesidades de los vecinos, independientemente de que todos queramos decidir cuál es el camino que hay que arreglar, si el de la derecha o el de la izquierda, para llevarnos el mérito. Nosotros aprobaremos cualquier modificación de crédito destinada a solventar las carencias de las parroquias y evidentemente vamos a apoyar la medida sin pacto alguno. Muchas gracias, señora Rey. Señor González Carballo, tenga la palabra. Sí, vamos a ver. A débeda do Concello de Pontevedra son 17.500.000 euros. Xa quixeran o 90% dos concellos ter tan pouca débeda.
porque non chega nin ao 30%. O sea, traducción, é como se usted gana 50.000 euros e entre piso, coche e préstamos personais solo debe 15.000. Vamos, algo que podría abordar en un solo exercicio económico, co cual, pois, mire usted que os parámetros de débeda do Concello de Pontevedra e débeda por habitante son dos máis baixos das capitales de provincias e das cidades. Creo que Vigo está un pouco máis baixo, que ten a súa explicación, porque cando gobernou o Partido Popular non lle deixaron facer orzamentos e entón amortizou e non pediu préstamo, non? É esa a razón de fondo, non? E agora que se fala moito de cuestións de Grecia e tal, non? É dicir, incluso o meu compañeiro falaba de Grecia hai un momento, da Grecia clásica, pero, bueno, podemos seguir referíndonos ás cuestións gregas, que decía o presidente do goberno de que tiña unha débeda do 90% do PIB. Realmente é falso, porque debo 200% do PIB, que debe máis do 90% do PIB é o Estado español. Mire, en términos PIB, o Concello de Pontevedra, se calculamos o PIB da cidade de Pontevedra, o que adebedaríamos sería o 0,93% aproximadamente. É dicir, ningún punto de todo o PIB da cidade. Por tanto, en canto a débeda, pois agradecendo cariñosamente e encarecidamente o apoio á modificación, pois non é esa a xustificación. Os parámetros do Concello de Pontevedra son vos, por non decir moi vos, non? En canto á propia modificación, decirlles que pasaron polos consellos parroquiais, pasaron polos consellos escolares do centro, as medidas a accesibilidade, a mellora, etc. etc. Por tanto, a práctica totalidade das actuacións foron consensuadas, foron faladas, foron participadas, non? Evidentemente, hai máis, pero as cousas ainda que ir facendo pouco a pouco. E estas, como nos toca gobernar, foi as que consideramos prioritarias. Temos máis listado, non é a cuestión, temos máis listado. Pero tamén dicirlles, por último, que en inversións son este ano o rural de Pontevedra, incluídos estes 2 millóns, por certo, van a ser 5 millóns de euros. O ano pasado tamén unha versión cuantiosa, o ano anterior igual, etc. Non? É dicir, outra cousa que teñamos un rural grande e con moita poboación, pasa dos 20.000 habitantes, moi extensa, e evidentemente, pois, temos que administrar recursos escasos, pero desde logo vamos chegando e vamos resolvendo as necesidades aos veciños. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González. Se non hai máis intervencións, sométese o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, 5. Votos a favor, 20. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Pasamos ao punto número 6, Ordenanza Fiscal Xeral de Xestión, Redacción e Inspección, aprobación provisional. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Na Comisión de Facenda, na reunión que tuvo lugar o 15 de xullo de 2015, por maioría votaron a favor tres concelleiros do Grupo Municipal do BNG, os dous do Grupo Municipal do Partido Popular e un do Grupo Mixto Cidadáns, e abstivéronse un concelleiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e un concelleiro do Grupo Municipal de María Pontevedra. Dictamina favorablemente a proposta do Concelleiro de Contratación e Facenda aprobada con proxecto de acordo pola Xunta de Goberno local na sesión do 10 de xullo de 2015. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, vamos a ver. Esta ordenanza xeral de xestión, recadación e inspección ven a sustituir a que temos vixente desde o ano 2009. Se foron introducindo daquela modificacións puntuais a esa ordenanza, pero era necesario, en función tanto de adaptación á normativa vixente como a criterios de interpretación xurisprudencial, pois facer unha modificación máis profunda. Modificación que, unha vez analizada, pois
chegouse á conclusión de que era mellor derogala e facer unha nova que non introducir cantidad de aspectos parciais. En base a eso, foi elaborada polo órgano de Tesorería e Xestión Tributaria e, en todo caso, o que se pretende é mellorar e simplificar as normas para os obrigados tributarios, reducir as cargas administrativas e afondar no cumprimento do principio de xusticia tributaria, polo que cada cidadán debe contribuir ao sostemento do gasto público de acordo cos principios de igualdade e progresividade tributarias. En todo caso, nesta ordenanza, hai as cuestións que máis, mudan son as relativas a fraccionamento e aprazamento de débedas, así se regula o aprazamento das mesmas e non é necesario constituir garantía para aquelas débedas inferiores a 6.000 euros, hasta agora era 1.500 euros, ou, por exemplo, o tema do IBI se regula de igual maneira que se viña regulando, na medida en que se contemplan dous prazos de pago, un é o 20 de xuño e outro é un de outubro. E, asimismo, que non estaba apenas regulado na ordenanza anterior, o que é o procedimento de inspección, o plan de inspección, actas, etc., se regulan de maneira máis exhaustiva. En definitiva, é unha ordenanza de funcionamento e que pretendemos que mellore a seguridade xurídica dos veciños e veciñas do Concello. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, evidentemente, si se compara coa ordenanza anterior, evidentemente sería malo que empeorásemos, non? Pero nós non vemos que se mellorara moito, non? Nós xa falamos no punto anterior de improvisación e creo que deste tamén debemos falar de certa improvisación a pesar dos 5.800 días que leva o Concelleiro de Economía e Facenda sendo Concelleiro de Economía e Facenda. Nós xa anunciamos na Comisión que non vamos a apoiar esta proposta. E xa dixemos por que na Comisión. Esta é unha ordenanza que está pensada máis para a Administración que para o administrado. Está pensada máis para arreglar ou facilitarlle a vida á Administración que para arranxar e facilitarlle a vida ao administrado. Pero, ademais, é unha norma que carece do rigor necesario cando se está falando de asuntos tan importantes como son a xestión, a recadación e a inspección. Unha ordenanza que, tal e como se viu e se dixo na Comisión, carece de dirección política. Está feita polos técnicos. E está feita para os técnicos, para non complicarse a vida. E eu entendo e comparto o que decía o compañeiro Vicente García Lejísima con respecto ao que é a labor de un concelleiro de patrimonio, pero non podo compartir que en unha cuestión que afecta aos contribuintes non haya unha dirección política de como se teñen que enfocar as ordenanzas fiscais, non? Porque a labor do seu goberno, señor alcalde, debe realizarse pensando nos cidadáns como contribuintes e facilitarlles o cumprimento das súas obrigas e tamén de recoñecer os seus dereitos. Eu supoño que vostede, como alcalde, ignora o contido desta ordenanza e eu entendo que iso é lóxico. Ten moitas cousas na cabeza e, ademais, confía no seu concelleiro. Pero se como alcalde non a coñece, tal vez debería coñecela como Miguel Anxo Fernández Lores, persona física e contribuinte deste Concello. Eu, se me permite, vou a dar unhas cuantas pinceladas do que lle espera a Miguel Anxo Fernández Lores, contribuinte formal deste Concello. Imagínese que vostede ten unha discrepancia co Concello porque vostede entende na norma unha cousa diferente a que entenden os funcionarios. E entón quere que yo aclaren ou que yo interprete. Bueno, pois resulta que a aclaración non a vai a facer o alcalde nin a Xunta de Goberno, senón os propios órganos competentes na materia. E hasta aquí, home, o normal sería que informasen os órganos e que a aclaración a fixera o alcalde, pero bueno, inda que aparezca unha delegación encuberta,
podería entenderse. Pero o peor é que se vostede lle pregunta en que se basa a interpretación, poderán contestarlle tranquilamente que nos seus propios criterios. Non hai un límite basado no sentido literal das palabras, ni no seu sentido técnico ou xurídico. É máis, poderán decirlle que aplican unha interpretación analóxica, porque a analoxía non está limitada na ordenanza. E podolle asegurar que a aplicación da analoxía é un problema, aínda que vostede non o crea. Por lo tanto, sempre se suele restringir o uso da analoxía. Imagine, ademais, que o cidadano Fernández Lores é unha persona vinculada pois, a unha entidade representativa no eido laboral ou no eido empresarial e quere saber como establecer algún tipo de colaboración sobre información tributaria co Concello de Pontevedra, algo que se practica moito, non? Pois, campañas de información e difusión, simplificación do cumprimento das obrigas, presentación e remisión á administración de autoliquidación, etcétera, etcétera. Bueno, xa lle digo que vai dado, porque o único que se recolle é un parrafiño meramente anecdótico que expresa as pouquiñas ganas que ten o Concello de que a súa organización colabore. Como vostede, ademais, é un contribuinte concienciado, quere saber cal é o tratamento que este Concello lle vai a dar á denuncia pública, que é outra forma de información, non? Pois vaya esperando sentado. O cidadán Fernández Lores decide facer unha consulta ao seu alcalde. En primeiro lugar, que sepa que nin afirmará él, nin pasará siquiera por xunta de goberno. Será un funcionario que lle conteste. Si lle contesta. Porque non hai establecido prazo para contestar. Por certo, a consulta só a poderá facer vostede como contribuinte. Porque se vostede pertenece a unha cámara de comercio, unha asociación empresarial, olvídese. Porque non estará legitimado para facer consultas. E vostede, que é home de mundo, dirá, isto non parece moi moderno. Pero é así, Supoñamos que vostede quere saber os prazos de pago. Non aparecen regulados. Nin se di como se regularán. Por exemplo, mediante a publicación dun calendario fiscal, que é unha cousa bastante normal, non? Nada de nada. Ya, a estas alturas, vostede como contribuinte se debería estar algo mosca. O contribuinte tamén, Fernández Lores, decide pedir un aprazamento de débeda. E quere saber que documentos ten que aportar, non? Ponse a ler a ordenanza e descubre que non aparecen recollidos. Entón di, que seguridade xurídica teño eu? Se non aparecen na ordenanza, os criterios poden mudar según lle conveña ao Concello. E o mesmo pasa coas débedas inferiores a 300 euros. Todo pura discrecionalidade. Para non aburrir, termino. O contribuinte, que como dixen antes é un home de mundo, que incluso estuvo por Nova York e outros sitios, pregunta: non sería posible establecer un pago fraccionado de carácter mensual que permitise que o contribuinte fixese frente ás súas obrigas ao longo de todo o ano, establecendo pois unha cantidade mensual, de forma que un non se vise tan asfixiado en algúns momentos puntuais? Vostede xa sabe que eso existe noutras cidades dinámicas, non? Pero aquí lle responden que, bueno, que sí, que é posible, pero non se inclúe porque a súa xestión é moi latosa. Moi latosa. Entón non se inclúe, non? E non digo máis. Eu o que digo é que esta ordenanza é tremendamente mellorable e espero que vostede, que como contribuinte, un contribuinte serio, aplique o sentido común e a retire do orden do día, porque sería unha magnífica contribución aos dereitos dos cidadáns que se poidera modificar e mellorar coas aportacións de todos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Algúnha outra intervención? Señor González Carballo, sométese entón a votación a ordenanza, votos en contra, 3, abstencións, 2, votos a favor, 20, apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é punto 7, proposta de cumprimento de execución de sentenza 184/2014 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, editada no PO 4002 de 2014 relativo ao acordo do Pleno do Concello 18/11/2013 de aprobación da modificación puntual número 4 do Pepirca que atinxe o predio do edificio sito na rúa Michelena número 24. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde.
A Comisión Permanente de Urbanismo e Medio Ambiente, na sesión ordinaria o día 2 de xuño de 2015, acordou por unanimidade e tamén favorablemente a proposta de cumprimento e execución da sentencia 184.014 editada o 26 de febrero de 2015 pola sección segunda Sala Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia no procedimento ordinario 4002/2014 relativo ao acordo pleno do Concello de 18 de novembro de 2013 de aprobación da modificación puntual número 4 PEPRICA do Conxunto Histórico Artístico de Pontevedra respecto ao elemento C4 C5216 que atinxe o predio do edificio sito na Rua Michelena número 24. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Este asunto xa parece ser un asunto que está dando moitos tombos judicialmente. Non sabemos se vai acabar como o Rosario da Aurora, como está pasando co caso Véteris, e o que si nos gustaría saber é se o Concello vai ter algún día que ter que asumir algún tipo de responsabilidade neste asunto. Por lo tanto, eso debería estar claro e deberíasenos informar ao respecto porque estivemos indagando neste expediente e hai xa unha morea de pleitos por esta obra. En todo caso, trátase o que se trae aquí hoxe dunha execución dunha sentencia. Nós non imos propugnar, señor Fernández Lores, a insumisión nin as leis nin o desacato das sentencias e, polo tanto, imos apoiar esta proposta, posto que de cumprir unha sentencia se trata. Pero pense vostede que isto é unha consecuencia de algo, non? Está tendo máis consecuencias, hai máis litixios abertos neste tema e, por tanto, sería bo, en aras da transparencia, que nos informaran que tipo de responsabilidade, se é que hai algunha responsabilidade, pode ter que asumir o Concello no futuro por este asunto, que desde logo non se ventilou moito públicamente, pero que ten a súa importancia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Entón, sometemos o punto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? 2. Votos a favor? 23. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na corporación. Punto número 8. Ratificación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local na súa sesión do 19 de 6 de 2015 en relación coas alegacións formuladas no trámite de audiencia do expediente de caducidade de concesión outorgada a ENCE por orden ministerial do 13 de 6 de 1958. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na sesión que tuvo lugar o 14 de xullo de 2015, por maioría determina favorablemente a ratificación das alegacións formuladas no trámite de audiencia no expediente de caducidade de concesión outorgada por orde ministerial de data 13 de xuño de 1958 ao Instituto Nacional de Industria de ocupación de 612.500 metros cuadrados de bens do dominio público marítimo terrestre con destino á construción dunha fábrica de pasta de celulosa Kraft na zona marítimo terrestre a reencher a branguida entre o ferrocarril de Pontevedra a Marín e a estrada da Unión dos Portos de Pontevedra a Marín, transferida por orde ministerial de 6 de maio de 1959 a Empresa Nacional de Celulosa de Pontevedra e por orde ministerial de 28 de xullo de 1970 a Empresa Nacional de Celulosa S.A. ENCE. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor secretario. Señor Mosqueira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, isto, antes de nada, unha cuestión de prazos. Por as datas, tuvo que ser a Xunta de Goberno Local o que mandara o informe, porque estábamos en pleno período de constitución da corporación, por lo tanto, o pleno non estaba operativo e enviouse e agora ven a ratificar polo pleno. Con respecto ao fondo, creo que é suficientemente coñecido. A postura da maioría desta corporación leva sendo desde hai moitos anos a de adoptar todas as medidas que se poidan, que sean da súa competencia ou que poidan ter algunha incidencia na dirección de que ENCE nosa pois vayan pensando ou rematen no 2018 ou antes era posible. Obviamente non é a situación na que estamos, pero a vontade desta corporación manifestada reiteradamente foi esa. Con ese ánimo, dentro dos mecanismos legais, se hai un trámite de audiencia, como era isto sobre o expediente de caducidade, pois o Concello
persónase e presenta as alegacións en esa dirección, obviamente dentro das posibilidades e dentro da normativa. En síntese, parece francamente forzar a normativa dunha maneira bastante exagerada, por non ser máis duros, a proposta que fixo a Costas ignora bastantes feitos que se puxeron de manifesto tanto por este Concello como por outras asociacións e que constan no expediente, que son bastante claros e que demostran unha vontade bastante firme e sorprendente, por outro lado, porque Costas, en principio, debía estar para tutelar o dominio público marítimo terrestre, non para facilitar permanencias ou concesións que obviamente deterioran ese dominio. E as alegacións feitas polos funcionarios e que nos asumimos poñen sobre o tapete todas ese tipo de erros, de ignorancias de fondo e demais. Cumplimos a esperanza de que vaya a ter sido en conta en principio non parece que sean moi altas, pero, desde logo, a vontade, manifestar tamén a vontade deste Concello, de que, se non se teñen en conta esas alegacións na parte que son feitos materiais e que, por lo tanto, non se poden sesgar ou terxiversar tal como está facendo na proposta, pois, obviamente, sempre quedará aberta o camiño do contencioso, o que sexa. Desde logo, este goberno ten toda a vontade, esta corporación maioritariamente, reiteradamente, de exercer todas as posibilidades que estén nas súas mans para evitar que se consolide por vida aí o complexo en Cenosa. Moitas grazas, señor Mosqueira. Algunha outra intervención? Señor Rei, ten a palabra. Moitas grazas, moi concisamente. A causa a favor de que ENCE non siga na ría vai contar sempre co apoio de Marea Pontevedra. Rebatemos o informe de Costas que invocou agora mesmo o señor Mosquera aquí e por iso apoiamos tamén a ratificación destas alegacións no expediente de caducidade da concesión outorgada a ENCE en 1958. Procede invocar o Plan de Ordenación do Litoral e as directrices de ordenación do territorio, de cuxa lectura é lícito tirar a conclusión de que os terreos gañados ao mar pola factoría deben recuperarse. Tamén son argumentos de peso, mesmo de maior peso, o feito de que non conste acordo de transferencia da concesión na operación de venda consumada no seu momento e a falta tamén de licenza municipal para determinadas obras que é evidentísima e mesmo para a propia permanencia de ENCE nos terreos de Lourizán, que tamén é evidente. Isto produce unha alteración do título concesional a que hai que unirlle unha condena por delito ecolóxico do ano 2002. Está, pois, máis que justificado que o Concello defenda a caducidade da concesión e, por iso, Marea Pontevedra vota a favor desta proposta. Grazas, señor Rei. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, brevemente, este é un asunto que se inicia no ano 2005, cando unha asociación ecoloxista presenta a primeira solicitude para iniciar o procedimento de caducidade e de aí se vai derivando todo o procedimento hasta chegar á sentencia final do Tribunal Supremo no que recoñece ou se impón a obriga a Administración de incoar o expediente de caducidade. É unha pena que ese expediente se iniciase no 2005 por unha asociación ecoloxista e non no 2000 polo propio Concello de Pontevedra, porque a estas alturas xa estaría resolto e non estaríamos con estes vaivéns provocados agora por unha modificación da Lei de Costas auspiciada polo Partido Popular. Eu me gustaría que ese anuncio que fai o concelleiro señor Mosquera de que
aínda queda aberta a vía do contencioso administrativo se as alegacións son rexeitadas, fora tida en conta fai 15 anos para iniciar dende o propio Concello un procedimento que se pode iniciar e non se quixo iniciar dende o Concello, dende o órgano municipal, porque seguramente a estas alturas, como digo, estaríamos nunha situación ben distinta con respecto ao tema das marismas de Lourizán. A realidade é que o procedimento de caducidade, as cuestións incluídas ou que se inclúen no procedimento de caducidade son moitas e moi fundadas. A algunhas xa fixo referencia o compañeiro de Marea, pero hai outras moitas que se recollen na propia demanda que se presentou pola Asociación Ecoloxista no seu momento e que evidentemente non vou eu aquí agora a relatar porque sería demasiado extenso e tampouco vería a conto. Pero en todo caso hai moitas e moi fundadas razóns para que o procedimento de incoación da caducidade siga adiante. Por eso non se entende moi ben que un funcionario de Costas poida emitir un informe como o que emite. Non se entende moi ben. Non se entende moi ben que, visto o que se ve nas marismas de Lourizán, parece que o único problema que hai é o campo de fútbol. É que sona coña. Sona moita coña que alguén poida pensar que o único incumplimento que hai nas marismas de Lourizán sexa que hai un campo de fútbol. Aí todos sabemos, non fai falta ser estudiado nin ter un máster, todos sabemos que Ence durante moitos anos fixo o que lle dou a gana. E iso implica non só contaminar a ría, sino facer dentro dos terreos da concesión todo aquilo que quixo, incluída unha planta de biomasa para explotala económicamente e sacarlle beneficio e rentabilidade económica sin ter nin autorización nin concesión para elo. E este é un dos problemas, das cuestións que se incidían ou nos que se incidía no seu momento como causa de caducidade, ademais de outros moitos que figuran no expediente. Nós, evidentemente, vamos a apoiar, como non pode ser de outra maneira, as alegacións presentadas ou que se van a presentar polo Concello de Pontevedra e esperamos, ademais, que se teñan en conta tanto polo Ministerio a hora de resolver como, no caso de que non sexa así, no futuro polos tribunais a hora de resolver sobre as causas de caducidade. Ence ven sendo un elemento de debate dende fai moito tempo en Pontevedra. Ence chega cara ao ano 2018 nunha situación de fortaleza que debería haberse evitado se dende o propio Concello se hubiera actuado con máis axilidade e con máis interese que apoiar simplemente unha manifestación dun día. Non foi así. E agora nos encontramos na situación na que nos encontramos. Eu todavía espero e confío, porque non podo pensar de outro xeito, que o traballo que se fixo dende o ano 2005, un traballo de documentación exhaustivo que figura no expediente, dé lugar a que as causas de caducidade sexan tidas en conta polo órgano competente e que eso conleve pois o que debe conlevar, que é o cumprimento da legalidade, porque no fondo o que se está pedindo é que se cumpla a lei, que exactamente igual que os demais ciudadanos e os demais mortais se lles aplica a lei e se lles obliga a cumplila, a empresa Ence tamén se lle aplica a lei e se lle obligue a cumplila. É o único que se pide, non se pide nada máis que eso. Por tanto, esperamos que estas alegacións cheguen a bo porto e que supoñan pois a aprobación do inicio do expediente de caducidade e a resolución favorable aos intereses da maioría dos pontevedreses. Grazas. Alguna intervención máis? Señor Moreira. Gracias, señor presidente. Ben, aquí estamos noutro caso máis no que unha administración condenada, neste caso o Goberno do Estado, se lle obriga a executar unha sentencia. En ese punto nos encontramos. Se está dando cumprimento a unha sentencia que ordea incoar un procedimento de declaración de caducidade, se está tramitando, está todo, por tanto, dentro da normalidade e o Concello, a Corporación fai as súas alegacións. Pero aquí nos atopamos co que quen fai as alegacións é o Goberno.
E despois de mandar as alegacións, pois estarán por aquí para que ratifiquemos. Pero xa a toro pasado, esas alegacións xa están presentadas, isto non é novidade, xa pasou noutros expedientes, e mesmo neste mismo expediente pasou no mes de marzo, cando no pleno de marzo tamén se trouxo aquí a ratificar unhas alegacións que xa o Goberno presentara unilateralmente. Por lo tanto, ese solo aspecto é suficiente para que nos absteñamos, posto que non ten ningún sentido que nos pronunciemos hoxe aquí sobre algo no que o Goberno xa se tomou a liberdade de falar por todos. En todo caso, o que nos preocupa nestas alegacións que fai o Goberno é saber que vai pasar coa depuradora, porque Pontevedra xógase moito se esa depuradora se declara que non pode estar aí e hai que precintala. Pregúntome eu cal é o plan B, se nos quitan a depuradora de Placeres. Nos preocupa tamén o campo de fútbol, claro que nos preocupa, pois que é importante, hai moitos rapaces jóvenes que xogan ali, hai un clube de fútbol ali en Lourizán, e non sabemos cal vai ser a alternativa para ese equipo de fútbol. Nos preocupa tamén. Pero, sobre todo, o que nos preocupa, como acabo de dicir, é que non se contempla a necesidade de preservar o exercicio por parte da Administración Hidráulica de Galicia das súas competencias respecto ao senso da depuración o servicio de depuración de aguas residuais que está prestándose actualmente a través da depuradora de Placeres e tamén do emisario submarino a marxe esquerda da ría de Pontevedra, de tal forma que se consiga garantir a necesaria seguridade xurídica das citadas instalacións de mantenimento. Eso é o que nos preocupa, porque hai un servicio moi importante para Pontevedra que parece que aquí se está pasando por alto. Entón, pareceme un pouco de temeridade decir que sí, que se declara caducidade, pero non se diga nada sobre a depuradora, porque para Pontevedra é moi importante. E, por tanto, como dixen antes, ímonos a abster nestas alegacións, que son alegacións do Goberno, e que non ten ningún sentido que se traian hoxe aquí á Corporación ao Pleno cando o Goberno se pronunciou. Gustaríanos, en todo caso, poder apoiar estas alegacións con este contido, porque iso significaría que o Goberno do señor Fernández Lores ao longo dos 16 últimos anos tería buscada unha alternativa industrial a que hoxe se atopa aí neses terrenos e si poderíamos recuperalos. Pero por hoxe, coa situación económica, laboral, pola que está atravesando Pontevedra, moitísimo peor comparativamente co resto das cidades de Galicia, non permite que podamos prescindir alegremente de postos de traballo como prescindimos alegremente no seu día dos postos de traballo de Tafisa, por poñer un exemplo. Por lo tanto, a mí me preocupa a alternativa empresarial, a alternativa de emprego, pero tamén a alternativa en lo que se refire a un servicio básico que é a depuración das aguas residuais do seu concello, señor Fernández Lores. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, moi brevemente, vamos a ver. Primeiro, eu creo que fixen antes referencia ás datas. Eu creo que a corporación esta corporación, ca composición do pasado, rematou 24 de maio. E hasta o 13 de xuño, creo, non se constitueu. E o 18, perdón, non se constitueu o 18, organizouse e quedouse en gobión pleno. E os plazos eran os que eran, senón non alegaríamos. Por tanto, creo que está sobradamente xustificado. Mire, nós xa sabemos que a EDAR ten os seus problemas e que o BP ten a liña de que o problema é EDAR. Mire, EDAR na resolución, na proposta de resolución, precisamente non lle pon ningún problema, porque é algo compatible con o dominio público marítimo terrestre, que pode ter problema no futuro, sí, pero xa sabemos que a indución política do PP para facer este informe era concentrar a EDAR e non a outro, porque así o fixeron outros concellos e así fixeron onde ustedes tiñan a responsabilidade de facer o informe, xa sabemos, pero exactamente en todo caso EDAR de Placeres tanto pola lei de aguas heredado da lei das rías como polo servicio que presta non é exactamente unha EDAR municipal, é claramente supramunicipal e xestionado pola Xunta. Ora, se o deporte é o que é claramente supramunicipal e xestionado pola Xunta, resulta que é un problema do Concello de Pontevedra e aparte, hasta nominalmente, do señor Fernández Lores e cosas polo estilo, bueno, xa sabemos que son os enredos políticos típicos, pero non corresponden para nada co asunto de fondo. E depois non ten agora ningún sentido, pero unha precisión, cando esa asociación, é dicir, o Concello de Pontevedra estaba nunha batalla moi dura no 2004-2005 contra o proxecto sectorial e incluso paralizando certas obras.
E cando a asociación se dirixeu a nós, a min personalmente, para intercambiar información, dixo que tiña as portas abertas e que podíamos ir da man, cousa que non quixo. O sea que, polo menos, que meu falar comigo. Por lo tanto, cada un fixe a súa función e benvido fora, pero o Concello, se non acorda, estuvo nunha batalla bastante seria, tanto en contra do proxecto sectorial como incluso paralizando as obras porque non se acollían, non tiñan licencia e, en concreto, esa parte ganona porque senón ora teríamos aí a planta de Peltisú e, por lo tanto, moi probablemente non estaríamos falando da posibilidad que se marchara en 2018, senón todo o contrario, estaba eso super consolidado. En todo caso, o trámite quedou claro. Creo que, vamos, isto vai ser un asunto que vai a dar, por desgracia, moitas voltas. E a mí o que me resulta absolutamente tremendo é que unha empresa que se privatiza, que se compra ca garantía ou ca obriga de que en 2018 se marche e, por lo tanto, debe ter amortizado, de repente, se dé por suposto que parece que vai ter dereito a unha prórroga que, obviamente, sería absolutamente disparatada. Despois, temos que ler nos periódicos todos os días, non sei que historia de beneficios espurios, corruptelas, tramas, o que sea. Aquí estamos falando de moitos millóns ou centos de millóns de euros que, francamente, se non cheiran mal, apesta. O que se supón. Agardemos que non suceda. Moitas gracias, señor Mosqueira. Sometemos entón un punto a votación. Votos en contra. Ningún, abstencións, 8 votos a favor, 17 apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiros presentes na corporación. Punto número 9, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á realización dunha consulta popular sobre a cualificación urbanística no futuro pexón dos terreos ocupados pola empresa ENCE nas marismas de Lourizán e a súa repercusión na permanencia de ENCE máis aló do ano 2018. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na reunión ordinaria día 14 de xullo de 2015, por maioría de dos 5 votos en contra, 4 do concelleiro do BNG e 1 do concelleiro do Grupo Mixto Ciudadanos, dictamina favorablemente a proposta presentada polo PSDG-PSOE de realización dunha consulta popular sobre a cualificación urbanística no futuro pechón dos terrenos ocupados pola empresa ENCE nas marismas de Lourizán e a súa repercusión na permanencia de ENCE máis aló do ano 2018. Comentar. Moitas gracias, señor alcalde. Señor secretario. Señor Fernández, ten a palabra. Bueno, pois empezo eu. E empezo cunha proposta de rectificación ao fío do informe feito no seu momento por o secretario de Administración, indicando que na moción, cando se fala de instar ao Pleno, debe decir instar ao alcalde, que é o competente na materia. Por tanto, solicitamos que se proceda a esa pequena variación formal para que poida levarse adiante a proposta de consulta popular. Durante a precampaña e a campaña electoral, todos os partidos políticos, todos, sen excepción, falamos de participación ciudadana, do preocupados que estábamos todos pola desafección dos cidadáns sobre a política e de que era necesario buscar fórmulas para que os cidadáns participasen máis activamente na política e non só o día das eleccións. De que a situación actual non era boa para o sistema democrático e todos falamos de darlle voz, de deixar que opinasen e de non ter medo a escoitalos. Todos falamos, polo tanto, de activar mecanismos de participación ciudadana. Os socialistas falamos de utilizar os recursos legais que xa existen, a consulta popular, ademais dos orzamentos participativos ou a iniciativa popular, entre outros. E o decíamos convencidos, e crendo que ese é o camiño que hai que seguir no futuro, sobre todo na política municipal.
como política, ademais, máis próxima aos cidadáns. Por eso, incluímos no programa electoral, tanto a nivel federal como a nivel local, a necesidade de potenciar as consultas cidadáns naqueles asuntos de especial relevancia. E o resto das forzas políticas fixeron máis ou menos o mesmo. Todas falaron de darlle máis voz aos veciños. Era o que se deu a chamar a nova política. E os socialistas creemos neso. Non o puxemos para rellenar un espacio no programa, nin para ser máis guais. Nos comprometémonos porque creemos nelo. E fixemos unha promesa electoral. Dixemos no momento que proporíamos unha consulta popular sobre a permanencia de ENCE máis alá do ano 2018 nas marismas de Lourizán. ENCE e a súa situación veñen sendo, sin dúbida, o tema máis controvertido de Pontevedra dende fai décadas. Non hai elemento de discusión e debate político en Pontevedra que non pase pola permanencia ou non de ENCE na ría, agora máis alá do 2018, gracias ao Partido Popular. Porque ENCE e Pontevedra teñen unha situación que mudou cando o Partido Popular decidiu modificar unilateralmente a Lei de Costas, abrindo a porta a que o plazo remate non en xullo de 2018, sino que se poida ampliar por décadas. Repito, por décadas. Nós, o Partido Socialista, teno moi claro. ENCE tense que ir de aí no ano 2018 porque así o di a lei, porque así está establecido, porque hai un acordo parlamentario firmado por todas as forzas políticas de que se ten que ir de aí no ano 2018. E isto xa o sabía a empresa cando comprou as participacións públicas por un precio escandalosamente baixo, dado que, evidentemente, tiña que amortizar a súa inversión antes do 2018. Eso xa o sabía no momento da compra e, polo tanto, ben pudo poñerse a traballar xa no que sería o traslado da actividade. Que a industria de pasta de papel e o peche do seu ciclo é importante, non o dubida ninguén. Nós non o dubidamos. Pero nós abogamos pola reubicación da actividade a poder ser dentro da comarca, porque creemos que o prazo de tempo que leva ENCE nas marismas de Lourizán está máis que esgotado e xa pagamos un precio moi alto por tela aí durante tanto tempo. E tamén abogamos por construir dende o Concello un plan estratégico que permitise definir como queremos que sexa a Pontevedra do futuro. E iso é un traballo que ten que liderar un alcalde comprometido e que hai que facer sen perda de tempo. Non estamos para perder ningún minuto na senda de elaborar ese plan que nos permita saber que queremos que sexa a nosa cidade no futuro. Xa fai moito tempo que vimos asistindo a un debate absolutamente estéril no que as forzas políticas nos queremos estar en posesión de toda a verdade. E decidimos en función dos nosos votos como se iso nos dera un cheque en blanco. E non hai así. Hai asuntos de especial interese nos que se debe escoitar directamente aos cidadáns. Por lo tanto, de que estamos a falar aquí? Estamos a falar de cumprimento das nosas promesas. E iso significa de deixar que os veciños participen. E eu pregunto, quen ten medo a eso? Os socialistas non lle temos medo. Os socialistas temos unha postura clara e a defenderemos. Se se realiza a consulta, defenderemos a postura de que ENCE ten que rematar o seu ciclo de vida nas marismas de Lourizán no ano 2018. Pero queremos que sexan os veciños e veciñas as que decidan. Queremos escoitalos. Con respecto ao que pasou na comisión e ao dictamen que se trai hoxe aquí, non? A postura do Partido Popular non me extraña. O PP e a participación son casi conceptos antagónicos. A postura do BNG, unha vez máis alineado coa dereita, eso sí que é un elemento extraño, señor alcalde.
eu lle pregunto con que cara e con que legitimidade vais a presentar vostede como campeón da participación cando se nega a que os cidadáns decidan sobre un asunto de tanta trascendencia. Vostedes puxeron cantos atrancos poideron, non só agora, non só agora, senón noutros momentos onde se intentou tamén levar a cabo unha consulta popular. Neste caso, o señor Mosquera, que din que sabe de todo, non tardou ningún día en anunciar que a consulta non se podería facer porque non cumplía os requisitos legais, alegando a supramunicipalidade da ordenación urbanística. O señor Mosquera parece que non sabe de todo e equivocouse. E cando se lles acaban os argumentos técnicos xurídicos cos que vender a súa postura, quédanse sen argumentos. Enchen vostedes a boca de que son o pobo, de que o pobo é o máis importante para vostedes, de que queren que o pobo participe, lle piden ao pobo que vaya a manifestacións, que vaya ás concentracións, pero cando se trata de que o pobo vote, cuidado, eso non. Para eso xa están vostedes para interpretar ao pobo. Exhiben vostedes por aí, señor alcalde, uns galóns de participación creando consellos para que o pobo fale. O alcalde di que o pobo ante todo, que sempre defenderá os intereses do pobo, que será insumiso polo pobo, pero o pobo que fale pouco, que xa fala el polo pobo. Todo polo pobo, pero sen o pobo. Vostedes teñen un concepto do pobo que non se alonxa moito do concepto que ten a dereita. Insisto, todo polo pobo, pero sen o pobo. As explicacións que se deron para non apoiar a consulta non merecen nin contestación. Fíjese ben, se descalifican por si solas. Decir, por exemplo, como se dixo, que isto, si se vota, non ia cambiar nada, é descoñecer e menospreciar a forza dos votos dos cidadáns. Pero claro, seguindo o seu razonamento, acaso a aprobación da súa moción sobre o sector lácteo que vai a vir máis adiante vai a cambiar algo? Seguindo o seu razonamento, pois non. Segundo os socialistas, sí. Sí, aínda que só sexa polo respaldo que senten os afectados. Coa súa tesis debería absterse de traer mocións como as que vostedes traen hoxe aquí. E eu xa non teño máis que comentar sobre a súa posición, porque non hai outra posición. Supoño, en todo caso, que a empresa estará encantada coa súa posición. E iso terán que explicarlo vostedes. A consulta popular, sea o resultado que sexa, reviste de legitimidade a toma de calquera decisión pola administración. Alguén pensa realmente que se o goberno da Xunta e o goberno de Madrid ían a despreciar o resultado dunha consulta electoral, dunha consulta popular? Iso é tanto como despreciar a vontade dos veciños. E iso é tanto como renunciar a gobernar Pontevedra por xeracións e levar un batacazo nas eleccións autonómicas. Eu non creo que ninguén este nesa disposición. Porque o pobo leva moi mal que se lle desprecie. Por iso nós creemos que a consulta ten, ademais, a virtualidade de sinalar o camiño que debe seguir a decisión do goberno. Vostedes, coa súa posición, renuncian a isto e deixan nas mans do Partido Popular da dereita a toma de decisións. Vostedes saberán. Pero teña en conta, señor Lores, que se consuma o que parece que se pode consumar e o goberno autoriza unha nova concesión ou unha prórroga da actual, os socialistas o vamos a sinalar a vostede como colaborador necesario e terá moi difícil acudir a unha manifestación ao ano cando poido axudar a tomar decisións para sacar eso de aí. Vostede pasará a historia, señor alcalde. O asunto é como pasará. O asunto é como pasará. Se como que fixo todo o que pudo para recuperar a ría ou o que se agochou e permitiu que a nosa ría siga a ser obxecto de aldraxe e de degradación. Vostede elixe e ten a oportunidade de elixir. Solo ten que ser coherente. Fágao, por favor. Moitas gracias, señor Fernández. Señora Rey, ten a palabra. Bien, yo ya pregunté en su día al Partido Socialista cuál era el coste de realizar esta consulta y vuelvo a hacerlo ahora, espero que me lo puedan contestar. Por otro lado, entiendo que iniciar un proceso que debe llegar para su aprobación al Consejo de Ministros debe ser cuando menos de mayor relevancia que la pregunta que plantean ustedes. Y si lo que quieren es consultar si en C sí o en C no, deberían de plantearla así. Nosotros creemos en escuchar a los vecinos y hacer consultas populares, pero serias. No gastar el dinero de los contribuyentes alegremente para que un grupo municipal
venda su política. Gracias. Moitas gracias, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, haberá que repetir algúns argumentos do debate anterior, pero bueno, creo que a partir de que ENCE, por unha concesión no ano 1958, se instala en Lourizán, convértese no veciño máis incómodo de todos os pontevedreses, e iso é algo que seguimos arrastrando na actualidade. Solicita licencia neste Concello no ano 65 e non consta que dispoña desa licencia, e a partir da Lei de Costas do ano 1988 entrase nunha fase na que estamos actualmente. Nesa Lei de Costas sinálase un límite de 30 anos para a fin das concesións outorgadas en precario, e esta é unha delas. E fálase de 30 anos porque se estima que o tempo suficiente para facer rendible un investimento. E de aí sae a data que todos temos en mente desde hai moito tempo, de 2018, como fin da permanencia de ENCE na ría. Esa data é a que debería estar na operación de venda que se consuma no ano 2001 por un prezo que ten en conta que no 2018 remataría a actividade de ENCE na ría de Pontevedra, e omítese a transferencia nese momento da concesión do ano 58, e ademais sae un acordo entre José Luis Méndez, daquela todopoderoso en Caixa Galicia, e Fraga Iribarne, daquela na presidencia da Xunta de Galicia, para consolidar o uso da parcela nos recheos gañados ao mar, desprotexendo ese solo. Insisten na innecesariedade da concesión para tirar proveito especulativo deses recheos, e Fraga promove a supramunicipalidade que lía todo un pouco máis e que se fai co ánimo de sortear os atrancos que pudesen presentarse desde os concellos. Hai unha sentenza da Audiencia Provincial no 2002 que condena a ENCE por delito ecolóxico, e aí xa se podería iniciar a exigencia da caducidade do expediente de concesión. Non se fixo en virtude dun pacto entre os denunciantes e os denunciados, e seguiu a pleno rendemento a estrategia de Fraga Iribarne, entre outras cousas outorgando autorización ambiental integrada á planta, coa coartada de que se instalaría ali tamén unha fábrica de papel tisú. Bueno, despois de moitas voltas, e a instancia e a iniciativa en solitario do colectivo Salvemos Pontevedra, o que falou antes aquí o compañeiro Fernández, no 2005 iníciase unha última fase que na que estamos agora, e a Audiencia Provincial, a Audiencia Nacional, 6 anos despois, condena ao Estado a incoar expediente de caducidade da concesión. Entre as causas para ordenar a incoación dese expediente sinálanse a alteración do título concesional, cousa evidente ao instalar nos terreos que foran concedidos para unha fábrica de pasta de papel craft da estación depuradora de Lourizán, das instalacións deportivas da planta de coxeneración e do emisario submarino. Outra das causas para incoar ese expediente de concesión é o cambio de titularidade que deixa a ENCE sen título a habilitante desde o ano 2001, porque a normativa vixente non amparaba a transferencia da propiedade. No 2014, o Tribunal Supremo dá firmeza a sentencia da Audiencia Nacional pola que se inicia o expediente de caducidade, é dicir, xa se poderían paralizar e pechar as instalacións, pero Salvemos Pontevedra, que foi quen levou isto aos tribunais, non o pediu porque se fixaría unha fianza moi alta e inalcanzable para ese colectivo. Xa que logo, se ENCE segue na ría,
e grazas a un cúmulo de trampas ao longo de todos estes anos. Desde aquí quería emprazar aos compañeiros do PSOE, coa mellor das intencións, a que pensen se realmente procede, con estes antecedentes, someter isto a consulta. O propio señor Fernández decía antes que aquí o que hai que pedir é que se cumpra a lei e que se cumpran as sentenzas. De todas maneiras, se o acordo do Pleno é que se vai adiante coa consulta popular, debe evitarse unha pregunta capciosa. Non se lle pode preguntar á xente se é partidaria de clasificar ou non como solo industrial o mar, que iso é o que son os recheos nos que actualmente está a celulosas. O esforzo do Concello debe orientarse máis ben a pedir a execución da sentenza nos termos que sinala o expediente de caducidade e máis a busca de custo social cero, do que tamén se falou aquí, tras a fin da permanencia de Ence na ría. En todo caso, se de aquí sae esa consulta, insisto, os pontevedreses merecerían unha pregunta máis clara. A pregunta máis clara de todas, que sería: quere que a celulosa saia da ría? Dito isto, Marea Pontevedra non lle ten medo á democracia, que os veciños teñen dereito a opinar sobre, sen intermediarios de ningún tipo, sen nós tamén, sobre os temas máis importantes. E isto conduce ao regulamento de participación, que neste Concello é do ano 1999, foi aprobado sendo alcalde Juan Luis Pedrosa e xa choveu moito desde aquela. Anuncio que presentaremos unha proposta dun novo regulamento que regule, entre outras cousas, as consultas co ánimo de facilitalas, porque tamén debería ser motivo de reflexión de todos nós que desde o ano 1979, en que se restauran as corporacións municipais democráticas, nunca ningún tema foi considerado de importancia suficiente para ser sometido a consulta polos cidadáns. De todas maneiras, pensamos que o uso dese mecanismo debe atopar mellor causa e temos dúbidas de que esta que se plantea deba ser a que estree as consultas no noso Concello. Por iso imos absternos. Moitas grazas. Algúnha intervención máis? Señor Moreira. Gracias, señor presidente. Ben, esta moción presentada por o Partido Socialista é resultado de non seguir unhas pautas que nos propusemos que deberían seguirse. Por exemplo, se isto realmente o que lle preocupa, porque o tenor da pregunta é que a xente opine sobre un aspecto determinado a regular no plan xeral, eu creo que temos que empezar polo principio e poñernos de acordo en que hai que poñer en marcha un novo plan xeral, posto que nesa tramitación todos os veciños de Pontevedra, todas as institucións terán un trámite, varios trámites para facer alegacións e dentro dese trámite poderían alegar perfectamente sobre esta parcela. Por lo tanto, nos propusemos este acordo, non nos fixeron caso e o que queríamos evitar era precisamente o que está pasando, que un ven cunha moción para que preguntar se a xente quere opinar sobre un aspecto do plan xeral, outro ven con outra moción para poñer en marcha un plan xeral, o cual estamos dispersando o obxectivo, non nos estamos centrando e o plan xeral sigue sin facer. Creo que sería moito mellor para todos se houbera un acordo unánime, se fora posible, de toda a corporación para poñer en marcha o plan xeral. Faime gracia tamén, que agora o Partido Socialista, 2 ou 3 meses despois de estar no goberno, agora sí lle preocupe reactivar un plan xeral, posto que cando estuvo no goberno, e a pesar de que se aprobou co seu voto unha moción para poñer en marcha o plan xeral, pois non moveu un dedo por poñer en marcha o plan xeral. E agora, isto parece unha pataleta, polo tanto, señor alcalde, eu que lle pido que meta o Partido Socialista no goberno, porque me parece que van a estar os 4 anos chorando. Levan 2 plenos aquí chorando, e o que importa é que realmente nos preocupemos polos veciños de Pontevedra. Por lo tanto, faga o favor, meta no goberno, porque el non atopa coubo na oposición. Nos non lle temos medo a que a xente fale, a que a xente opine. E alégrame que agora haya outro partido que por fin se dea conta de que hai que escoitar os veciños. Nos xa fixemos ese traballo nos últimos meses. Estivemos consultando moitísimos colectivos, a veciños en particular, sobre cal era a súa opinión sobre a ubicación de Ence, se Ence debía seguir aí ou non debía seguir, que creo que esa é a pregunta que vostedes queren facer, e como di acertadamente neste caso
o representante de Marea, e non creo que coincidamos en moitas máis cousas, pero aquí ten razón, esta é unha pregunta trampa, non é unha pregunta directa. E se realmente o que quere preguntar é se quere a xente que siga aí ou non, formúleo directamente, porque entonces, se non o fai así, será unha consulta popular viciada, porque os veciños non van a entender realmente o que se pregunta. E eu creo que se os veciños de Pontevedra lle preguntan está usted de acordo en pagar a súa hipoteca, pois eu creo que a maioría da xente lle gustaría dicir non me gustaría pagar a hipoteca, porque creo que a ninguén lle gusta pagar, pero hai que pagar. Por lo tanto, son preguntas capciosas que tratan de engañar o elector, neste caso os veciños de Pontevedra, e se un quere facer unha consulta, que vaya de forma transparente facendo a pregunta que realmente quere facer. Eu creo que, por lo tanto, non é acertada a mención do Partido Socialista do portavoz que di que participación popular e social é incompatible co Partido Popular, todo o contrario, nós somos os que abogamos, incluso cando vostede estaba no goberno, pola participación dos veciños, vostede non o entendía así, porque ocupaba outro sitio naquel momento, e nos o entendemos sempre. Eu creo que aquí o importante é saber que creación de emprego é incompatible con Partido Socialista. Esta é a realidade, señor Fernández. E, polo tanto, ese creo que nos termos nos que se debe desenrolar o debate, porque desde logo que a mí tampouco me gustaría que, non me gusta que sexa un solo industrial, pero tampouco me gustan outras cousas de Pontevedra que pasaron. Pero outro tema é que pasa co emprego que está funcionando aí. Por lo tanto, se me pregunta a min e se pregunta a maioría dos veciños, seguramente dirán que non queran que sexa solo industrial. Pero iso que quere dicir? Que quere dicir? A pregunta ten que ser máis directa. E, polo tanto, creo que a pregunta, se realmente quere formularla directamente, creo que debería ser decidir os veciños de Pontevedra se realmente están de acordo en favorecer a creación de emprego, as melloras económicas e sociales de Pontevedra para que Pontevedra empece a topar signos de recuperación económica. Esa é a pregunta correcta que creo que lle habería que formular os veciños de Pontevedra. Todo o demais é palabrería barata, insisto, se o que busca é un hueco no goberno, señor Fernández Lores, faga o favor, meto no goberno, porque senón vai estar chorando os 4 anos seguintes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Vou intentar ser moi breve, agardo conseguilo. Vamos a ver, hai dúas cousas, dous feitos incontestáveis que creo que nos deben centrar o asunto. Primeiro, acaba de haber unhas eleccións municipais na que, con todas as cautelas e garantías democráticas, a poboación opinou, votou, e resulta que nesta corporación, sean número de concelleiros e concelleiras, sexa un número de votos, as forzas políticas que estamos claramente decantadas porque Ence se vaya de aí, somos maioría clarísima. Por lo tanto, reiterar ahora que vamos a preguntar outra vez se estamos a favor ou en contra, pois sempre se pode, evidentemente, non de fora en Dinamarca, non? Cando fora da UE, pois fixeron 4 veces o referéndum hasta que dejaron o que querían. Bueno, tamén podemos facelo 20 veces, a ver, tal, se nos gusta, volvemos a montar. Bueno, creo que se hai un momento máis inoportuno que este, hai que rebuscar para topalo. En segundo lugar, con respecto á pregunta, que volvemos outra vez a esquecernos, acorda que considera adecuado que no futuro plan xeral de ordenación os terreos que na actualidade ocupa Ence. Oiga, hai un acordo da corporación por unanimidade en que os terreos de Ence van como protección de costas e zona verde. E foi a Santiago a informar, ou non? Por lo tanto, a vontade da corporación está clarísima, sea representativa ou sexa directa o que pasou nas últimas eleccións. Oiga, cal é o problema? A trampa da pregunta non está aí pola redacción, pero está en que ten que ser un asunto de competencia municipal. E Ence non é un asunto de competencia municipal porque hai un proxecto, depende de costas da prórroga, e hai un proxecto sectorial que a Xunta entende que está en vigor. Por lo tanto, claramente, o que é a incidencia municipal. Eu entendo a pregunta, non é só que entendo, se nós propuxemos cando non había o proxecto sectorial algo parecido que non foi aceptado no seu momento, en aquel momento sí porque tiña competencia, pero neste caso pasaron moitas máis cousas. Tiña competencia ao Concello porque non había un proxecto sectorial. E repito, no plan que se mandou a Santiago a informe, e despois que se refixo, despois que se volveu a mandar, pero xa non formalmente porque xa dixeron que non querían ir verdeante outra vez, iba Ence como verde ou industrial. E a Xunta dixo que é su competencia e que podemos propoñer o que nos dé a gana, pero que é máis. Entón, por esos dous motivos,
Está claro que isto non ten, polo momento de oportunidade, que creo que está claro, non vamos a estar preguntando aos ciudadanos todos os días, se usted ora vota non sei que, e segundo, porque non é competencia municipal. Si resulta que a Xunta anula o proxecto sectorial e o Concello queda coa capacidade de decidilo, obviamente preguntarase, pero casi prefiro non preguntarlo, que xa acordamos, todas as forzas políticas, incluído o PP, poñer verde como, poñer ENCE como tal, é o que está no plan, é o que está no plan que se mandou a Santiago informar. Por lo tanto, o Concello xa fixo todo o que tiña que facer. E tamén a opinión dos cidadáns, reflectida na composición da corporación e na proposta de cada quen, tamén está, que a Xunta ou o Estado non lle fan caso, pois que non queren facerlle caso. Pero ese é outro motivo. Este é outro problema, non o vamos a arreglar agora con, que todos sabemos, por outro lado, que tramitar isto, a parte do traballo que poida dar, todos sabemos que o horizonte de que a Xunta ou o Estado o vayan a dar para diante, sabemos que cero, directamente cero punto, non? O sea, porque, estamos metendo en competencias, como pregunta obliga, o que sea, todo se queremos tramitar, podemos darle as voltas que sea. Bueno, creo que está clarísimo a situación, polo tanto, a pesar deses alegatos que isto supón non dar opinión, non lle dar opinión aos veciños, que sempre queda moi mono, sobre todo cando se pon en sentido oblicuo, non nada claro, é dicir, pregunte ao veciño se quere que se arregle o que realmente depende del, que é o que temos que facer, pero que isto non depende do Concello, por desgracia. Aquí se citou o proxecto sectorial e o de Costa. Se fora polo Concello de Pontevedra non había proxecto sectorial, se fora polo Concello de Pontevedra non había avaliación ambiental integrada, se fora polo Concello de Pontevedra ENCE estaba fora. O que pasa é que non sacaron do medio facendo un proxecto sectorial, vale, con Costa sacaron do medio. Bueno, e a opinión está clara, está clarísima, non sei exactamente aquí se alguén engañou. Creo que o PP máis ou menos está a favor, Ciudadanos está a favor, e os restos 17, o sea, máis do doble, estamos en contra. Está clara a opinión, xa non sei que máis opinión hai que pedir. Entón, por esos motivos, non vamos a aceptar a tramitación desa consulta. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Fernández, ten a palabra. Bueno, vamos alá. A ver, con brevedade. A min, evidentemente, me sorprende que unha persona versada en dereito como o señor Moreira fale de que a pregunta é inadecuada ou que non debía ser esa pregunta ou que debíamos facer outra pregunta. O señor Moreira sabe que unha das cuestións ineludibles para que se poida facer unha consulta popular é que o asunto a debatir ou a plantexar sexa un asunto de estricta competencia municipal. É dicir, non podemos preguntar se queremos que ENCE este aí ou non este aí, porque eso sería unha cuestión que excede do municipal e, polo tanto, non se pode preguntar. Polo tanto, hai que buscar unha pregunta que nos permita facer a consulta e establecer que queremos que sexan esos terreos no futuro, que tanto como decir si queremos que ENCE siga aí ou non siga aí. O que ocurre é que hai que darlle un formato de competencia municipal. Eu me imagino que vostede leería o informe emitido polo secretario municipal nese sentido, donde en 16 páxinas explica claramente o concepto de consulta popular. O que non leu o informe foi o señor Mosquera. O señor Mosquera non leu o informe e sigue insistindo en que non é unha competencia municipal, que non sei que da supramunicipalidade e tal, cando o secretario da Administración Municipal, que se supón que algo sabe desto, incluso pode que máis que o señor Mosquera, pero non o sei, establece claramente que as competencias en materia de ordenación urbanística son competencias municipais e, polo tanto, a pregunta que se formula é unha pregunta absolutamente coherente coas competencias municipales e, polo tanto, pódese celebrar a consulta popular con esa pregunta. E esa pregunta o que encerra é que os veciños decidan non sobre o 2018, sino sobre o futuro despois do 2018, porque o Partido Popular abriu a espita do que pode ser unha prórroga da concesión ou unha nova concesión por décadas a ENCE. Evidentemente, esta consulta popular ou esta proposta de consulta popular non tería sentido se tuviéramos claro
que no ano 2018, en xullo de 2018, remata a concesión e Ence tense que ir das marismas de Lourizán. Pero é que agora o escenario é distinto. E é distinto porque o Partido Popular fixo distinto, unilateralmente, sin contar con ninguén. Fixo distinto e por eso é necesario que os veciños falen. Eu me pregunto se o señor Mosquera e o BNG votaron ou non votaron a favor do Regulamento de Participación Cidadá no ano 1999. Eu creo que sí. Creo que sí. Non recordo, pero en todo caso non o cambiaron en 16 anos. Non o cambiaron. E no regulamento aparece establecida a consulta cidadá. Esa a que ahora din non fai falta porque xa nos votaron a nós. E xa, como xa nos votaron a nós, xa non fai falta a consulta popular. É que son cousas distintas. É que non se pode equiparar o voto nunhas eleccións con unha consulta popular para a decisión dun tema. Por certo, non estamos falando aquí de consultar a onde queremos que instalen unha ou dúas farolas. Estamos falando do tema de máis interese xeral para os ciudadanos de Pontevedra de todos os que se poden debatir. De todos. Por lo tanto, evidentemente, creo que se algo merece unha consulta cidadán é o tema de Ence, da continuidade de Ence. E para iso hai que buscar un mecanismo que nos leve a eso. E eu pregunto, pero que medo temos a que falen os cidadáns? Pero que medo temos a que falen os cidadáns? Entón, para que poñemos a consulta cidadán no Regulamento de Participación Cidadá? Para que está aí? Se non fai falta, se todos vamos a decidir co noso voto aquí nunha corporación municipal, para que temos a consulta cidadán no Regulamento de Participación Cidadana? Quitémola. Supoño que no seguinte procedimento de regulamento que está aberto ahora polo compañeiro García Lejísima, se quitará do Regulamento de Participación Cidadá a consulta cidadá. Porque para que? Se non vale para nada, se non vale para que a temos aí? Por lo tanto, hai que ser máis serios e máis rigurosos cos plantexamentos e coas justificacións. E eu penso que non hai ningunha justificación para evitar que os cidadáns voten nun tema como este. Ou é que pensamos que os cidadáns son parvos e non saben o que queren votar? Os cidadáns saben moi ben o que queren votar e entenden moi ben a pregunta. E lle digo outra cousa, señor Moreira. Vostede falaría con moitos colectivos e coñecerá moi ben o que desexan moitos colectivos, pero me parece que nas eleccións municipais os colectivos moito caso non lle fixeron. Moito caso non lle fixeron. Por lo tanto, igual é bo consultar con eses colectivos a ver que é o que queren. A min non me dá medo que os cidadáns voten. Onde está o medo? Pero que son esas excusas de que se non é competencia ou é competencia ou deixa de ser competencia? Claro que é competencia. A ordenación urbanística é competencia do Concello de Pontevedra. Di o informe do secretario. Non se poden escudar vostedes detrás de que isto non é competencia nosa. Claro que é competencia nosa. É máis, é unha obriga nosa consultar cos cidadáns sobre un tema de tanta trascendencia. Ou vamos a deixar isto en mans da Xunta de Galicia e do Goberno de Madrid sin intentar por todos os medios posibles condicionar a postura de Madrid e da Xunta de Galicia? Ou vostedes realmente creen que se este asunto chega despois dunha consulta popular onde os veciños de Pontevedra rexeitan a presencia de Ence aí? Vostedes creen que se eso sucede Santiago ou Madrid van a adoptar unha postura contraria aos veciños de Pontevedra? Vostedes queren prescindir dese mecanismo? Aínda que sexa difícil, aínda que sexa farragoso, porque claro, me di o señor Mosquera, é que iso ten poucas posibilidades de salir adiante. Home, se vostede non apoia ningunha. Deixe que sexan outros os que digan que non vai a sair adiante. Deixe vostede que sexan outros. Pero vostede apólleo aquí. Vostede apólleo aquí. Cumpla con eso que di nos seus programas da participación cidadá. Que non sean só palabras, que non sea só boquilla. Deixen que falen os cidadáns. Que medo teñen? Se somos maioría, como vostede di. Somos maioría. Que medo teñen? Eu non lle teño ningún medo. Eu teño claro o que vai a defender o Partido Socialista. E vai a defender que os cidadáns voten. E vamos a facer unha campaña nese sentido, para que voten e para que voten que Ence se ten que ir dai no ano 2018, aproveitando a posibilidade que nos dá a ordenación urbanística do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eso é o que pretendemos nós. E a min me extraña que vostedes, que levan anos manifestándose en contra deso aí, agora voten pola borda unha posibilidade política
de facer forza ante Madrid ante unha situación que se vai a dar nos próximos meses. Me extraña moitísimo e non a entendo. Eu non sei se os seus votantes a entenderán, pero eu creo que tamén vostedes deberían consultar cos seus votantes e cos seus militantes a ver se lles teñen medo a falar. Acaso hai algún tema máis importante que Ence para falar de eso? Coñece vostede algo no que se pode aplicar a consulta popular que está recollida no Regulamento de Participación Ciudadana que sea máis importante que Ence? Como vai explicar vostede cando vaya o ano que ven na manifestación de defensa da ría que vostede non quixo que os cidadáns votasen? Vais escudar en que xa me votaron a min? Pero vostede se cree que cando un cidadán vota a vostede, vota por o conxunto do seu programa? Haberá votantes do BNG, como hai votantes do Partido Socialista, que estean a favor de Ence ou en contra de Ence. Igual que no Partido Popular. Igual que no Partido Popular. Pero eu lle digo, este pobo xa é maior de edad. E nós temos que ser tamén maiores de edad na política. Temos que deixar de pensar na política de antes e pensar na política de agora. Cando logo falamos de desafección da xente, dos cidadáns, de que os cidadáns non nos consideran, de que só van a votar unha vez cada 4 anos, de que non participan, de que non creen nos políticos, a mellor é por estas cousas. A mellor é por estas cousas. Pois facamos nova política e deixemos que eles falen, porque non. Sin ningún medo, sin ningún medo. Atrévanse. Cumplan cos seus compromisos. Cando falan de participación ciudadana, cumplan, señor alcalde, cumpla vostede cos seus compromisos. Cumpla, sea valiente. O mismo que defende na rúa, o mismo que lle di aos cidadáns, maniféstate contra Ence, fágao aquí, sea valiente. Aproveite este momento para ser alcalde de verdad. Para ser alcalde de verdad e para que se lle recorde no futuro como alcalde que iniciou un proceso que levou a que Ence salira da ría. Acórdese deso, porque se non o fai, e Ence sigue aí, alguén lle recordará que vostede pudo facer máis do que fixo. Pudo facer máis do que fixo e non quixo. E sempre quedará aí. E eu a mí me gustaría que a vostede lle recordara no futuro porque vostede é o alcalde que fixo todo o que pudo para que Ence salira dai no ano 2018. Por eso, lle digo, atrévase, sea valiente e aprobe esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Algúnha outra intervención? Sí. Moi brevemente. Sí, para rematar. Eu entendino todo xa. Hubo un período de consultas, cando foi o avance do plan, e ninguén alegou, o sea, que foi para a Xunta o avance, o plan, sin ninguén, máis ben, a favor. Pero eu propóñolle un método moito máis rápido, moito máis brillante e infinitamente máis efectivo, que no programa das eleccións xerais logren ustedes que o PSOE, en Madrid, leve que se levanta de Ence e que vai modificar a lei de costas expresamente. Vai ser moito máis rápido que facer un que efectivice. Porque isto iría para anos, volta para arriba, volta para baixo, e repito, sobre algo sobre que o Concello, por desgracia, non ten competencia porque hai declarado supramunicipal. Por tanto, apliquen eso e xa está, porque preguntarlle á xente a tomarlle o pelo, a ver se vamos a facer como os gregos. Usted está en contra do... Sí, pero agora máis que eso. Oiga, ese tomarlle o pelo a xente. Entón, dicirlle, opina usted? Pero despois a Xunta non me deixou. Mire, ese tomarlle o pelo a xente, a opinión está manifestada por escrito e con documentos tramitados, como foi o plan que foi para Santiago, e a Xunta dixo que nos parecía moi ben que toda a corporación daquela, tamén o PP, toda a corporación puxera eso como zona verde, e parecía bárbaro, pero que non tiñamos competencia. Por pintar, pintemos o que queremos, pero que dicía era ela. Por lo tanto, non ten ni moito sentido. Eu creo que, señor alcalde, bueno, tocalle rematar, si non proceder a votación. Gracias, señor Mosquera. Señor Fernández, ten a palabra. 30 segundos. Primeiro, por favor, non insistan en decir unha cousa que non é. É competencia nosa. O di o secretario da Administración Municipal. Entón, como é competencia nosa, non insista vostede en insistir, en decir e repetir machaconamente que non é competencia nosa, porque o informe do secretario deixa o ben claro. E, segundo lugar, non se escude vostede nas competencias e nas responsabilidades de outros noutras administracións. Actúe vostede na súa propia competencia. Non se esconda. Non se esconden que fará non sei quen. Hai que facelo agora. Hai que facelo agora. O que fagan outros xa se verá. Pero vostede non se escude neso para non votar a favor desta consulta popular, porque vai a quedar moi mal, señor Mosquera. Moitas gracias, señor Fernández. Sometemos o asunto a votación cunha salvedade, e é que este asunto tramitouse
pola comisión correspondente, o dictamen da comisión rexeita a proposta. Por lo tanto, teremos que votar a favor do dictamen da comisión. Bueno, pois, señor secretario, explica aí. Moi sinxelo. Na comisión, que é o que somete a aprobación, está desde propoñendo o pleno que non aproba a proposta do PSG-PSOE. O sea, o ditamen é propoñer que non se aprobe. Entonces, os que non queiran que se aprobe a proposta terán que votar a favor do ditamen, porque o ditamen rexeita a proposta do PSOE. E os que tengan a favor... Claro. Bueno, entón, votos en contra do ditamen da comisión, que rexeita a proposta. 3 do Partido Socialista. Abstencións, 9. Votos a favor do ditamen 12. E había... eran 10 entonces. E abstención non María. Eran 10 abstencións e 12 a favor do ditamen da comisión. Ben, pois moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto. Proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra instando a retomar o proceso de redacción, aprobación e posta en marcha dun plan xeral de ordenación municipal. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Aquí hai dúas propostas que o que se decidiu unha comisión de ordenación de territorio, urbanismo e medio ambiente na reunión ordinaria do día 14 de xullo de 2015. Hai que dúas votacións. En primeiro lugar, era a proposta de Marea de Pontevedra coa emenda aceptada formulada pola concelleira do PSG-PSOE e logo da proposta alternativa do BNG. A proposta de Marea de Pontevedra coa emenda do Partido Socialista foi tamén favorablemente cos votos a favor 5, un do concelleiro Marea de Pontevedra, un do concelleiro do Grupo Mixto Ciudadanos e un concelleiro do PSG-PSOE e dos concelleiros do Partido Popular, e votos en contra 4 dos concelleiros do BNG, abstención ninguna. En relación á proposta alternativa do BNG explicada pola presidenta, conta votos a favor 4 do BNG, votos en contra 4 tamén, 2 do concelleiro do PP, un do concelleiro de Marea Pontevedra e unha concelleira do PSG-PSOE e abstencións unha concelleira do Grupo Mixto Ciudadanos. Pero a comisión por maioría, co voto de calidad da presidenta, acordou determinar favorablemente tamén a proposta alternativa exposta pola propia presidenta. Entonces hai dous decididos na comisión. Moitas gracias, pero en todo caso ahora debatemos o punto e logo aclaramos a votación. Por lo tanto, quen intervén en primeiro lugar? Señor Rei, ten a palabra. Moitas gracias. Non estaría de máis empezar recordando que todos os grupos levábamos no programa electoral do 24 de maio o compromiso de sacar adiante un PSOE. Todos agás ao bloque, porque non resultaría creíble que fixese esa promesa despois de 16 anos ostentando esas responsabilidades en logros nin reais nin aparentes. Ademais, o bloque tivo a ben confirmar que nestes 4 vindeiros anos tampouco non estima prioritario o traballo de dotar o Concello de Pontevedra dun novo planeamento urbanístico e aclarou que a súa aposta é esperar sentados a que o tempo coloque na Xunta de Galicia un goberno amigo que abra a man. Nós creemos que 4 anos debe ser tempo abondo para culminar un camiño que leva iniciado xa desde 2004, cando se asinou un contrato con consultora galega que leva consumido xa preto d'1 millón de euros de recursos públicos. Marea entende necesario un novo PSOE que asegure unha planificación racional e ordenada da construción destinada a uso residencial, unha provisión suficiente de solos para os demais usos, é dicir, comerciais, industriais, etc., unha integración axeitada das parroquias da periferia dotándoas dos servizos básicos, unha recuperación integral da ría, unha protección eficiente da contorna con valores históricos, forestais ou pasaxísticos e tamén unha rede de transporte público que é unha das materias pendentes neste Concello. Xa que logo faise necesario e imprescindible aprobar un novo plan xeral de ordenación municipal que deseñe a cidade futura a partir das necesidades detectadas polos equipos técnicos e que impida
que ese deseño do crecemento siga aos criterios arbitrarios dos políticos. Por iso pedimos abrir durante os 2 meses posteriores a este pleno, se así o acorda o pleno, un prazo para buscar un acordo co equipo redactor do Plan Xeral de Ordenación Municipal que permita aproveitar o investimento e os traballos realizados ata agora. Se transcorrido ese prazo non hai acordo, instamos ao Goberno municipal a que resolva o contrato de redacción do PESON actual e redacte os pregos técnicos e administrativos dun novo concurso que antes de que remate 2015 se resolverá adxudicándolle a redacción dun novo PESON ao equipo que resulte gañador dese concurso. A nosa proposición ven ditaminada favorablemente pola correspondente comisión do Pleno, onde prevaleceu o compromiso dos 4 grupos que levábamos isto no noso programa electoral sobre a intención dun grupo, do outro grupo. Esa posición maioritaria permitiu tamén enriquecer a proposta da Marea coa creación dentro da Comisión de Urbanismo dunha subcomisión específica do PESON presidida polo representante da Marea. Aproveito para dicir que é unha honra recibir esa confianza que espero que este pleno ratifique e que confío en que a redacción do plan poida retomarse en breve e a bo ritmo. E tamén debo dicir que o camiño que temos por diante non será posible percorrelo sen manter a vontade de consenso que agora amosan a maioría dos grupos e que é obriga de todos nós ir contaxiando os diferentes axentes sociais, veciñais, urbanísticos, esa vontade a través do único e mellor instrumento para iso que é o da participación popular. Moitas gracias. Moitas grazas. Algúnha outra intervención inicialmente? Si, señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Cinguireime ao tema da cuestión para que non me abronque a señora Rei, pero en todo caso permítame que inicialmente, para poñernos en contexto, creo que é bo que nos retrotraamos ao país do ano 1989, non? Un ano no que, como todo o mundo sabe, pois cae o muro de Berlín, os Estados Unidos e a Unión Soviética afirman por fin, ou dan por finalizada a Guerra Fría, na China pois teñen lugar as revoltas e as protestas da praza de Tiananmen, en España, dase un fito nos medios de comunicación e créanse as televisións privadas, nos cines triunfaba Mujeres al borde dun ataque de nervios de Almodóvar, nos 40 principales o número 1 eran Mil calles llevan hacia ti de La Guardia, o coche máis vendido do ano foi o R19, que creo que xa non queda ningún prácticamente polas rúas deste país, os nenos e nenas que na escola queríamos estar a última, aprendíamos mecanografía en máquinas de escribir coas letras tapadas con cinta aislante para poder aprender ben aquel demonio de teclado, e o gran avance tecnolóxico do país era o paso dos teléfonos de ruleta aos primeiros teléfonos con botóns que, eran o último, non? No contexto político, pois Felipe González gañaba as súas terceiras eleccións, aínda que lle quedarían 2 legislaturas máis como presidente do goberno. Fernando González Laxe era o presidente da Xunta de Galicia. Un lozano Manuel Fraga Iribarne aterraba neste país e gañaba as eleccións e era elexido para a súa primeira das 4 legislaturas á fronte da Xunta de Galicia, e Rivas Fontán era alcalde de Pontevedra. Nese país, en branco e negro, ou, igual moi exaxero decir en branco e negro, pero nese país cunha cor aínda difusa, foi cando se aprobou o actual plan de urbanismo do Concello de Pontevedra. E tamén nese país, cunha cor aínda por definir, un concelleiro desta corporación de nome Miguel Anxo e de apelido Fernández Lores levaba xa 2 anos sendo membro da Corporación Municipal de Pontevedra. E cando se aprobou, cando se trouxo ao pleno a aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, moi atinadamente, teño que decilo e temos que decilo, votou en contra dese plan de urbanismo. Con argumentos, ademais, que se un os lee hoxe son absolutamente extrapolables ao presente e que respaldaríamos, eu creo que calquera das persoas que nesta corporación municipal apostamos porque esta cidade teña un plan de urbanismo diferente ao que ten, non? Pero o máis importante é que cando estaba na oposición, naquel ano 89, comprometeuse a modificar o Plan Xeral de Ordenación Municipal se algún día era alcalde deste Concello.
É certo que os cidadáns tardaron 10 anos, pero no ano 1999 deronlle a confianza para ser alcalde do Concello de Pontevedra e, polo tanto, a oportunidade de poder facer realidade aquela promesa do ano 89. A realidade que non o fixo e a realidade que 16 anos despois este Concello segue co Plan Xeral de Ordenación Municipal do ano 89 e co Plan Xeral de Ordenación Municipal de Rivas. O único avance que se ten producido, decía o señor Moreira, que foi capaz de dicir nunha mesma frase que o PSOE non fixera nada e ao mesmo tempo recoñecer que o mandou a Xunta de Galicia para información despois de que este pleno así o tivese acordado co voto favorable do PSOE, pois realmente eso foi o único prácticamente avance que se fixo neste tempo de cara á aprobación dese novo plan de urbanismo. É certo que nós, sendo críticos coa actuación do Goberno Municipal e concretamente do Grupo Municipal do BNG, nós tampouco queremos na boa vontade da Xunta de Galicia, é dicir, nós asistimos a un pim-pam-pum, a un torneo de ping-pong no que a pelota vai lanzándose de tellado a tellado e no que parece que as dúas partes viven dun xeito un tanto apacible. Nos decía que non queremos a vontade da Xunta de Galicia porque desde logo non estamos de acordo con cuestións que plantea. Nos non queremos, como é público e notorio, un novo hospital en Montecarrasco. Nos non queremos que os terreos de Ence sexan, e o falábamos no punto anterior, sexan prácticamente sentenciados como de uso industrial para que a industria, e neste caso a pasteira, poda continuar ali máis aló da data de caducidade desa concesión, pero eso non pode servirnos de excusa para ter paralizado un plan de urbanismo durante 16 anos e non pode servirnos de excusa para negarlle aos veciños e veciñas de Pontevedra o dereito a ter unha ferramenta deste tipo. Por tanto, que nos planteamos cando aprobamos esta moción, que aprobaremos e que votaremos a favor neste pleno, como xa fixemos na Comisión Informativa, o que planteamos é acosar a Xunta de Galicia con toda a forza deste Concello para que as excusas non existan pola súa parte e, por suposto, tampouco por parte do Goberno Municipal, para que podamos resolver todo aquilo, e algunha información nos medios de comunicación últimamente que parece que pode haber algunha disposición a resolverlo, que resolvamos todo aquilo que podan ser atrancos neste momento e, polo tanto, o plan de ordenación municipal poda sair adiante. Decíamos que non sirva tampouco como coartada ao Goberno Municipal porque, nos creemos que o Grupo Municipal do BNG neste caso vive un tanto ben nesta situación. Non sei se é por temor a que a aprobación dun plan xeral de ordenación municipal lle resta apoio popular, por aquilo de que sempre se di que quen aproba un plan municipal non repite como alcalde habitualmente, en fin, ten un certo coste. Non sei se é por iso, pero o certo é que non vemos unha actitude clara para poder sacar adiante isto, non vemos unha resolución clara, non vemos un traballo claro, específico e concreto que supoña dalo todo para poder ter por fin aprobado ese plan xeral de ordenación municipal. Que pasa mentras tanto? Mentras tanto temos 40 modificacións puntuais do actual Plan Xeral de Ordenación Municipal, uns 3 millóns de euros gastados en este tipo de modificacións, é dicir, o que temos é facer un Plan Xeral de Ordenación Municipal pois a golpe de remendo, a golpe de ocorrencia e a golpe do que un día nos pareza ben facer nunha zona determinada da cidade porque entendemos que é moi bonito e que queda moi ben. Pero, desde logo, non hai o fundamental, que é un deseño de cidade a longo prazo, non hai un documento, non hai neste caso un plan xeral de ordenación municipal que permita ter claro, concreto, aprobado, redactado, escrito, como ten que ser esta cidade a medio e a longo prazo. Por iso, como dicía, respaldaremos esta moción e a respaldaremos, ademais, con máis énfasis e con máis fervor todavía despois de ter sido aceptada a emenda que o Partido Socialista presentaba na Comisión Informativa para crear esa subcomisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal dentro da Comisión de Urbanismo, como decía o portavoz da Marea, integrada por un membro de cada grupo político con voto ponderado e presidida neste caso polo representante de Marea Pontevedra. Por que entendemos que é necesario isto? Bueno, porque temos medo a que unha mera moción que se poda aprobar no pleno pois non pase dunha declaración de intencións, non pase de decir, pois sí, o pleno, neste caso a oposición, está unanimemente a favor de que os traballos do Plan Xeral de Ordenación Municipal se retomen. Pero a partir de aí, que? Temos que confiar novamente no grupo municipal que leva 16 anos sin sacar adiante o Plan Xeral de Ordenación Municipal para que ahora sí escoito ao pleno e se poña as pilas? Bueno, nos creemos que precisamente o sentido que ten esta subcomisión é garantir que o acordo plenario se leve a boa fin e que efectivamente o Concello cumpla co que hoxe aquí se acorde. Para que? Bueno, pois para tomar decisións como as que se dicían de convocar o equipo redactor do plan e poder averiguar, poder saber realmente como está a situación con eles neste momento, pero tamén, por exemplo, para propoñerlle a este pleno que no momento no que haxa remanentes de decreto podan ser destinados a avanzar neses traballos do Plan Xeral de Ordenación Municipal
e non noutras cuestións. Unha subcomisión que, como decía ao principio, busque por riba de todo o acordo necesario coa Xunta de Galicia, que parece ser que é o atranco, as cuestións que a Xunta de Galicia lle plantea o Concello de Pontevedra, pois que busque ese acordo, se hai posibilidade para elo. E se non o hai, que o denuncie, pero que non seña por falta de iniciativa ou por falta de traballo do Concello que eso non se poda sacar adiante, e que poña todas as vías en riba da mesa para poder solventar eses atrancos que tanto no caso de Montecarrasco como no caso de Ence, eu creo que hai puntos intermedios nos que se pode solventar perfectamente a situación sin que esas cousiñas concretas impidan que o resto do Concello, por moi importantes que son as das máis importantes que ten o Concello, impidan que o resto do Concello poda ter unha ferramenta como o Plan de Ordenación Municipal a súa disposición. E unha subcomisión que lle meta ao Goberno Municipal toda a presa que a situación e toda a responsabilidade que os veciños demandan neste tema. En definitiva, que se evite, eu teño que decir á Concelleira de Urbanismo, que se evite convertir en realidade unha cousa que me parece tremenda que anunciou nos medios de comunicación estes días, que foi prácticamente decir que vai deixar 4 anos máis o plan de urbanismo nun caixón porque a Xunta se nega que os terreos de Ence non sexan calificados como chan industrial. Por certo, en pato co punto anterior, tería sido unha oportunidade magnífica celebrar esa consulta popular para obrigar a Xunta que eses terreos efectivamente non foran chan industrial. Polo tanto, se trata de evitar con esta subcomisión que se pospoña un mandato máis o dereito dos veciños e veciñas de Pontevedra a poder saber como queda calificado cada anaco de terreo deste Concello, que podan saber claramente que servicios lle pode prestar o seu Concello e onde, en función da calificación deses terreos, cara a onde se expande a cidade, onde van a estar as zonas verdes do futuro de Pontevedra, onde vai estar ubicado o chan industrial desta cidade, fundamental para solventar a sangrante taxa de paro que temos, por onde se van facer os carrís bici, onde que rúas hai que blindar desde o punto de vista peonil e cales non, onde se ubicarán en definitiva equipamentos. Sabemos, pola experiencia destes anos e desas tantas modificacións puntuais do plan de urbanismo, que a imaginación do goberno neste caso é infinita casi, non? E podemos nos despertar calquera mañá ocurríndosenos penalizar medio cacho de Loureiro Crespo, non sabemos moi ben para qué, facer carrís bici que non levan a ningún sitio, nin saen de ningún sitio, máis que de estrada a estrada, pero desde logo nos preferimos que isto se plasme por escrito e que quede planificado con antelación nun plan xeral de ordenación municipal, que é o que fan os concellos serios. E por último, falando do contexto xeral, había unha dificultade que eu aí sí entendo, que era o trámite na Xunta de Galicia, no Parlamento de Galicia, da nova lei do solo, que sí que evidentemente podería facer que estivésemos parindo un plan de urbanismo que nacese caducado prácticamente, non por esa modificación da lei do suelo. Pero parece que a maioría absoluta, neste caso o Partido Popular, e esa é a súa intención na Xunta de Galicia, vai determinar que esa lei do solo estea aprobado, con todas as discrepancias que podamos ter sobre a mesma, que estea aprobada a finais de ano, según avanzaban esta semana. Eso vai permitir vencer a inseguridade xurídica que poderíamos ter de cara á aprobación do novo plan de urbanismo, pero tamén nos vai meter presa e tamén nos vai fixar novos prazos. E o horizonte que a lei contempla e que a Xunta de Galicia contempla é que no ano 2020 todos os concellos de Galicia teñan plans de ordenación municipal adaptados á lei do solo. Sabemos que iso non vai ser así, probablemente. Tamén a actual lei contemplaba un horizonte que se rebasou por todas partes. Pero, desde logo, o que podan facer pequenos concellos que teñen máis dificultades non pode ser excusa para que unha capital de provincia como é Pontevedra non poda ter no ano 2020 un plan xeral de ordenación municipal adaptado xa a esa lei do solo, máis cando está prácticamente rematado ese plan de urbanismo, cando está xa redactado. Polo tanto, sexamos capital de provincia en todos os sentidos, sexamos unha cidade que deamos exemplo tamén na ordenación do noso territorio e poñámonos as pilas para aprobar este plan xeral de ordenación municipal. Desde logo, os concelleiros socialistas non temos, porque non nos corresponde, porque non temos a mesma representación e porque ademais se nos infrarrepresentou no acordo plenario de organización desta corporación. Non vamos ter os mesmos recursos que o Grupo Municipal do BNG e, por suposto, que o Goberno Municipal. Pero, desde logo, que si teremos toda a disposición do mundo, toda a vontade do mundo e as ganas infinitas de poder colaborar para sacar este plan adiante e para darlle aos cidadáns de Pontevedra unha ferramenta que necesitan e das que máis necesitan, ademais, neste momento. Non sei se o Goberno fará, se o Goberno a partir de agora enganchará e empezará a traballar nesto, pero, desde logo, se non o fai o Goberno, estou seguro de que o fará a oposición,
e que en 2020, como moi tarde, Pontevedra terá que ter ese plan de urbanismo que todos os cidadáns demandan e que parece que a maioría desta corporación tamén demanda e tamén entende como necesario. Polo traballo do PSOE e polo compromiso do PSOE, desde logo, que non vai ser. Moitas gracias. Moitas grazas. Alguén? Señor Moreira. Sí, moitas gracias. Brevemente, señor presidente, nós levamos falando moito tempo, moitísimos anos da necesidade dun plan xeral. Celebro que o Partido Socialista, agora que non está no goberno, considere tamén que un plan xeral é moi importante para Pontevedra, e celebro que lean o noso programa electoral, como parece evidenciarse do que aquí se escoita, e, polo tanto, non tería máis que ratificar as súas palabras, porque parecía que falara o concelleiro do Partido Popular. Pero, en todo caso, creo que tiveron tempo de abondo. Cando estaban no goberno, aquí se aprobou un acordo, como dixen antes, para poñer en marcha o plan xeral. Se deixaron liar vostedes coa creación dunha subcomisión, que foi o camiño que o señor Mosquera tivo para facer que non se fixera nada. Se volveron deixar liar outra vez coa creación dunha subcomisión, o sea, dúas veces tropezando na mesma pedra, falta unha terceira. Pero, en todo caso, calquera paso, por corto que sea, para mover o plan xeral, nos o imos apoiar. Creemos que era mellor poñer en común un acordo entre todos os grupos para sacarlo adiante, pero, mire, se queren poñerse vostedes desde Marea ou desde o Partido Socialista unha medalla, a nosa medalla que a poña quen queira. O que queremos é que se poña en marcha o plan xeral. E si consideramos necesaria, como decía o texto inicial da moción de Marea, que se retomen os traballos, que se fale coa empresa, porque o traballo está feito, o que pasa é que hai que revisalo. Non ten sentido que os políticos nos poñamos a revisar ese traballo, porque eso está feito por técnicos, e creo que son os técnicos os que os deben recuperar e actualizalo. Levamos 10 anos tramitando un plan xeral, desde que se contratou o plan xeral, levamos 1.300.000 euros investidos e, ao final, eses cartos están nun caixón. O sea, o traballo feito con eses cartos está nun caixón. Nós abogamos por facer útil ese traballo, por facer útiles ese 1,3 millón de euros. É verdade que agora se vai iniciar o procedimento para tramitar un proxecto de lei de nunha nova lei do solo. Que me temo eu que nos vai pillar o toro outra vez, porque nos foron pillando reformas legislativas unha tras outra e por eso tiveron a excusa perfecta do goberno para non sacar un plan xeral. Pero, se nos apresuramos a facer a aprobación inicial antes de que entre en vigor a nova lei, pois estaremos eximidos de ter que aplicar a nova regulación. Por lo tanto, se nos poñamos as pilas e o goberno se pon as pilas e se pon xa a traer o documento que había, o actualizamos e o traemos para a aprobación inicial no pleno, pois xa non nos afectará ningunha reforma legislativa. Do contrario, podemos estar outros 4 anos, como ben dixo a concelleira de Urbanismo, sen ter un plan xeral. Ela parece que o manifestou xa como unha intención política. Eu o manifesto como un temor. E, polo tanto, espero que non pasen 4 anos sin ter un plan xeral. E creo que sería bo que a concelleira de Urbanismo, o primeiro propósito que fixera público, non fora decir que van pasar 4 anos sin un plan xeral, sino todo o contrario, sino decir que vai poñer todos os seus esforzos en facer posible que en 4 anos teñamos un novo plan xeral. Creo que iso sería o responsable. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Moi boas tardes. Neste mandato parece que vamos disfrutar polo menos dunhas intervencións tanto en calidade como en cantidade floridas e que nos van a alegrar a todos polo menos estas horas de debate, o que é moi de agradecer. O respecto do punto de orde do día no que estamos, para abreviar e facilitarlle o traballo aos funcionarios e funcionarias que fan o traballo de actas, voume remitir a acta do 27 de maio de 2013, donde se debateu este asunto, tamén se acordou crear esa subcomisión, e os grupos que votaron a favor de crear a subcomisión, ningún deles quiso presidir a subcomisión esa. Por iso, agora na enmenda xa din claramente que a ten que presidir Marea, para non verse no lío do pasado mandato, no que se crea unha subcomisión, pero ningún dos grupos propoñentes quería presidir esa subcomisión. O respecto do plan, vamos a ver, enviouse a Xunta un documento aprobado por unanimidade de todos os membros da corporación, de todos os membros que estaban na comisión. É un documento unánime que reflicte a vontade unánime da corporación municipal. Ese documento, que foi remitido á Xunta en xuño de 2009, deu lugar a un informe en xaneiro de 2010 absolutamente demoledor. Entón, eu o que lle pregunto, pois, a todos os membros que con tanto entusiasmo, porque algúns deles o mellor é que non coñecen ben toda a trayectoria
que leva este planeamento, o que lle pregunto é exactamente dos núcleos rurais que lle vou ler a continuación, porque están tocadas todas as parroquias e prácticamente o 100% dos núcleos rurais, en cales van recortar. Clasificación do solo de núcleo rural. Hai problemas en Sobral, hai problemas en Carabelos, en Santa Cruz, e sigo lendo porque isto, Adevesa, Lampreeira, Gavián, Bordela, Abelleira, Verducido, Outonovo, Bispo, Galeana, Moldes, Corredoira, Sabarís, Piñeiro, Pedreira, Carballal, Campañó de Arriba, Ferreiros, Barra, O Cochón, Cabaleiro, Barragáns, Parada de Arriba, Parada de Abaixo, Os Muiños, O Cachapal, Banqueira, Ribeira, Casal do Rei, Pidre, Guxilde, Touceda, Meán, Pontecabras, Castelo, A Piolla, Casal Novo, Cimbelo, Couso, Castelo, Outeiriño, A Igrexa, Gatomorto, Frieiro, Fragoso, Santa Cruz, Filgueira, Sobral, O Couso, outra vez, Cons, O Pazo, Carabelos, Eirós, As Pontes, Bouza, Mourente, Arraxeira, Leirados, O Teso, O Tombo, O Quinteiro, A Cardosa, A Barcia, a Ría de Arriba, Vilafranca, Pazos, A Hermida, Pintos, Valadares. E podo seguir así porque están absolutamente todos. Exactamente cales destes núcleos propoñen recortar. Porque iso é o que hai que facer. Iso que hai que facer. Non. O que cuestiona o informe da Xunta son os núcleos. E o respecto do que dixo de expandir a cidade é que o informe da Xunta o que di é que hai que recortar edificabilidade no urbano. Tamén no urbano. Entón, eu aconsellolle que lean os 14 folios de informe da Xunta, que supoño que xa os lerían, porque está a disposición de todo o público, é unha información que non hai que ser concelleiro para ter acceso a ela, pode acceder a ela quen queira. E despois fagan propostas concretas para resolver ese problema. E isto, señor Rei, non é un problema de gobernos amigos ou de gobernos enemigos, xa o dixo vostede na comisión. O plan, hai un problema coa legislación vixente, e obliga a recortar a edificabilidade e obliga a recortar os núcleos e obliga a recortar a edificabilidade urbana. E tamén hai un problema da legislación co modelo que neste momento está desenvolvendo Pontevedra e que é un referente. Ese é o problema real, e non se trata de gobernos amigos, que iso a de verdade é que facer afirmacións dese tipo é moi preocupante, porque é supoñer que a Xunta de Galiza informa negativamente un plan en función da cor política do Concello que llo traslada. Iso é terrible, e afirmar eso así, vou non atribuir o descoñecemento. Léase vostede todos os informes que hai na páxina ao respecto dos distintos plans e verá que é un problema de como está a legislación neste momento. E Pontevedra ten ademais outro problema, e non é de competencia municipal, porque o plan o aproba definitivamente a Xunta. A ver se tamén neso vamos entendendo que a aprobación definitiva é da Xunta, non do Concello. E tamén hai outro problema, os proxectos sectoriais en vigor hai que recollelos obligatoriamente no planeamento. Non se pode dicir, non escollo, non, hai que recollelos obligatoriamente. Polo tanto, aquí o que pasa no fondo é que hai un modelo que se está desenvolvendo, a pesar de ter un plan antiguo, hai un modelo que se desenvolveu e que é un exemplo a nivel mundial e un referente neste momento non só no Estado, senón fora do Estado, a nivel internacional, de como se poden facer cidades de calidade, e ese é o problema de fondo. Estamos intentando, e eu pensei que era unha cousa así das eleccións, en campaña electoral, estamos intentando querer trasladarle á sociedade que Pontevedra non pode ter ese modelo referente porque non ten un plan adaptado á legislación actual. Non é certo, é que un plan adaptado á legislación actual imposibilitaría que ese modelo se puxese en práctica. E iso é o que estamos discutindo no fondo. E eu, tal como fixemos na comisión, a proposta dictaminouse en comisión, fagan propostas concretas que resolva os atrancos que plantexe o informe da Xunta. O respecto dos traballos da empresa. Os traballos efectuados pola empresa entregados no Concello son de propiedade municipal. A non ser que se veña aquí a defender que é lexítimo intereses da empresa, non hai que negociar nada coa empresa para aproveitar os traballos feitos. Son traballos de propiedade municipal. Polo tanto, que ademais xa se remitiron á Xunta e que todos os técnicos municipais son quen de facer os traballos necesarios sobre eles. Porque neste Concello, cando se lle fai caso aos xuristas municipais, non temos problemas. Nunca temos problemas. Só cando se saltou os funcionarios responsables do urbanismo apareceron problemas como Véteris ou Michelena 24. Polo tanto, non entendo moi ben o de acordo coa empresa, non entendo moi ben que non se fagan propostas concretas para levantar os problemas que pon
o da Xunta e que vayamos a crear unha subcomisión. Este ano, polo menos, xa se sabe, esta vez xa se sabe quen a vai presidir. Que iso xa é un avance importante. O que respecta ás cuestións que se plantexaron aquí sobre que non se quere traballar no plan, que non se traballa. Vamos a ver, fixos un traballo enorme, con participación de todo o mundo para chegar a un documento que se aprobou por unanimidade de toda a corporación. Ese é o plan do Concello de Pontevedra. Querer seguir para adiante é levantar, como decía, os atrancos nos núcleos, en solo industrial, en solo urbano, en todo que pon a Xunta. Fagan propostas concretas, deixemos o postureo que no fondo o que está cuestionando é o modelo, e fagan propostas concretas. Alguna intervención? Señor Rey, ten a palabra. Bueno, sobre as propostas concretas, nós non somos técnicos en urbanismo e non temos por que facer propostas concretas. Nós podemos dirixir políticamente uns traballos en beneficio da maioría social de Pontevedra. Sobre o acordo coa empresa, recórdolle que o día 20 de abril deste ano a empresa que tiña o cometido de redactar o PESON pediu a rescisión do contrato porque nos últimos anos non se fixera absolutamente nada, nin se movera ningún papel ao respecto. Tamén quería dicir que escoito agora esa enumeración que facía vostede de lugares do rural onde habería problemas para este plan. Anteriormente falou vostede tamén do contencioso dos terreos que actualmente ocupa ENCE en Lourizán. O seu compañeiro de grupo que anteriormente levaba a dirección deste asunto desde o goberno municipal invocaba tamén as diverxencias sobre o crecemento para vivendas que deseñaba o plan entre os intereses do goberno de Pontevedra e da Xunta de Galicia. Tamén se invocaron problemas a respecto de Monte Carrasco. Se poden invocar moitos problemas. O caso é que Pontevedra non é a única cidade, non é o único concello que ten problemas e que ten contenciosos a hora de redactar un plan xeral de ordenación municipal. Vanse resolvendo, ás veces tardan máis ou tardan menos, pero non impiden eses problemas dos demais concellos que moitos deles teñan planeamentos urbanísticos actualizados, cousa que en Pontevedra non hai. Parece que un plan que data do ano 89, como enumeraba o compañeiro Puentes anteriormente, sucederon moitas cousas no país desde o ano 89 e tamén en Pontevedra desde o ano 89 e parece que a cidade necesita actualizar o documento que defina o seu crecemento no futuro e o tempo consumido ata agora, eses 16 anos que levan vostedes no goberno, parece que é un tempo suficiente se existe a vontade e o ánimo de sacar adiante un documento deste tipo para ir resolvendo os escollos que se vayan presentando. Non sei a razón pola que no anterior mandato municipal os outros grupos non aceptaron presidir a subcomisión do PESON. Eu acepto esa responsabilidade, espero que non se poñan atrancos para a constitución desa comisión. Creo que é importante que estean representados todos os grupos, tamén o do bloque aí, pero que ese traballo se encauce e que ao longo dos próximos 4 anos se poda polo menos presentar un novo documento á aprobación inicial. O
os atrancos que vostedes aducen a respecto da Xunta de Galicia tamén os teñen outros concellos de distinto signo que o da Xunta actual e os foron resolvendo. E en todo caso tamén recórdolle que vai haber unhas eleccións ao Parlamento Galego o ano que ven que poden modificar o sentido, poden modificar o panorama político de Galicia e que supostamente poden atoparse máis receptividade ás propostas do Concello de Pontevedra desde un goberno distinto ao que actualmente está na Xunta de Galicia. Moitas grazas, señor Rei. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, gracias. Brevemente, non? A intervención que acabamos de escoitar resume perfectamente a actitude do goberno municipal durante este tempo. Como a Xunta de Galicia me pon a trancos, díganme vostedes que fago, eu me cruzo de brazos e non fago nada. E, mentres tanto, Pontevedra segue tendo un plan xeral de ordenación municipal sin aprobar. E esta cidade segue sen planeamento urbanístico, en vigor, actualizado. Por lo tanto, é dicir, eso é que nos queremos combatir e eso é o que nos denunciamos cando dicimos pasividade, falta de compromiso ou falta de iniciativa por parte do goberno municipal para dotar dun plan xeral de ordenación municipal a esta cidade, non? É certo, ninguén dixo que fora fácil. Unha tramitación dun plan xeral de ordenación municipal é dificilísima. Dificilísima. En primeiro lugar, porque require dunha capacidade de escoitar, de participar e de aunar sensibilidades casi imposible, porque hai moitos intereses ademais creados en torno a ese plan de ordenación municipal. En segundo lugar, porque ademais é unha competencia compartida. Os concellos aproban, propoñen, formulan e a Xunta de Galicia aproba, ademais, ese plan definitivamente, non? Claro, hai que ter capacidade de entendemento tamén con outra administración, que ademais neste caso é complicada e nos entendemos e aseguramos ademais polo trato que lle dispensa a Xunta de Galicia habitualmente a Pontevedra que é complicada. Pero claro, a solución non pode ser quedarse de brazos cruzados esperando, pois non sei a que, así virá outro goberno ou así algún día se ilumina Feijóo e decide tragar con todo o que este pleno, con todo o criterio e todo o valor do mundo lle propoña, non? Haberá que buscar cauces de entendemento, ver se os hai, haberá que buscar solucións, pero non quedarse de brazos cruzados, non? E iso é o que pretendemos coa subcomisión esta que propoñemos crear enmendando a moción de Marea Pontevedra, non? E por último, eu agradezo de verdade as súas leccións de urbanismo e ademais como concelleiro recén chegado a esta corporación o agradezo especialmente. Se algún día fai un máster para que podamos comprender a postura urbanística do BNG, eu apuntareime porque me encantaría comprendela, pero permítame con toda a humildade do mundo que tamén lle dé unha pequena, pista básica en materia urbanística. Usted pode ter o plan de urbanismo máis bonito do mundo e o que máis lle guste, que parece que o de Rivas agora lles gusta moitísimo este do ano 89 porque o queren perpetuar, pode ter o mellor plan de urbanismo e pintar neses planos o que vostede queira, pero a lei do solo está por riba do plan de urbanismo e como a lei do solo de Galicia diga A, pode decir o plan de urbanismo B, que o que prima é o que diga a lei do solo de Galicia e non o plan de urbanismo. Polo tanto, pode vostede pretender ou decir que non aprobamos un plan de urbanismo novo porque non nos gusta o que a Xunta de Galicia nos pide, nos recomenda, nos informa que teñamos que dicir ou que adaptar, pode poñer e pintar toda a edificabilidade do mundo en todos os núcleos de Pontevedra que vostede queira, que como non cumplan a lei, vostede pode pintala e a xente pode creer que pode edificar, pero cando pida a licencia non poderá edificar nesa parcela, non? Polo tanto, é máis urxente aínda poder aprobar ese novo planeamento e que se diga claramente onde se pode edificar e onde non, e onde se poden facer servicios onde non, onde se pode penalizar e onde non, e onde se pode facer un carril bici e onde non. E a edificabilidade que cuestiona a Xunta de Galicia é unha edificabilidade xeral no término municipal de Pontevedra e se decidirá se esa edificabilidade se ten que recortar no casco urbano ou se recorta determinados núcleos de poboación, non? En todo caso, o que fai falta é valentía e gañas de traballar. Gracias. Moitas gracias, señor Puentes. O señor Moreira non intervén esta vez. Se agradece pola brevedade, non? Porque non. Señora da Silva, ten a palabra. Moi breve, porque o tema non é que este suficientemente debatido hoxe, que leva moitos anos estando suficientemente debatido. O plan de Pontevedra é un plan reciente comparado co plan de Barcelona que é do ano 54. Supoño que a señora Ada Colau estará a correr para cambiálo. E parece que o plan de Barcelona que lles funciona, non sei. Pero é que eso da antigüedade dos plans é unha cousa curiosa.
O Plan de Pontevedra tivo numerosas modificacións durante estes anos, moitísimas, prácticamente todas aprobadas por unanimidade, polo tanto, decir que as modificacións son ocurrencias, pois son ocurrencias unánimes da Corporación de Pontevedra. Está ben? Vanse nos ocurrindo cousas, vámolas aprobando por unanimidade e as vamos sacando adiante e Pontevedra se convirte nunha cidade que é referente en calidade urbana no mundo. Porque iso non o negarán. É que ese é o problema, insisto, ese é o problema. As competencias en urbanismo, os concellos e a Xunta non as teñen compartidas, as teñen tuteladas, que é distinto. O Concello propón e a Xunta dispón, porque así o dixo, como vostede moi ben di, a lei do solo, que, como vostede dixo, está por riba das propostas que se fagan. Tamén está a lei de ordenación do territorio, esa esqueceuselle, que é a dos proxectos sectoriais. Polo tanto, eu insisto, non son técnicos, pero son os concelleiros e concelleiras que teñen que dictaminar e, polo tanto, teñen que ter criterio para decirlle a todos estes veciños dos núcleos que núcleos se van recortar. Teñen que ter criterio para decidilo. Eso non o van decidir os técnicos. Polo tanto, insisto, fagan propostas concretas para resolver, porque, según a legislación vixente, según o informe da Xunta, todos estes núcleos están condenados. No actual plan non. No actual plan están delimitados e neles se pode edificar. Polo tanto, fagan propostas concretas, teñan o valor de facelas e non seguir co postureo de comisiones e subcomisiones e logo tamén defendendo, como decía, é lexítimo, pero estamos aquí para defender os intereses municipais, non os de ningunha empresa. Moitas grazas. Alguna outra intervención? Se non hai intervencións, isto vai ser máis complicado, ou non? Non, son dúas propostas e someter a primeira de Marea que a emenda do PSOE. Entón, sometemos a consideración do Pleno o dictamen de votación da proposta da Marea de Pontevedra coa emenda aceptada efectuada pola concelleira do PSOE que consistía en a creación da subcomisión. Por lo tanto, é a moción inicial coa proposta de a creación dunha subcomisión que presidiría Marea Pontevedra. Votos en contra? Perdón. A proposta de Marea Pontevedra coa emenda do PSOE. É favorable. O ditamen é favorable. En ambos casos é favorable. O ditamen é favorable. Por lo tanto, ditamen favorable desta comisión e pedimos votos en contra dese ditamen. 12, abstencións, ninguna, votos a favor, 13, apróbase por maioría da corporación. E agora sometemos a consideración o segundo ditamen. E aquí non está referido. Non está aquí. Por maioría, conferido o caso, é unha proposta verbal que fixo ela. Leva a comisión, os demais grupos políticos elaboran e fan a proposta. Sí, a proposta di así, que os demais grupos políticos con tempo por diante elaboran e fagan propostas en función da documentación existente para poder dar cumplimento ao que a Xunta ten dito. Indica que os técnicos municipais entenden que o plan xeral elaborado cumple a normativa e, polo tanto, reitera a proposta de que se estuden os informes que hai e se fagan as propostas ao respecto que se estimen oportunas. Polo tanto, sometemos a votación este ditame, que está tamén aprobado por maioría na comisión. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Hai empate. Hai empate, hai que volver. Hai que volver a votar. votos Votos en contra, 12, abstencións, 1, votos a favor, 12, e como voto de calidade se aproba tamén por maioría. Por lo tanto, temos aprobados dúas cuestións. Unha, facer unha subcomisión, e outra, ir estudiando un pouquiño o tema. E pasamos ao seguinte cuestión. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra instando a que este ano non se asine o denominado contrato de cesión do uso da Plaza de Touros para espectáculos non taurinos nin outros similares que favorecen o maltrato animal. Señor secretario, ten a palabra.
Moitas gracias, señor alcalde. A Comisión do Pleno Permanente de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural, na sesión que tuvo lugar o día 16 de xullo de 2015, dictaminou rexeitar, o sea, negativa, neste caso, a proposta, por maioría a moción presentada polo Grupo Municipal de Marea Pontevedra cos votos en contra do Grupo Municipal do BNG e do Grupo Municipal do Partido Popular e a favor o dos grupos municipal do PSDG, PSOE, Marea Pontevedra e a abstención de Ciudadanos. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Rei. Bueno, moitas grazas. Traemos as nosas iniciativas ao Pleno co convencemento de estarmos facendo un servizo ao ben común de Pontevedra e dos pontevedreses, que é un ánimo que supoñemos tamén nos demais grupos e por eso aspiramos a unanimidade nos apoios ás propostas e tamén neste. Ocorre neste caso que estamos especialmente interesados en obter o apoio do Bloque Nacionalista Galego, o que lle ofrecemos a posibilidade coa nosa proposta de ser el mesmo. E explícome con 3 exemplos, aínda que podías colmar moitos máis. Un do ano 2012, en agosto, o señor Lobeira, daquela parlamentario do Bloque na Cámara Autonómica, pediulle explicacións á Consellería de Cultura polo patrocinio dunha corrida en Muíños, Ourense, e dicía con razón o señor Lobeira que é un caso de tortura ata a morte. En abril de 2013, o portavoz do Bloque no Parlamento Galego, o señor Jorquera, presentou unha iniciativa para reformar a Lei de Protección de Animais. Abogaba por prohibir as corridas de touros en Galicia, onde non teñen arraigo, decía Jorquera, tomando como exemplo o caso catalán, e afirmaba Jorquera, en Galicia non existen menos motivos que en Cataluña para prohibilas. En marzo de 2014, o ano pasado, o Grupo Municipal do Bloque no Concello da Coruña pediu a supresión definitiva na cidade das corridas de touros por consideralas un espectáculo violento e sanguento que nada ten que ver coa tradición de Galicia. Con ese mesmo espírito, Marea Pontevedra propón non volver a asinar o contrato polo que o Concello lle entrega á empresa da Praza de Touros a cantidade de 47.500 euros cada ano. Acódese a excusa de que é por unha cesión de uso, pero na práctica nin se chega a usar cunha frecuencia que faga rendible a cesión, nin é estritamente necesaria, nin sequera para feira franca. En Galicia hai moitas feiras medievais, algunha tamén moi importante, ou case tan importante como a nosa, pero en ningún outro lugar contan cunha praza de touros permanente e estable, e iso non impide que tamén na programación desas feiras medievais inclúan espectáculos con animais. Reitero, o Concello debe empregar mellor eses 48.000 euros, que son, por exemplo, o dobre dos cartos dun premio de Dubai que se repartiu entre uns cantos colectivos sociais. Con esta moción estamos pensando especialmente no Bloque, xa o dicía ao principio, ao que lle brindamos oportunidade de espiar o fariseísmo. Soamente ten que facer que en Pontevedra o que predica no resto do país e sumar os seus 12 votos os de Marea Pontevedra. Moitas gracias. Gracias, señor Rey. Gracias. Evidentemente, si el contrato de cesión supone más de 40.000 euros al año para la utilización de la Plaza de Toros una mañana al año, consideramos que es una barbaridad. Si, como afirma Marea, es una subvención a los empresarios, nos oponemos también totalmente. Por ello vamos a apoyar en esos 2 puntos la moción presentada por Marea. Ten a palabra, señora Castro. Nós, o Grupo Socialista Municipal, vamos a votar tamén a favor da proposta de Marea, instando a que non se asine o contrato de cesión de uso da Praza de Toros. É verdade que dende o Concello non se otorgan as axudas directas ás touradas, pero tamén é radicalmente certo que se asina coa empresa propietaria da Praza de San Roque un convenio anual para uso do coso para determinadas actividades. Relación contractual que arrancou no ano 2000 cunha contraprestación de 36.000 euros e que na actualidade é de 47.500 euros. Contrato que a maiores
contén uns compromisos moi ventaxosos para o empresario que semellan máis unha subvención. Así, entre outros beneficios, está o de ceder a explotación do servicio de bares e bebidas que organice o Concello, que serán por conta, cargo e beneficio da propiedade, o que produce, entre outros, que o beneficio que o torneo medieval reporta, que non son poucos, na praza vayan ao empresario propietario do lugar. Entendemos que estase a producir unha subvención encuberta das touradas e que a postura do Concello non é clara neste aspecto. O PSOE posiciónase no sentido de oponerse a que dende o Concello se subvencionen espectáculos que teñan por obxecto maltrato animal. Por iso entendemos que este contrato, da forma que está plantexado, debe rescindirse, sen persuízo de que poidan asignarse con esta empresa outros contratos de aluguer da plaza para eventos concretos. E falo, por exemplo, do torneo medieval da Feira Franca, que non podemos negar que a aceptación que ten entre os pontevedreses é moita e que é a Praza do Toros un lugar moi aceitado para facelo. Ou se cadra algún espectáculo de carácter social ou cultural concreto. Pero eso sí, sempre que os criterios de contratación sexan claros, concretos e sen privilexios. O PSOE non adoita facer prohibicións, é por iso polo que personalmente penso que temos unhas festas da peregrina que poden ser explotadas ao marxen das touradas, sin que perdan ningún ápice da súa aceptación social. E só con medidas do Concello orientadas neste sentido, lograrase que dentro duns anos as touradas sexan tan residuales que desaparezcan sen ter que recurrir a unha prohibición directa, como pasou en outras cidades de Galicia. Por outro lado, e para finalizar, entendemos que Pontevedra ten que seguir o exemplo de outras cidades galegas e declararse Concello amigo dos animais e adquirir o compromiso de non subvencionar nin directa nin indirectamente ningún tipo de espectáculo que supoña un maltrato animal. Grazas, señora Castro. Señor Mosquera, ten a palabra. Ai, perdón. Gracias, señora presidenta. Nos coincidimos en que realmente este convenio é unha subvención encuberta. E ten que ser unha subvención encuberta porque o texto do convenio é o mismo que se asinaba no 2001, no que se dicía exactamente que se subvencionaban as touradas a festas da peregrina, a feira da peregrina. Logo se cambiou esa frase, supoño que por estética do BNG, que non quedaba moi ben que se notara claramente, que quedara grafiado que se estaban subvencionando os touros. Pero dou por feito que efectivamente unha subvención encuberta, porque desde logo se para o lugar de local da Plaza de Touros para actos do Concello, desde logo é unha estafa, non? É bastante caro. E ademais non ten moito sentido que o convenio teña vixencia de xullo a 31 de decembro e se xa para utilizar o recinto da Plaza de Touros para o Día de Reis, para a cabalgata de Reis, cando resulta que eu saiba, a cabalgata de Reis é despois do 31 de diciembre, fecha na cual non ten vixencia o convenio. Co cual, é evidente que é unha subvención encuberta, nós estamos de acordo con que se dé unha subvención, o que non estamos de acordo coa falta de transparencia. Señor Fernández Lores, se é unha subvención para proxectores, hai que poñer, como poñía vostede no ano 2001 nese convenio, que é para subvencionar a Feira da Peregrina. Creo que non hai que ocultar o que un está facendo. Por tanto, nós nese sentido estamos de acordo con usted en darlle cartos para subvencionar as corridas de touros, pero no que non estamos de acordo é na falta de transparencia. Hai que decir as cousas claras e decir aos ciudadanos que o que se está pagando é o que se está pagando. Eu, en particular, non son aficionado aos touros, pero creo que como realidade para Pontevedra é moi importante o fluxo de cidadáns de todas as partes de Galicia e do resto de España que veñen a Pontevedra a ver a Feira da Peregrina, cunha media de asistencia de 5.000 personas por cada corrida. Por lo tanto, me parece que, en términos económicos, me parece bastante bo porque creo que eso, si son 5.000 por cada evento, poñemos en 20.000 personas. Dígame vostede que concerto en Pontevedra de un grupo de música calquera que costan moitísimo máis algúns que este, recordo un que costara 120.000 euros de Miguel Bosé, que inversión con 40 e pico mil euros atrae a Pontevedra pois 20.000 personas, non, en 4 días. Por lo tanto, nós somos transparentes, decímolo claramente, para Pontevedra é bo que se manteñan os festexos taurinos. É bo, e se non pregunten aos hosteleiros, aos comerciantes, e ver as rúas cheas de xente eses días. Iso é positivo para Pontevedra, independientemente do sentimento particular que cada un teña con respecto a ese tipo de eventos, que a min particularmente non son moi pro corridas de touros, pero tamén hai cousas en Pontevedra das festas que non me gustan, non me entrarei, pero entendo que hai xentas que lle gustan, e isto teñen que ser festas para todos. E, por lo tanto, hai que investir en eventos para todo o mundo, hai que ter a maior variedade posible. Por lo tanto, nós imos a votar en contra desta moción, polo que acabo de dicir, pero sí, señor Fernández Lores, sería bo
que vostede deixara de facer unha subvención encuberta, porque as subvencións deben ser perfectamente descubertas con luz e taquígrafos e os cidadáns teñen dereito a saber en que se inviste cada euro dos cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señor Mosqueira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. É unha pena que o pleno sea tan longo porque isto francamente dá para falar moito. É francamente admirável que a primeira forza política, grupo municipal, que se opuxo frontalmente ás touradas foi o BNG de Pontevedra. E non só o fixo, non que executou. E intento sempre, por exemplo, este ano vai ser a primeira vez que a Diputación non vaya. Vale? É que eu sepa. Aquí todos compañeros de corporación do Grupo Socialista que iban a presidir bárbaramente e estaban defendendo. Algo teremos que ver, pero non a presidir, non a presidir. E, ademais, curiosamente que iban a presidir, non sei cantos, e o enemigo era un concelleiro de BNG que asistía. Está claro cal é a intención, está claro a que andamos. Pero, bueno, foi a primeira forza política, por exemplo, que non foi ás procesións. Os outros andan dudando se van ou non van. Calquera día resulta que vamos a atacar por outro lado porque vaise o Corpus a tomar a caña. Isto é algo parecido. Isto exactamente é algo parecido, verdad? Por certo, ou a raíña das festas, ou etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, como non hai xa por onde enganchar, bueno, sí, anunciaron, no pleno pasado anunciaron que iban a traer aquí unhas sinaturas para que baixáramos salarios que eran moi altos. Pero en Santiago resulta que os puxeron máis altos para os concelleiros do que temos aquí. Entón, non, anunciástelo aquí, anunciastes que iba a recoller as sinaturas e traerles aquí. Claro, entón, estamos chegando tarde a casi todo, entón, buscamos donde non hai. Miren, levamos anos, mirando si a plaza, algunha alternativa á Plaza de Touros. E se quere, enseño os orzamentos. Unha estrutura metálica con gradas e demais, sin que chegue a capacidade da Plaza de Touros, por montala un día e desmontala, anda entre 150 e 200.000 euros. Entón, resulta que usar a Plaza de Touros con estas condicións é moitísimo máis barato. Ou senón, nos cargamos as xustas medievais da Feira Franca. Ou facemos algo para 1.000 persoas ou para 500 cando van 8.000 en 2 sesións. Levamos anos mirando. Anos. O sea, non se nos busca a nós, xa é o que faltaba, que defendamos as touradas. Ora, como non hai por onde coller, pois, entonces, enganchamos con ese dato. Mire, é un problema de responsabilidade. E calquera, se ustedes queren que hai algo que se enche e vai a xente demais, e salía máis caro, piden prosalmentos, son públicos, se quere pode pedir a calquera empresa que monte máis outras actuacións que se van ou se poden facer un anos máis e outros anos menos. Entón, está claro, que decir, praza privada, competencias ou espectáculos públicos deste tipo, da Xunta. O Concello non colaborou desde que estamos nós, nin vai colaborar. Nin foi a presidir, ninguén de nós, nin houve, xa digo, na Diputación desaparece este brán e supoño que todos pensaredes que algo que ver tivemos nós en que desaparecera. Supoño. Por lo tanto, aí non se nos pode dicir nada. E o outro, non hai ningún problema. Se alguén topa, xa que deixemos outras actividades, se alguén topa, donde facer as xustas, xa non vas 8.000 persoas, pa 3.000, en 2 ou 3 turnos, polo que custa a praza, por non me resulta. Já está. E se non, oiga, pois, díganos claramente, nos queremos cargar o terreno medieval e outras cousas que se fan na praza. Punto. Porque é así de fácil. Collen e traen un orzante, aparte de onde se colocaría, pero bueno, demais. Claro, que se diga, non, que hai outras feiras francas, hai outras feiras medievais, claro, que xuntan 50 ou 200 persoas, claro, pero xuntar 8.000, e máis outros 8.000, e máis grande cola, non. Temos esa tal. Entón, obviamente, quer dicir, non se está, non use subterfuxios sutis e o Moreira, nada deso, non se está subvencionando os touros, non se, ao principio aquel convenio, ademais, e vais axustando todo o que se pode, e ese é o único motivo. Obviamente, se do Concello dependera,
dependerá a postura. Estaría claro, pero que non depende. Que vamos a facer? Entón, damos a volta, pegamos un triple salto mortal e di, como hai touros en Pontevedra, a culpa é do goberno local. Claro, tamén hai quen lle está dando voltas en certos momentos, como a ENCE está en Pontevedra, a culpa é do goberno local. E claro, como temos o Corpus e a Caña, a culpa é do goberno local. Que vai a un acto religioso. Bueno, inventos francamente, carajo. A trayectoria está clariña e algúns agora, 20 anos despois, que os touros nós empezamos no 95, non 99, xa no 95 houve entradas, etc. Que non foi, cando chegamos ao goberno, despois xa efectivizamos. Algúns están descubrindo agora que nós fixemos hai 20 anos e lle parece que é a gran novedade e nós non podemos facer. Pois sí, fixémolo, está aí e punto. Ademais, é gana de liala. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Rei, ten a palabra. Bueno, a min gustame cinguirme aos asuntos que se debaten cada momento, pero xa que reabriu o debate organizativo o señor Mosquera, eu quería pedirlle que o trato que recibe o Bloque no Concello da Coruña con un único concelleiro ou o trato que recibe o Bloque no Concello de Santiago con 2 concelleiros, que sexa o mesmo que nos dispensa o goberno municipal de Pontevedra do Bloque aos demais partidos que estamos representados nesta corporación, que distan moito un trato do outro. Esa para cinguirme o asunto. A Praza de Touros de Pontevedra é unha empresa privada que ten a propiedade do Coso Taurino sobre unha cesión de terreos públicos. As condicións do contrato que cada ano se asina para a cesión dese espazo son ventasosísimas para a empresa. E vou recordar únicamente 3. O Concello comprométese a correr co importe dos gastos originados pola organización dos seus actos, a satisfacer todos os impostos, arbitrios, taxas, contribucións e tributos que graven eses actos, en particular o canon da Sociedade Xeral de Autores de España e o IBI, a entregar a empresas localidades do palco, 30, destinadas a invitacións para atencións persoais, e, o máis ventasoso de todos, ceder a explotación do servicio de bares e bebidas dos espectáculos que organice o Concello, que será por conta a cargo e beneficio da propiedade da praza. Ademais destes beneficios para a empresa, quero tamén recordar que o operativo de seguridade que se monta con motivo de calquera das corridas de touros que explotan económicamente unha empresa corre en gran parte por conta do Concello de Pontevedra. Quero dicir que o Concello de Pontevedra debe deixar de practicar unha doble vara de medir, unha doble moral neste caso. Ou estamos a favor de que se celebren corridas de touros en Pontevedra ou estamos en contra. E a nosa moción vai nese sentido. E tamén vai no sentido de que os recursos públicos se empreguen para mellores causas que a celebración de corridas de touros. Moitas grazas, señor Rei. Algúnha outra intervención? Señora Castro, ten a palabra. Sí, 2 cousas moi rápido. A primeira que no Partido Socialista as persoas que forman parte deste partido teñen libertad individual de pensamento, poden unhas estar a favor das touradas e outras non. Non implica que un membro vaya aos toros que o resto tengamos que apoialos. E por outro lado, dicir que os 47.500 euros que son o que costa o aluguer anual da Praza de Toros pareceme demasiado a maiores. Ademais, os beneficios da explotación do bar o día da Feira Franca, cada xustas, me parece que é demasiado ventaxoso para 2 xustas que se fain unha vez ao ano. Creo que o empresario, se só é por eso, debe estar frotándose as mans. Sería máis doado facer, pois entendo que o coso da Praza de Toros é un lugar moi aceptado para facela, sobre todo por o gran volumen de xente que acude a elas. Pero podía ser un contrato concreto que o que nosotros dicimos para ese día, e con uns conceptos e uns criterios de contratación totalmente objetivos, e fora de privilexios. Moitas grazas, señora Castro. Algúnha outra intervención? Señor Moreira? Non? Señor Mosqueira? Si a razón esa é fácil, véñanse con orzamento, de igual o Concello non topou as empresas que fan tan barato, véñanse por un día,
din antes as cifras. Entón, botarlle os contas aos demais é bárbaro, é absolutamente bárbaro. Entón, é caro, barato, bueno, vai usted a negociar e mire que alternativa ten, porque se cada propietario da plaza sabe que a alternativa costa 4 veces máis. Co cual, igual che di, pois vai ter alternativa. A ver, é que a xestión ordinaria levase ora a discutir a conta de recado de xestión, que eu non entro, que nunca levo esa negociación. O fondo, me parece, cando menos, vamos, retorcer hasta a saciedade. É obvio que este goberno ten o plantexamento que ten, e se hai, repito, algunha posibilidade, aunque salga un poquinho máis cara, un poquinho, non 4 veces máis, de non facelo na plaza, encantado. Supono que sale 4 veces máis caro, como pouco. Entón, mire, se o hai, pois bárbaro. Está o ofrecimento, ustedes que queren xestionar, facer contratos, o sea, hasta levar contratos coa empresa do Pexón, o sea, encargarse de non sei que, fagan unha xestión fácil e pedir 2 ou 3 orzamentos, a ver en canto sale, se para 6 ou 8.000 persoas, é así de fácil. Bueno, si só unha cousa. Aproveitando ese desafío que fai o señor Mosquera, aproben esta moción agora, porque as corridas de touros son o mes que ven, xa dentro dunhas semanas, e para o próximo pleno traia tamén vostede a conta dunha empresa, o presuposto dunha empresa para organizar iso, porque aquí nos estamos tendo que fiar da súa palabra cando di que costaría 4 veces máis. En todo caso, cos números podería verse. Daría tempo, ademais, de resolver este tema para a Feira Franca, porque ainda é para o mes seguinte. Vamos a votar. Dictamen desfavorable. Hai un dictamen desfavorable, polo tanto, votamos en contra do dictamen. Votos en contra do dictamen. 2, 3, 4, 5, 6 a favor do dictamen. Abstencións, é verdade, hai abstencións, que non quedan máis. Non hai abstencións. E temos 12 e 7, 19. Pasamos ao seguinte punto, que é proposición do Grupo Municipal do BNG ao respecto do emprego de nomes de mulleres para a denominación de vías públicas, parques e edificios municipais e outras formas de recoñecemento e homenaxe. En todo caso, eu invitaría aos grupos que debatan as dúas propostas conxuntamente. A seguinte, que é de sobre a denominación de vías públicas do Partido Popular. De paso, debatemos o mesmo tema, lo votamos indistintamente. Ten a palabra o señor Bará. Teño que ler o ditamen. Ditamen, a verdade, ditamen. No, a que se tratamos conxuntamente ler os dous ditames. Pois, leo os dos. Vale. Non sei, Pois a Comisión do Pleno Permanente de Benestar Social, Cultura e Dimensión Sociocultural, en relación ao primeiro presentado polo Grupo Municipal do BNG, ditaminou favorablemente por maioría esta proposta, cos votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, do PSDG, PSOE e Cidadáns, e a abstención do representante do Grupo Municipal do Partido Popular e María Pontevedra. En relación á proposta do Grupo Municipal do Partido Popular para convocar un novo concurso para a denominación das vías públicas de Pontevedra, a mesma Comisión de Benestar Social, Cultura e Dimensión Sociocultural na sesión do día 16 de xullo ditaminou rexeitar por maioría a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular cos votos en contra do Grupo Municipal do BNG, Grupo Municipal do PSDG, PSOE, María Pontevedra, Cidadáns e os votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular. Ben, pois moitas grazas. Señor Bará, ten a palabra. Grazas, señor alcalde, bo día. Esta moción é resultado... Bueno, é unha proposta do grupo de goberno, pero realmente é resultado dun traballo colectivo que se ven facendo xa desde fai case 2 anos a través do programa Memoria das Mulleres e quedou como resultado a exposición titulada do Griso Violeta, tamén unha publicación co mesmo nome ou o proxecto de creación dunha enciclopedia sobre a historia e a memoria das mulleres de Pontevedra. O que se pretende con esta iniciativa é
que haxa unha maior presenza das mulleres nos espazos públicos, non só nos nomes das rúas, senón a través de outro conxunto de actividades e iniciativas. Entre elas a denominación de vías públicas, de prazas, de parques, pero tamén de edificios, a colocación de rótulos, placas conmemorativas e outros elementos que fagan presente a historia das mulleres no espazo público, a elaboración de murais e intervencións artísticas co mesmo sentido, a creación de roteiros temáticos e tamén as actividades divulgativas procurando chegar sobre todo ao colectivo ao mundo do ensino, que é o que pensamos que ten máis sentido e que ten máis necesidade neste momento. Para concretar estas propostas, tráense para aprobación deste pleno 4 puntos con propostas concretas. A primeira é a aprobación dunha listaxe de 30 nomes de mulleres para a denominación de vías públicas, parques e edificios e tamén para a rotulación de espazos públicos. Estes nomes que pretenden corrixir tamén a desigualdade e a discriminación que sofren as mulleres no viario público cunha proporción de 10 a 1 neste momento. Xa dixen que era resultado dun traballo de estudo e investigación realizado ao longo dos 2 últimos anos. É unha lista en todo caso aberta, susceptible de ser acrecentada, enriquecida con propostas que poden ser presentadas polos diversos grupos políticos. En todo caso, pensamos que é unha proposta que ten unha diversidade social, profesional, ideolóxica, xeográfica e unha amplitude cronolóxica que é incuestionable. Aquí temos menciñeiras, temos benefactoras, temos navegantes, pioneiras, temos ensinantes, artistas e escritoras, temos mulleres traballadoras, como a señora Lola, temos empresarias como María do Carrillo. É dicir, que é unha proposta, entendemos que moi ampla e moi rica en canto á diversidade que supón. En todo caso, a utilización deste criterio pode ser complementario co criterio que se estivo utilizando no Concello ata o momento, nos últimos 12 anos, que era o de primar a toponimia tradicional na denominación de vías públicas, porque estamos a falar, quero insistir nisto, non só na denominación de vías públicas, senón tamén de outras fórmulas para facer presente e destacar a presenza das mulleres nos espazos públicos. En segundo lugar, a iniciativa propón que se denomine o desdobramento da Avenida de Vigo que se denomine co nome de Josefina Arruti Viaño, que pensamos que é un acto de xustiza e de recoñecemento para unha muller da historia de Pontevedra, unha muller que foi esquecida, que foi silenciada, a muller que foi esposa do alcalde de Pontevedra na Segunda República, Viano Fernández de Soio Tafal, unha muller represaliada porque sufriu ano e medio de cadea, de prisión e despois 2 anos de arresto domiciliario, unha muller que foi exemplo de coraxe e de loita para sacar adiante a súa familia en tempos ben difíciles, en tempos ben duros, e que tamén é un símbolo da solidariedade porque abriu o seu panteón familiar para que foran soterradas e tamén se depositasen ali os restos de moitas víctimas da represión franquista. Polo tanto, pensamos que é un acto de xustiza que honra tamén a esta cidade a recoñecer a unha muller da valía de Josefina Arruti Viaño. A terceira proposta desta moción é organizar un acto de recoñecemento institucional do Concello de Pontevedra ás mulleres que foron vítimas de todas as formas de represión como consecuencia do levantamento militar fascista do ano 36. As mulleres asesinadas, as mulleres torturadas, as encarceradas, as vexadas, as rapadas, as sometidas a todo tipo de persecución ideolóxica, moral, política, económica ou laboral. Mulleres que foron dobremente víctimas, porque foron represaliadas e despois sufriron tamén o silencio e o esquecemento. Pensamos que agora xa é o momento de que reciban esa homenaxe, sobre todo porque tamén froito dese traballo que vimos facendo, xa coñecemos moitos dos seus nomes e intentaremos coñecelos todos. E, por último, o cuarto punto propón a organización dun roteiro urbano que saliente o protagonismo individual e colectivo das mulleres na historia da cidade, con atención especial as mulleres máis esquecidas, as mulleres da clase traballadora, as mulleres que desde o anonimato, desde o traballo sen dereitos e sen horarios e desde o silencio da historia axudaron decisivamente a construir o avance de Pontevedra e de Galiza. Pensamos que é unha iniciativa suficientemente importante para que reciba o apoio unánime da corporación e esperamos que así sexa. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Barán. ¿Alguna intervención? Señora Val... no, señor Rey, ten a palabra. Bueno, moitas grazas.
Trátase de feminizar o rueiro e asemade saen a palestra nomes de mulleres represaliadas ou silenciadas na guerra e no franquismo, polo que tamén se trata de restaurar a memoria histórica. A este respecto, choca que non se insista en limpar do rueiro de Pontevedra de vez a pervivencia de homenaxes a franquistas e falanxistas significados que aínda lle seguen dando nome a rúas ou edificios onde tamén se manteñen algúns símbolos da ditadura. A respecto do primeiro punto da moción, acolléndonos a oferta que acaba de facer o señor Bará, propoñemos deixalas en pechar, posto que quizáis sobre algún nome e permítame introducir algúns reparos. Sobre Obdulia Nieto Nespereira hai que corrixir o primeiro apelido, que entendo que é Prieto como o do coñecido grabador e irmán seu. Polo tanto, é Obdulia Prieto Nespereira. E Marta Alemán, María Viñals ou Josefina Blanco tiveron unha relación nada consistente con esta cidade e escasa con Galicia. Convén repensar toda a lista, como propón o Partido Popular, pero sen necesidade de sacar iso a concurso a través dun contrato, como propón o Partido Popular. Nós propoñemos crear para este único fin unha comisión aberta a expertos que se extinguiría tras a presentación dun informe ponderado, justificado e consensuado. A base podería ser esta listaxe da proposta do bloque, pero ampliada e mellorada, e, por suposto, incluindo ausencias moi notables, como a de Amalia Álvarez Gallego, a viúda de Alexandre Bóveda, que continuou vivindo na nosa cidade toda a súa vida tras o martirio do seu home, ou o nome tamén de Virxinia Pereira, a muller que compartiu con Castelao no meu Pontevedra de Castelao os 16 anos máis importantes das súas vidas e grande artífice de que o grosso do legado do galego máis importante do século XX estea agora reunido no Museo de Pontevedra. Evidentemente, apoiamos un acto institucional en recoñecemento e desagravio de todas estas mulleres e o deseño dun roteiro na súa memoria, que son os puntos 2 e 3 da moción. E tamén apoiamos o bautizo do desdobramento da Avenida de Vigo co nome de Josefina Arruti, esposa do alcalde electo nas listas da Fronte Popular Viviano Fernández Osorio Tafal. Neste punto, ademais, instamos a engadir a proposta o nome de Emma Mourón, a compañeira de Manuel García Filgueira, quen era o alcalde deste concello ao inicio da Guerra Civil. Propoñemos o nome dela, Emma Mourón, para sustituir o de Fernández Ladreda, un militar que presidiu consellos de guerra no 36 e que logo foi ministro de Franco. Solicitamos dos autores desta moción que acepten esta inclusión no cuarto punto e de non facelo anunciamos a presentación dunha próxima moción nese sentido. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Castro? No. Sí. O Grupo Socialista tamén va a votar a favor da proposta do BNG, non podía ser de outra forma, xa que somos os socialistas os que sempre abanderamos a loita por a igualdade real. Foi a partir de políticas de igualdade de Zapatero cando se empezou a ter conciencia neste país nese sentido. Por tanto, o uso de nomes de muller en vías públicas sempre que en vías públicas ou en rúas, sempre que sean novas e sempre que se respete a toponimia do lugar ou o costume non escrito, considerámoslo prioritario. Como recoñecemento ás aportacións na construción deste municipio, entendemos que trátase dunha cuestión de xustiza social e cultural, de facelo posible para que se coñeza e recoñeza a outra parte da historia, sin a cal nunca poderemos ter unha visión completa e real da mesma. Moi difícil será seguir avanzando na igualdade entre homes e mulleres se as xeracións máis xoves seguen sen atopar modelos que lles permitan identificar a aportación das mulleres á sociedade. Ninguén ten dúbidas sobre a gran contribución das mulleres á historia da nosa humanidade e do noso municipio, en todas as ramas do coñecemento, científico, filosófico, político, social ou económico. Con todo, moi pouco sábese delas, xa que o seu pensamento estivo silenciado durante moitos anos. Un claro reflejo disto é o rueiro da nosa cidade, pero tamén de outras moitas neste país. Por iso estamos a favor da necesidade de que as futuras rúas, prazas ou espazos públicos leven denominacións femeninas, pero eso sí, debemos intentar que trátese de mulleres que aporten
aportaron ou aportan ou aportarán ao noso municipio seu talento, creatividade, valentía e personalidade. E temos que evitar filtros políticos ou partidistas que distorsionen a súa imaxe. Rematando cunha frase da periodista e escritora Rosa Montero, di que porque hai unha historia que non está na historia, que eso se pode rescatar escoitando o susurro das mulleres. Nos entendemos, apoiamos a proposta, entendemos que a lista debe ser aberta, poden integrar nomes os diferentes grupos e, además, creemos que no seno da Comisión de Benestar Social donde debe tratarse isto e facer as propostas dos nomes. Sen persuízo de que para caso concreto debamos asesorarnos de técnicos ou de algún dos estudios que xa se fixeron, pero non creemos que é necesario, respecto á proposta do Partido Popular, un novo concurso cos custes que isto pode suponer para facer un estudio. Grazas. Señor Abal. Muchas gracias, señor alcalde, y buenos días a todas y a todos. Era noviembre del 2008 cuando este grupo político trae una moción a este pleno para dedicarle una calle a don Adolfo Suárez. Y en aquel momento se deniega informando, alegando que solo se dedican calles a personas fallecidas. Pasa el tiempo y en marzo de 2014 lamentablemente fallece uno de los artífices de la transición española y se nos deniega nuevamente la petición de una calle para Adolfo Suárez, alegando que se tiene que debatir en Comisión de Cultura. Incluso Lores hace unas declaraciones en las que dice que las calles, dice textualmente, se deben decidir por consenso, como ocurre desde hace tiempo en el Concello y después de experiencias negativas de cambios de nombres que hubo que corregir, es mejor hacerlo sin prisa. La decisión, dice el señor Lores, no la toma el alcalde ni un grupo determinado, sino por consenso. Pedimos, insistimos en pleno, insistimos en comisiones, que se debatiera la calle de Adolfo Suárez en una comisión de cultura. Se nos ha denegado. Nos pareció un insulto a este grupo político, un insulto a la participación legítima de un grupo político de su petición, la denegación de esta propuesta a tratarla en Comisión de Cultura, y se incluye una propuesta que se saca de la manga del señor Luis Bará y la señora Carmen Fouces, primando el criterio de las mujeres femeninas, un criterio con el que estamos absolutamente totalmente de acuerdo. De hecho, en el punto 3, donde dice que tanto el Consello Municipal de Muller como o Consello Asesor do programa A Memoria das Mulleres se pronunciarán a favor, tiñan que incluir o grupo do Partido Popular que no 2012 indicara en Comisión de Cultura o déficit das calles dos nomes femeninos nas rúas de Pontevedra. Parece mentira que tardaran 16 anos un grupo político como vostedes en darse conta deste eido. Nos vimos advertindo no exceso que estamos caindo nas toponimia e na microtoponimia, recorrindo moitas veces o vello catastro rústico para denominar, en moitos casos, nomes que xa están olvidados pola xente. Entendemos que a microtoponimia, a toponimia é necesaria, pero para aqueles casos nos que o colectivo popular e a memoria foron utilizados en tempo. Non estamos enchendo de toda Pontevedra de granxas, leiras, agros, regos, sen criterio, sen rigor algún. En moitos casos, como xa digo, que non foron utilizados xa fai varias xeracións. O PSOE, o Grupo Socialista, teño que dicirlle que se tan de acordo estiveron porque durante os 12 anos que estiveron apoiando aquí os do BNG, porque non o fixeron antes, e cando estiveron sempre de acordo co criterio da toponimia. Alédome de que se sumen e recoñezan o déficit das rúas femeninas en Pontevedra. Decía o señor Bará que de 10 a 1, nos contabilizamos que é o 4%, o 10 a 1 é un 10%, nos temos contabilizado un 4%, que é o déficit. En Vigo, fíxese, señor Bará, en Vigo, xa no ano 2008 empezaron a corrixir este déficit e tiñan tamén instaurado o criterio da toponimia e da microtoponimia. E son un nacionalista, non un nacionalista, pode facer un listaxe de nomes de mulleres, olvidarse de Amalia Álvarez. Só unha persona como vostede pode facer isto. Só unha persona como vostede pode formar un desaguisado no Rueiro de Pontevedra. E fíxese a paradoxa, señor Bará, da súa rodillo, do seu rolo, fíxese a paradoxa que Pontevedra ten unha rúa dedicada a Gutiérrez Mellado e non ten unha rúa dedicada a Adolfo Suárez. Esta é a súa obra. Menuda paradoxa, verdad, señor Bará? Respecto
O que propón Marea Pontevedra, o señor Luís Rei, eu personalmente estou totalmente de acordo con Virxinia Pereira, obviamente, alédome que nombrase, e a suxerencia de Fran de Ladreda, outro fallo dun nacionalista como é o señor Luís Bará, que cambiou as rúas franquistas cando chegou, olvidouse de Fran de Ladreda por utilizar o criterio do concelleiro de turno e non por someterse a un criterio de expertos. Nos, señor Luís Rei, tiñamos guardado as na manga, coa rúa Fran de Ladreda, ervas na manga para que en aras de consenso pudese utilizarse o nome de Adolfo Suárez. Pero vemos que nos van acotando todas as vías para poder que se cumpra unha petición que, por exemplo, o PSOE de Ponte Caldelas levou a cabo, o PSOE en Lugo levou a cabo, en cidades como Coruña, como Santiago, estánse a levar a cabo. Outro édio da xestión do nacionalista Luís Bará. En o ano 2002, en un acto público nun homenaxe a Portela Valladares, un dos grandes galleguistas que dou esta terra, promete que fará unha calle no ano 2012 diante do Colegio de Abogados, diante do Loe Artime, diante de toda a xente que está ali, amigos da cultura, entidades da SECA, entidades de Morente, Colegio de Abogados, daquela presidida por Modesto Barcia, promete que Pontevedra ten unha calle a Portela Valladares e sigue tamén tendo ese eido esta cidade. Nos fixemos unha moción no que pedíamos un concurso público justamente para evitar a imposición do concelleiro de turno, que é o que está facendo. É así como se fixo cando, nas épocas de maioría absoluta, fíxense que o señor Rivas Fontán, que creo que non é sospechoso para o grupo de Ciudadanos, iba a dicir Cidadáns, pero en Galicia non poden ser Cidadáns, é Ciudadanos. Pois fíxense vostede que o señor Rivas Fontán, xa no ano 90, xa fixo un concurso público e optou polo consenso. E señora María Rei, cal é o precio do consenso? Canto vale o consenso? O consenso nunca é caro. É moi barato o consenso, señora María Rei. O que é caro ter unha persona cobrando 3.000 euros por asesorar en obras no casco histórico. Eso que é caro, ou o que é caro que o señor Luís Bará, os jardines de Marescot, gaste 30.000 euros nuns jardines que son de mantenimento público e contrato en asistencia técnica. Vamos sumando misterios e misterios nese eido dos temas dos jardins. Nos estamos de acordo que se o problema é o gasto en aras do consenso, se o problema é o gasto en aras do consenso que se designa a Comisión de Expertos, como aquí están a suxerir tanto o Grupo Socialista como o Grupo de Marea Pontevedra. Entendemos que en Pontevedra hai profesionales de reconhecido prestixio, podemos falar de Fortes Bouzán, podemos falar de Juan Juega, temos moitos profesionales e moi bons dos mellores, e nós queremos poñernos baixo os criterios dos profesionales en aras de consenso, aceptar o que eles nos digan, sempre primando o criterio dos nomes femeninos. Por lo tanto, estamos abertos a poder chegar a un acordo. Moitas gracias, María. Yo juro que no le pago 3.000 euros a nadie. Y aunque fui yo, creo, la que manifestó en la comisión que el resto de los grupos municipales deberían aportar nombres a esa lista y que nos gustaría participar en la elección para la utilización de los mismos, también me gustaría decir que a la hora de votar una moción como esta y hacer un razonamiento, creo que no necesitamos que nadie nos dé lecciones de historia y nos tengan aquí media hora haciendo un alegato que todos podemos hacer, y creo también que el y tú más ya aburre. Pediría un poco, por favor, de seriedad. Gracias. Señor Bará, ten a palabra. Sí, con respecto á proposta do Partido Popular, como non foi necesario facer un estudo para propoñer a Adolfo Suárez, pois pensamos que tampouco é necesario agora. Pensamos que o criterio da toponimia segue sendo válido e debe seguir utilizando porque enriquece a nomenclatura urbana e permite recuperar nomes tradicionais, nomes de lugares, en todo caso que pode ser complementado con nomes honoríficos, primando, como propoñemos, os nomes das mulleres. En todo caso, quero aclarar que non estamos propoñendo só denominacións de rúa, senón outras moitas fórmulas de recoñecemento e de xustiza para as mulleres. Por lo tanto, non centremos o debate só nesa fórmula, porque hai moitas outras maneiras de poder facer visíveis e protagonistas as mulleres no espazo público, e aquí citamos varias. Eu doulle a benvida ao señor representante de Marea Pontevedra
o traballo por restaurar a memoria histórica na cidade, porque aquí levamos 16 anos nesa batalla. E a podo asegurar que non foi fácil, que tivemos moitas resistencias, que tivemos moitos ataques persoais, e a vostedes non nos vin por ningún lado. E, desde logo, se me di usted aquí que temos que homenaxear a Amalia Álvarez Gallego, direille que eu participei no acto de maior homenaxe pública que recibiu Amalia Álvarez Gallego na súa vida. E non sei se estaba vostede ali, pero nós estivemos a sorte de estar, e o señor alcalde tivo a inmensa honra de entregarlle a medalla de ouro da cidade a título póstumo a Alexandre Bóveda. É o título de fillo adoptivo da cidade. Por lo tanto, non veña aquí a darnos leccións de loita pola memoria histórica. En todo caso, benvido a este traballo, a esta tarefa na que levamos moitos anos aquí, e con moitísimo custo persoal, asegúrollo, porque recibimos todo tipo de ameazas por ese traballo. Desde logo, estou de acordo en corrixir o erro a respecto de Oudulia Prieto Nespereira, e tamén estou de acordo en enriquecer a listaxe que aquí se fixo con nomes como os que se propuxeron. Eu xa dixen que era unha listaxe aberta e que pareceme estupendo que se incremente con propostas como as de Mourón, con Amalia Álvarez Gallego, que recibiu esa grandísima homenaxe xa, ou Virxinia Pereira, e outros nomes que se queiran propoñer. Pero aquí estamos falando de unha listaxe que se pode enriquecer, aceptamos aquí, nas próximas comisións podese tratar o tema e complementar a lista, pero eu quero aclarar que xa hai un traballo feito por parte de persoas, especialistas, sobre todo mulleres, expertas que fixeron esta listaxe, e nos imos ser moi respetuosos con este traballo, ainda que, desde logo, estamos de acordo a que se poida acrecentar e enriquecer con propostas como as que aquí se fixeron, que nos parecen constructivas. E para rematar, xa diría que son partidario de que se vote a moción tal como está redactada, en todo caso, con esas engádegas no punto 1. En todo caso, cando haxa outras propostas de denominación de rúas, agora estamos tratando unha moi concreta dunha rúa de nova apertura que se vai inaugurar próximamente, cando haxa próximas denominacións de rúas ou na próxima comisión de cultura, pois que se traten outras propostas, pero aquí votamos as propostas que se recollen, estes 4 puntos que se recollen na moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Solo un minuto. Luis, sí, solo un minuto. Evidentemente non vimos aquí a darlle ninguna lección ao señor Luis Bará. Tamén supoñemos que Luis Bará non ven aquí a darnos unha lección aos demais. O único que formulaba unha proposta moi concreta, que o primeiro punto deixar a listaxe aberta, e propoñía 3 nomes, que Amalia Álvarez Gallego, Virxinia Pereira e Emma Mourón. O segundo punto e o terceiro non temos ningunha obxección que formular, e no cuarto tampouco. Nos parece ben esa rúa que reciba ese nome, pero, bueno, porque se fagan aquí aportacións, eu creo que iso é bo para todos, e a mí pareceme un esquecemento especialmente grave que nunha proposta de feminización do Rueiro de Pontevedra pois non estean esas 3 mulleres que dixen antes, Amalia Álvarez, Virxinia Pereira e Emma Mourón, nada máis. Ben, polo tanto, sometemos... No. A ver, señor... Sí, gracias, señor alcalde. Nós estamos de acordo en que se incluían os nombres de Amalia Álvarez, de Virxinia Pereira e de Emma Mourón, pero estaríamos caendo no mesmo erro. Eu non quero entrar a valorar todos os nomes que aquí aparecen. Estaríamos caendo no mesmo erro, señor Rei. Estaríamos os políticos propoñendo os nomes, e nós queremos que sea unha comisión de expertos os que propoñan os nomes, primando o déficit dos nomes femeninos, e someternos. Eu suxiro que esta moción queda aparcada, que se convoca a Comisión de Cultura, que se crea unha comisión de expertos, que sean eles os que decidan, e nós nos sometemos a eles, sen coste algún. Creo que é o consenso que imperou desde tempos neste Concello, que debe seguir así hasta que pase o rodillo o señor Bará. A nós, cando nos chaman para gobernar, sempre acudimos constructivamente, menos cando nos pasan o rodillo, señor Bará. Acaba de dicir vostede, próxima denominación de rúas, que vai levar a comisión. Mira, cos antecedentes, 6 anos esperando, 2 plenos, 3 comisións, pedindo que trataran o modo Suárez, o trata ahora así de pasada aquí nun pleno, despectivamente.
ese é o respeto que ten vostede. Eu suxiro someternos ao criterio de expertos, que entendemos que é como debe funcionar o consenso das rúas, dos nomes das rúas, e que sexan eles os que propoñan os nomes, nada máis. Moitas grazas. Por aclarar a postura do BNG, entón no primeiro punto aceptaríamos a inclusión deses 3 nomes que fixo o Grupo da Marea, aclarando en todo caso que este é unha listaxe aberta, susceptible, como dixen, de ampliarse, e que non quere dicir que todos estes nomes se utilicen para a denominación de rúas. Iso teremos que dicilo despois, segundo a oportunidade e o estudo que fagamos, para cada caso, non? Porque poden ser rotulacións ou poden ser outro tipo de fórmulas de homenaxe. E nos outros 3 puntos mantemos a redacción tal como está. Ben, polo tanto, sometemos en primeiro lugar... A do BNG. Quer falar alguén? No, só unha cousa. Por que non aparcamos o primeiro punto e deixamos esa listaxe de punto de partida? Por que non ten sentido agora que aquí incorporemos uns nomes? É preferible resolver o cuarto punto, que é a denominación do desdobramento da Avenida de Vigo, deixar tamén o segundo e o terceiro, e este resolvese máis adiante. É que estamos falando de personas, podemos estar olvidando algún nome, podemos estar olvidando algún nome, me incluo. Isto creo que é mellor, estou de acordo con el rei, en tratarlo nunha comisión. Bueno, tal como dixe, mantemos a proposta, aceptando eses tres nomes que se fixeron aquí. Sométese o punto a votación. O dictamen da comisión... O dictamen é favorable, por tanto non hai ningún problema. E en todo caso hai unha modificación en este sentido. A ver se entendín ben, esa listaxe aberta, incluindo 3, porque eu creo que hai consenso nos 3, e logo despois outros puntos, con todos os respetos, son organizar a torre de coñecemento, pero en xenérico, un roteiro tamén en xenérico, e denominar, non unha proposta, senón denominar o novo acceso sur, desdobramento da Avenida de Vigo, como Avenida de Josefina Ruti Viaño. Cambiamos aí un pouco, non é propoñer de denominación, senón denominar. Ben, entón sometemos primeiro esta moción, ou sometemos a do Partido Popular? Ou non? Por eso. Votos en contra, va. Ningún da primeira, da nosa. Do bloque, votos en contra. Abstencións, 7. Votos a favor, 18. E sometemos entón a do Partido Popular tamén, que sea unha comisión de expertos a que decida estas cousas. Votos... Cuidado, que ditamen aquí, me parece que é desfavorable, vamos a ver. Ditamen desfavorable, bueno, pois entón... Presentar por maioría, é desfavorable. O ditamen é que non se aprobe. Quen está en contra de rexeitar a moción do Partido Popular? O Partido Popular está... 7. Abstencións? 2. Votos en contra? A favor da ditamen. Votos a favor de rexeitar. Son 12 e 3, 15, vale? 16 tamén. Bueno. Nada. Proposición do Grupo Municipal Marea de Pontevedra relativa ás mobilizacións do sector leiteiro galego, que hai tamén outra moción que debatiremos conxuntamente, en todo caso votámolas individualmente ou as dúas. Ten a palabra o señor Rei. Os ditamen, sí, o ditamen. Es que andamos apurados. No, este non foi un proxecto, sí. No. Espera, este era... A ditamen... Perdón. Este ditamen sobre a proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra relativa ás movilizacións do sector leiteiro galego.
A Comisión de Economía e de Facenda, por maioría, votaron a favor este Concello do Grupo Municipal do BNG, e os dous do Grupo Municipal do PP, un Concello do Grupo Municipal do PSOE e un Concello do Grupo Municipal de María Pontevedra. E votou en contra unha concelleira do Grupo Mixto Cidadáns. Moi ben. E despois a outra... E a outra... E a outra que é a do BNG, ten o mesmo resultado, sí. Por maioría votaron a favor estes concelleiros do Grupo Municipal do BNG, os dous do Grupo Municipal do PP, un concelleiro do Grupo Municipal do PSOE e María Pontevedra, e o voto en contra da concelleira do Grupo Mixto. Ben, pois ten a palabra o señor Rei. Moitas grazas. O sector lácteo galego vive unha situación de emerxencia, está lanzando un berro de auxilio ante o que o conxunto da sociedade galega non pode pechar os oídos. Esta fin de semana foron 15.000 voces contra a morte anunciada para 3.000 explotacións leiteiras que non poden seguir vendendo indefinidamente a perdas. O sector é un dos máis importantes sustentos do rural galego. As case 10.000 explotacións existentes na actualidade no noso país crean emprego e riqueza arredor da súa actividade. Empresas de pensos, servizos veterinarios ou fitosanitarios e o comercio das vilas do noso país dependen en gran medida da vitalidade do leite. Durante os últimos 30 anos produciuse un enorme cambio no modelo que levou consigo o peche de miles de explotacións e a concentración da produción nun número moito menor delas. Estas explotacións fixeron un esforzo grande de investimento en tecnoloxía e en dimensionar a cuota. Porén, os sucesivos gobernos da Xunta non foron quen de resolver problemas estruturais que hoxe lastran o sector. Falamos da carencia de ordenación de territorio e de políticas efectivas de mobilidade da terra. Falamos da ausencia dunha política industrial que dote a Galicia dun complexo industrial de transformación en produtos lácteos con maior valor engadido. E tamén falamos da ausencia dun marco normativo que garanta o equilibrio da cadea comercial e que impida o abuso de posición de dominio da industria e da distribución sobre os gandeiros, que ven como se lles impoñen prezos e condicións baixo ameazas de non recollida e como segue a utilizarse impunemente o leite como produto de reclamo nas grandes superficies. Por outra banda, e coñecendo que o 1 de abril deste ano remataba o sistema de cotas en Galicia, carecemos aínda hoxe dun plan estratéxico que debeu terse feito no seu momento para previr posibles escenarios como o que agora vivimos. As solucións aos problemas estruturais virán a través de medidas a medio e longo prazo, pero para chegar a iso antes hai que sobrevivir, teñen que sobrevivir os gandeiros na actual situación. E ante esta emerxencia estamos obrigados a facer nosa a loita do sector porque é unha cuestión do país que nos incumbe a todos. É unha loita vinculada tamén e moi estreitamente á supervivencia do mundo rural que segue despoboándose. Por todo isto, o Grupo Municipal de Marea Pontevedra proponlle ao Concello que chame os veciños a participar e a apoiar as mobilizacións convocadas en apoio dos gandeiros galegos, emprazando os gobernos da Xunta de Galicia e do Estado que, mediante o diálogo cos diferentes actores do sector lácteo, adopten as medidas de urxencia necesarias para evitar o peche de máis explotacións no noso país. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias. Moi brevemente, nos vamos votar a favor desta moción, como fixemos tamén xa na Comisión Informativa, bueno, pois porque entendemos, obviamente, que trata e que trae a este pleno un problema fundamental que están padecendo unha parte moi importante dos cidadáns deste país e un sector tan importante para a economía galega como é o sector lácteo, non? Cifrado con todos os recortes e esa perda de postos de traballo e explotacións a día de hoxe en 9.400 explotacións no conxunto do país e que se estima que pode xerar pois uns 40.000 postos de traballo indirectos ao marxe dos xerados directamente nesas explotacións, non? E é un dos sectores ademais nos que, bueno, pois se demostra que o libre mercado pois non opera nin funciona, non? Ou polo menos opera moi desigualmente e no que a situación real é de que hai milleiros de familias galegas que están competindo en
en condicións de absoluta desigualdade e inferioridade cunha industria que está afogando a súa economía e que está afogando as súas posibilidades de desenvolvemento. Unha industria que está pagando sistemáticamente por debaixo dos prezos de mercado o custe da leite, beneficiándose ademais ou aproveitando a febleza dos produtores a hora de negociar e tamén a febleza dun produto como é o leite que evidentemente é perecedereiro e ou se vende ás poucas horas ou os gandeiros teñen o que tirar. Por lo tanto, todo o que poda facer a Administración a favor do sector lácteo nos oímos respaldar e aínda que realmente é unha cuestión de negociación entre produtores e compradores e industria, o que sí pode facer a Administración e debe facer é apoiar, servir de brazo e servir en definitiva de apoio a estas explotacións gandeiras, particularmente a Xunta de Galicia e o Goberno de España. E se o acordo do Pleno de Pontevedra pode valer para iso, pois terá o noso voto favorable, por suposto. Moitas grazas. Polo Grupo Popular. Señor Moreira. Moitas grazas. Brevemente, vamos a ver, señor alcalde, nos xa propusemos no seu momento, son case as 3 da tarde, a orde do día bastante densa, que non ten sentido traer ao Pleno de Pontevedra asuntos que non sean netamente locales de Pontevedra. A nós, claro que nos preocupa o sector leiteiro, e o gandeiro, e o da madeira, e o dos fruteiros, nos interesan todos os sectores, pero creo que deberíamos poñer un pouco de orde, e pactar entre todos, e limitar un pouco o contido do Pleno, porque senón podemos estar aquí horas e horas, e creo que hai asuntos locais máis importantes desde o punto de vista local para os veciños que nos votaron, creo que esos outros temas xa se poden resolver noutros foros que creo que son máis acaídos que este, sin despreciar en ningún momento, e insisto, en manter o noso apoio ao sector leiteiro, pero en aras de maior practicidade e funcionalidade do Pleno de Pontevedra. Por lo tanto, nos ímonos a abster porque estamos en contra de que se batan asuntos que non sean netamente de Pontevedra. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Gullias. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, nos queremos explicar cal é o motivo polo que nos mantemos a nosa moción en vez de facer unha conxunta coa proposta polo voceiro de Marea Pontevedra. E a razón é bastante sinxela. Nos coincidimos en que a diagnose que plantea Marea e que tamén plantea o nacionalismo galego durante bastante tempo, por certo, e concretamente o BNG, é suficientemente grave que precisa unha análise demorada e tamén medidas concretas que se axuste á realidade e ás tensións que padece este sector. Dicía que unha demanda histórica do nacionalismo e concretamente do BNG, e nós o que traemos son propostas concretas que axuden a intentar mellorar a situación pola que están pasando gandeiros e gandeiras galegas. Situación, tamén votamos en menos na moción de Marea, que ten nesa redacción un escaso percorrido histórico, porque debemos recordar que xa éramos nós o que nos opoñíamos a ese sistema de cotas, e, por certo, era un presidente socialista, non me acordo que canción sonaba nos 40 principales, pero sí que era un presidente socialista o que impulsou ese proceso de cotas, por certo, mermando a Galiza de capacidade productiva, tendo un 55% das explotacións no Estado español, a nós correspondeunos un 38% de cota leiteira. Unha vez que todas as explotacións gandeiras fixeron a inversión correspondente para poñerse o día con este sistema, chega e liberalizamos o sector, cando agora mesmo non ten sentido, efectivamente estamos producindo por debaixo da media. Estes problemas xa tiñan unha diagnose e tiñan un resultado, que era un contrato homologado nos prezos do leite. Esa era a intención de sacalo adiante e seguir contribuindo, como era tamén a lei de movilización das terras para conseguir maior superficie agraria útil. Polo tanto, medidas concretas para defender este sector. E o que dicía o señor Moreira, entendemos que é unha cuestión de carácter nacional, é dicir, de toda Galiza, que atinxa toda Galiza, pero que tamén ten a súa repercusión na provincia e no concello, porque non sei se sabe, pero molesteime en ver os datos do rexistro de explotacións gandeiras, que en Pontevedra hai 390 de vacún e 40 explotacións leiteiras. E se sumamos os datos das comarcas colindantes e, por tanto, de zona de influencia tamén de Pontevedra, xente que ven a comprar e que ven a reactivar o comercio pontevedrés, temos a cifra de 3.163 explotacións gandeiras. Polo tanto, apelando á necesidade de aprobar medidas concretas, entendemos que o Concello de Pontevedra debe comprometerse firmemente coa defensa do sector, apoiando todas as movilizacións que salgan da plataforma que está reunida esta mesma mañá,
e tamén que apremen as industrias e aos primeiros compradores a garantir a recollida de todo o leite para intentar paliar esa situación de ver os gandeiros tendo que tirar o leite. E, sobre todo, instamos o Goberno galego a garantir unha percepción dun prezo do leite xusto, creando un instrumento interprofesional de negociación colectiva, que é algo que tamén debería terse a ben, e establecer nese ámbito os criterios indicadores sobre os que debe construirse a cadea do valor do leite. Reclamamos tamén a modificación no Real Decreto 125/2015 coa finalidade de introducir mecanismos que garantan posibilidade real de negociación entre produtores e industrias das condicións contractuais. E urximos ao Goberno galego tamén a asumir as súas competencias e a lembrarlle ao Goberno central que volva a facer propias as competencias para negociar por un sector lácteo e para recuperar o sector estratégico galego como era o sector gandeiro. Mais nada. Ben, se está debatido, votamos as mocións, non? Por lo tanto, votamos votos en contra da moción de Marea, ningún, abstencións 7, votos a favor 15, 17, 14 e 3, 11, 14 e 2, 16. 16. Sí? Votos en contra da moción do BNG, ningún, abstencións 7, abstencións xa quedamos que eran 7, votos a favor exactamente igual, 16. Moitas grazas. Apróbase por unanimidade as dúas mocións. Non, coa abstención do PP. Bueno, por maioría, perdón, por maioría. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra para instar ao Ministerio de Fomento a abandonar o proxecto A57 e paralizar a contratación das obras. Pero que hai que rectificar a súa inclusión por urxencia. Se solicita inclusión urgente, votos a favor de todos os grupos, e ten a palabra o señor Rei. Moitas gracias. De novo, propoñemos ao Pleno unha declaración institucional instando ao Ministerio de Fomento a abandonar o proxecto da A57 e paralizar de xeito inmediato a contratación das obras do seu primeiro tramo entre a Ermida e Vilaboa. Co trazado previsto, nalgún lugar abrirá no terreo unha fenda de 60 metros de altura equivalente a un edificio de 17 andares. Marea Pontevedra considera que o proxecto da autovía A57 é un exemplo máis da estulticia das distintas administracións na súa cega aposta polas grandes infraestructuras, as máis das veces un gran negocio para grandes constructoras e unha ruína para o conxunto da sociedade. Vémolo na Cidade da Cultura do Monte Gaiás, que é un gran calote, ou en parte dos máis de 1000 kilómetros de vías de alta capacidade con que Galicia conta actualmente, con calotes tamén como a paralizada autovía da Costa da Morte, ou co que se prepara cos desdobramentos da A9, que ven servir de excusa para unha nova prórroga a Audasa, cando que se debería facer é rescatar esa vía fundamental para a economía de Galicia e de todos e cada un dos galegos que fan uso dela. O trazado da A57 sen peaxe pretende ser precisamente unha alternativa a 9 de peaxe aínda e tamén, se non se remedia, de peaxe ata o ano 2048. Ese primeiro tramo estáse vendendo como circunvalación de Pontevedra, sen máis entradas e saídas previstas que as dos seus extremos na Ermida e en Vilaboa. Ese primeiro tramo de 6 kilómetros está pendente dun recurso presentado por Salvemos la Fracha ante a Audiencia Nacional. O Tribunal admitiu a trámite ese recurso e está a estudiar a petición da plataforma veciñal de que se realice unha paralización cautelar das obras ata que remate a batalla xudicial. Marea quere recordar as irregularidades que se produciron na tramitación do proxecto e tamén que a autovía suporá unha agresión ao ambiente inaceptable, destruindo o monte da Frache, afectando hábitats de especies protegidas e ameazadas e numerosas minas de auga que dan servizo a 4 parroquias polas que pasa este tramo, que son Marcón, Tomeza, Bértola e Figueirido.
O Concello de Pontevedra non pode permanecer indiferente ao problema que lles causaría aos veciños desas parroquias que se verían privados da única suministración de auga para o consumo e o regadío con que contan actualmente. Tampouco non pode permanecer indiferente o Concello á alarma social que xa causou a A57 nin a unha contestación social que se traduciu na entrega ao Ministerio de Fomento dun escrito que logrou sumar máis de 20.000 sinaturas contra o proxecto. Pedimos que a voz do Concello de Pontevedra se sume a esa petición apoiando a proposta de abandonar o proxecto da A57. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rey. ¿Alguna intervención? Señor Fernández. Bueno, gracias, señor alcalde. Eu, antes de empezar, quería facer un pequeno rogo, que se estos plenos van a durar tanto, igual é conveniente que o alcalde se estire un pouco e nos invite unha manzán ou algo así, porque a mí xa me cantan as tripas. Solo unha manzán. Plátano, unha caixa da porque senón van a facer máis ruído as miñas tripas que a miña voz. Bueno, a ver, vou intentar ser breve porque a fame apreta. O tema da 57 xa é un tema que foi ampliamente debatido tanto no mandato anterior como no anterior do anterior, porque isto xa é unha infraestructura que ven de atrás. Nos que creemos que esta moción que se trae aquí é extemporánea. Hai que lembrar que, con todas as cautelas xudiciais, o procedimento do tramo Vilaboa-Hermida quedou completamente listo para licitar xa fai bastante tempo e, por tanto, xa fai moitos anos que se deron moitos pasos previos. Outra cousa é que logo se botara a dormir o proxecto durante algún tempo e que se reactivase non fai tanto, non? E esa reactivación provocou que a declaración de impacto ambiental do tramo Vilaboa-Hermida caducara. Este dato xa o demos nós, no seu momento, noutro pleno que se celebrou no anterior mandato, e que, sin dúbida, pode supoñer un serio atranco para continuar adiante, porque a mí me dá a impresión de que os remendos que se fixeron despois teñen unha cobertura legal bastante complicada, non? O que sí é certo é que Pontevedra necesita imperiosamente as infraestructuras viarias que melloren a súa conexión cos grandes centros de actividade económica e que nos coloquen no mapa e na senda da recuperación. Nós creemos que esta, como outros temas, debería estar incluído dentro dun plano estratégico que deseño o futuro de Pontevedra e que non nos cansaremos de reclamar. Si non sabemos o que queremos para o futuro e vamos a golpe de improvisación, vamos a ter difícil competir. Por lo tanto, creemos que as infraestructuras viarias xogan un papel decisivo e que non se pode falar de desenrolo se non existen boas conexións. Eu, evidentemente, non son técnico, por tanto, non son quen para opinar se o trazado elixido é o mellor ou é o peor. O que si sei é que o asunto leva dando moitas voltas durante moitos anos e que agora estamos ante o que parece ser o principio da recta final. Tentar paralizar agora un proceso como este nos parece unha irresponsabilidade e eu estou seguro, ademais, de que se os que presentaron a moción tiveran responsabilidades de goberno non o hubieran presentado. O que sí creemos é que o goberno, concretamente o señor alcalde, poden facer cousas, e facer cousas é falar, é buscar, na medida do posible, suavizar as dificultades, buscando ademais as contraprestacións que se poidan arrancar ao Ministerio de Fomento. E eu entendo que o alcalde debería tamén neste asunto ter un papel máis activo buscando que esta situación genere as menos controversias posibles entre os veciños e buscar as solucións que permitan eliminar estas tensións que se están a producir. Por tanto, creo que a moción, insisto, é extemporánea e creo que é bo que o alcalde se comprometa máis a tratar este tema coas administracións competentes. Por tanto, nós non vamos a apoiar esta moción do Grupo da Marea. Moitas grazas, señores do Partido Popular. Señor Moreira. Sí. Brevemente, nós sempre manifestamos o noso apoio á construción desta infraestructura. Creo que poucos temas, poucas obras puxeron de acordo esta corporación en diversas ocasións, por lo tanto, é necesario facer esa infraestructura. Esta infraestructura xa se debatiu nos seus procedimentos administrativos, tiña un trazado inicial, pero perxudicaba o núcleo, por lo tanto, hubo que apartalo, e agora resulta que perxudica a un paraxe natural. Creo que se están tomando todas as medidas adecuadas, hai unha declaración de impacto ambiental, nós tamén falamos cos veciños afectados no seu momento, pero, desde logo, creo que a
a peor opción que podíamos ter agora é dicir que se pare esta obra. Creo que para os tempos que corren, se hai dotación presupuestaria e agora que se solicitou e adxudicou o tramo, creo que o único que hai que facer é esperar que a obra empece o antes posible e se remate o antes posible. Por lo tanto, nós estamos en contra desta proposta. Moitas grazas. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Boas tardes de novo. O tema da 57 efectivamente foi amplamente debatido neste pleno en moitas ocasións por mocións e iniciativas para reivindicar esta infraestructura para Pontevedra. É unha petición histórica da sociedade pontevedresa a construción, a execución desa obra. Formaba parte das mobilizacións populares do 5X, era unha das reivindicacións a necesidade desa infraestructura. Houbo unha fase inicial de alegacións nas que non se produciu ningún tipo de alegación e, ademais, está adxudicada. Non se pode paralizar a adxudicación, está adxudicada. En todo caso, se hai algún tipo de problema, pois serán os tribunais os que teñan que decilo e o Ministerio que teña que facer as correccións que sexan así. Pero a obra está adxudicada por 59 millóns de euros á empresa San Xosé. Aparece neste mismo momento recollido nos medios de comunicación. Formaba parte da M4, que era a mesa das distintas administracións sobre as infraestructuras que eran necesarias para Pontevedra e, polo tanto, como decía, foi fruto de numerosos acordos unánimes desta corporación impulsar esta obra. O que sí había que solicitarlle ao Ministerio de Fomento, que xa ocupa os terreos e que xa ten obra adxudicada, que proceda a pagar as expropiacións que xa levan bastante tempo e aínda están sin pagar. Moitas grazas. Hai algunha outra intervención? Se non hai outra intervención, sometemos o punto de votación. Está rexeitada esta moción? Non, esta moción é. Urxencia, non hai ditamen. Votos en contra da moción. Todos, salvo María. 23, 22. Abstencións ningunha, votos a favor, 2. Ben, pasamos ao punto seguinte, que é unha moción do Partido Popular sobre a declaración do Camiño Portugués como Patrimonio da Humanidade. Ten a palabra a señora Cañizares. Hai un ditamen. Pois leamos o ditamen, señor presidente, señor secretario. A Comisión, neste caso, de Benestar Social, Cultura e Mención Sociocultural, na reunión do 16 de xullo de 2015, ditaminou aprobar por unanimidade a proposta presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas grazas, polo tanto, ten vostede a palabra con certa brevidade. Será cortiño. Ben, pois entendemos todos como o Camiño de Santiago todas as rutas históricas recoñecidas documentalmente. Estas rutas enmarcan pois as coñecidas como o Camiño Portugués, Ruta da Plata, Camiño do Norte, Camiño de Fisterra, Camiño Inglés e a Ruta do Mar de Arousa e Ulla. Actualmente, a UNESCO ven de declarar o pasado 5 de xullo os Camiños de Santiago do Norte peninsular na lista de Patrimonio Mundial do Camiño de Santiago, o que significa que nós, como residentes en Pontevedra, desexamos que a nosa cidade sexa a capital do Camiño Portugués. Este Camiño Portugués é parte innegable da ruta de peregrinación a Santiago de Compostela, o que traerá Santiago de Compostela, que se intensificou a partir da independencia de Portugal a mediados do século XII, aínda que é presumible a súa existencia na época altomedieval. Dende entón, o culto ao xacobeo e a peregrinación compostelá, considerada como unha das señas de identidade da cultura europea, tiveron en terras lusitanas unha proxección notable. O Camiño Portugués é o segundo que máis peregrinacións aporta a Compostela despois do francés. Non queremos correr o risco de perder este constante crecemento en favor de outros camiños que agora van ter unha proxección internacional inmellorable. Entón, Pontevedra ten que ser a capital do Camiño Portugués e debe ter un papel activo no impulso do recoñecemento do camiño luso como ben da humanidade. Por iso instamos ao Goberno local de Pontevedra que promova unha candidatura para que o Camiño de Santiago Portugués sea incluído na lista de bens de Patrimonio da Humanidade. Moitas grazas, señora Cañizares. Señor Puentes, ten a palabra.
Moitas gracias. Brevemente tamén nos vamos votar a favor desta moción con argumentos similares. Primeiro, de destacar que temos a fortaleza e a gran oportunidade de que o segundo camiño con máis número de peregrinos pase por esta cidade, tras o francés, e curiosamente hai xa algún outro camiño como o do norte, o primitivo, con menos afluencia de peregrinos que son patrimonio da humanidade. Creemos, ademais, que está avalada esta candidatura pola importancia cultural e a importancia, ademais, transfronteiriza que ten o propio camiño, xunto co francés, que é o único que nos permitiría, ademais, poder dinamizar iso que chamamos Eurorrexión e que está aí latente, pero non acaba de despegar en demasiadas ocasións. E, por suposto, creemos que ten que ser un valor turístico, un activo, un motor turístico que Pontevedra ten que explotar ao máximo. Por iso tamén anuncio que propoñeremos, pero xa deixamos proposto no pleno, que se deseñe un plan estratégico de promoción do camiño para Pontevedra, que sirva como foco de atracción de máis peregrinos os que hai neste momento, de venta do camiño como activo turístico e como reclamo fora do ámbito dos propios concellos do camiño e, en definitiva, como xerador de emprego e de actividade económica para a cidade. Por iso vamos votar a favor. Grazas. Partido propuxestes, non falastes. Luís Bará, ten a palabra. Ben, por parte do grupo do BNG, teño que decir que temos algunhas reticencias a respecto da oportunidade e tamén da redacción da proposta de acordo, tendo en conta que nestes momentos o camiño portugués está sen delimitar. Hai unha iniciativa, despois de moitos anos, do Goberno galego para a súa delimitación e protección, pero este sería un requisito imprescindible para poder iniciar a tramitación desta proposta, e ademais habría que resolver tamén algunhas dúbidas ou pouca claridade que hai na parte portuguesa a respecto do trazado e do impulso do camiño. E despois tamén temos dúbidas de que sexa a redacción máis axeitada que o Goberno local de Pontevedra sexa quen promova unha candidatura como esta. Pensamos que xa hai unha mesa do camiño con un conxunto de colectivos e institucións que están promovendo esta iniciativa e sería máis lógico que fose. En todo caso, o Concello, desde logo, pode apoiala e sumarse entusiasta. Unha vez que se resolvan eses pasos previos que son imprescindibles que teñen que ver, como dixen, coa delimitación e coa protección, porque senón a UNESCO non vai recoñecer o camiño. Por outro lado, eu creo que sí, hai unha cuestión que é moi urxente e que debemos todas as administracións implicarnos ao máximo nela, que é garantir ao máximo as condicións de tránsito e, sobre todo, de seguranza viaria ao longo do camiño. Este é un empeño no que está tamén o Concello de Pontevedra. Debemos coordinarnos ao máximo con outras administracións no que é o trazado polo Concello de Pontevedra coa Diputación principalmente, e desde logo desde o Goberno Municipal intentaremos facer un esforzo neste mandato para que o paso do camiño pola parte urbana da cidade estea nas mellores condicións, porque recoñecemos que hai zonas e rúas na que non é así. Moitas grazas. Ben, pois está todo dito, non? Sí, claro. Bueno, eu dou as gracias aos grupos políticos da Corporación. Da Corporación. Vamos a ver, o Camiño do Norte tampouco estaba delimitado cando se empezou a falar de darlle esta oportunidade. Entón, a inscripción dun ben do patrimonio na lista de patrimonio mundial significa que poden dar a nosa cidade calificación de valor universal excepcional, a nosa cidade ao Camiño portugués. Entonces, a participación das poboacións locais no proceso de elaboración é esencial. E están inscritos nesta lista de patrimonio mundial, entre outras cousas, temos, por exemplo, a ventaxa de converte en ben un emblema para a rede nacional de áreas e sitios protegidos, propiciando así un maior recoñecemento e unha mellor protección do patrimonio. O interese da comunidade internacional polo patrimonio mundial pode estimular a cooperación internacional e os esforzos conxuntos en favor da protección do ben, brinda a posibilidade de mobilizar fondos e apoios e permite difundir técnicas e prácticas de protección, conservación e xestión que poidan aplicarse a bens do patrimonio local, nacional e local. Moitas grazas. Ben, eu creo que está claro, é máis, o Concello de Pontevedra directamente e a través de representantes manifestou o seu apoio a esta iniciativa, que sabemos que está aí pendente de detalles, pero
eu creo que estamos todos de acordo en facelo e do interesante que é para Pontevedra que se reconoza como Patrimonio da Humanidade. Bueno, votos en contra da moción, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade de toda a corporación. Ben, pasamos ao seguinte punto, que son mocións urxentes, non hai, non? Ah, sí, hai unha, sí. Que non, había esta do Partido Socialista? Claro. Ah, sí. Ah, isto non o teño aquí. Bueno, ratificación da urxencia, no seu caso, proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE relativa á modificación da transferencia de crédito da partida destinada a coberto ao pabellón de deportes para outros fins deportivos. Ten a palabra, bueno, se entende a urxencia, se non hai problema, e ten a palabra... Pido la palabra, por favor. Que pido la palabra. Nuestro grupo pide la palabra. Sí, pero... Por la urgencia. Por la urgencia. Sí. Ah, pues nada, ten a palabra, señora Vigo. Nuestro grupo queríamos hacer una observación de orden, dado que en el punto 5 de la sesión ordinaria del Pleno, tal y como advierte el secretario en el punto 18 del orden del día, falta el perceptivo informe de intervención, donde se analiza la proposición y demás trámites, por lo que queríamos saber si se han aportado dichos informes. Pues eu tampouco sei. Señor... Bueno, a ver, eu creo que é mellor discutir o tema e votar, non? Porque, en todo caso... Votamos a urxencia. Veña, votos en contra da urxencia? Non hai? Pois entón... Espera, abstención, hai algún... Todos. Ten a palabra o señor Fernández. Bueno, brevemente, se trata de unha moción presentada ao abeiro de que no orzamento do Concello para o ano 2015 hai unha partida presupuestaria de 500.000 euros destinada en principio a arranxos, a sustitución da cuberta do pabillón municipal dos deportes. Anunciouse por parte do goberno municipal que se ia aplazar ese arranxo para o ano que ven, co cual hai unha disponibilidade de $500.000 para facer outras cousas, e o Partido Socialista entende que eses cartos que estaban destinados a cuestións de infraestructuras deportivas deben permanecer no ámbito das infraestructuras deportivas. Nese sentido, se presentou a moción. Na comisión informativa correspondiente indicouse por parte da intervención que algunhas das cuestións que plantexaba o Partido Socialista non eran posibles porque non se axustaban a legalidade, por tanto, había que modificar a petición, a proposta. Modificouse a proposta para que puderan encaixar. Sacáronse aquelas cuestións relativas ao capítulo 2 que non encaixaban toda a proposta e se pasaron a incluir outras do capítulo 6. E o que propón o Partido Socialista é que ese €500.000 se destine a expensas de posibles acordos coa nova Deputación a unha actuación directa para a dotación de campo de herba sintética no que é o campo de fútbol de Cerponzóns, e tamén que se inicien as obras de acondicionamento do campo de fútbol de Gato Morto en Santa María de Xeve, que veñen xa con moito retraso, non? Se trata de infraestructuras, neste caso deportivas, e sobre todo deportivas vinculadas ao ámbito do fútbol, absolutamente necesarias. Hai unha carencia de campos de fútbol de herba sintética moi importante no Concello de Pontevedra, que fai que os campos da Xunqueira estén absolutamente masificados, e incluso o propio campo de fútbol de herba sintética que hai en Marcón estea masificado, e que necesitemos máis infraestructuras. Creo que é o momento oportuno para destinar ese €500.000 a este tipo de infraestructuras, e así o plantexamos hoxente o Pleno. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Alguén, señora Rey, ten a palabra. Efectivamente, yo estoy de acuerdo con el señor Abegón. Cuando presentaron esta moción en la comisión, llegamos a la conclusión de que no era acorde a la legislación vigente, y esta segunda entiendo que tampoco, ya que falta el informe técnico o el informe de los órganos de gestión tributaria e intervención. Tampoco entiendo la urgencia, si es tan urgente ahora, entiendo que también era urgente cuando usted, señor Fernández, era concejal de deporte, creo que hace relativamente poco tiempo. Gracias. ¿Alguna otra intervención?
avisar, dito sea, con todo el respeto y anuncio que nos absteremos. Señora Vivón. Muchas gracias, señor alcalde. Empecé mi primera intervención dando los buenos días, pero ahora, a la hora que es, toca decir buenas tardes. Sobre este asunto del campo de fútbol de Gatomorto, decir que el actual gobierno debería hacer autocrítica. Retomar las obras iniciadas en el año 1999-2000 para construir un campo de fútbol sobre unos terrenos de 15.000 metros cuadrados que fueron cedidos al Concello en Gatomorto por la Comunidad de Montes de Santa María de Sebe para dar servicio a las parroquias de Santa María de Sebe, de San Andrés de Sebe y de Verducido es una necesidad imperiosa. Repito, es una necesidad imperiosa que tienen los vecinos de Sebe de contar con un campo en condiciones para hacer deporte. Los vecinos llevan años pidiendo la creación de un campo de fútbol en esta ubicación. Son muchos los problemas que están teniendo en estos momentos los clubs de las 3 parroquias para celebrar los encuentros oficiales, lo que les obliga a acudir a campos de otras parroquias e incluso tener que ir a ayuntamientos limítrofes, que también pasa con otros deportes. En cualquier caso, solventar este problema permitiría que dichos equipos podrían jugar en el citado campo, así como los escolares de Sebe, y también se podrían beneficiar otros equipos debido a la cercanía entre otras parroquias, descongestionando así otros campos que están saturados como el campo de Asunqueira. Y no hay que olvidar que hubo clubs que contaban con equipos de varias categorías que tuvieron que extinguirse, como fue el caso del Contar, el San Andrés de Sebe y el Verducido, al no tener los medios donde entrenar. En el año 2002, decir que se llevó a cabo la explanación de la zona y en el 2005 el cierre. Y en el 2008 comenzó la construcción de unos vestuarios que nosotros, los miembros del Grupo Municipal del Partido Popular, hemos visitado, unos vestuarios que quedaron a medio hacer y que ahora se encuentran en un estado deplorable, ruinoso y deprimente, con las paredes rotas, los saneamientos saqueados y dando este abandono, todo el alrededor está plagado de bicherías y el suelo sembrado de preservativos. Para concluir, comentar que los vecinos llevan casi 16 años demandando el acondicionamiento del campo de fútbol de Gatomorto. Usted, señor Fernández, en el mandato anterior, el concejal de Deportes, va y se le ocurre ahora. Ver para creer. En fin, como nosotros desde la corporación lo que nos corresponde es controlar democráticamente al gobierno, pero también contribuir activamente a que el gobierno haga las cosas mejor, y esta será una de nuestras prioridades con el fin de defender y velar los intereses de los pontevedreses, el Grupo Municipal del Partido Popular va a votar a favor de esta moción por el interés que suscita para las 3 parroquias, así como para el deporte pontevedrés en general, pues no hay que olvidar que las parroquias también son Pontevedra y nosotros no vamos a permitir que ninguna parroquia ni barrio se sienta discriminado, y menos a nivel de instalaciones deportivas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor González Carmen. Tiene la palabra. Perdón. Dado avanzado da hora, quixera dar por reproducidas neste punto de orden do día todo o que dixo o representante do Partido Socialista sobre a modificación de crédito, sobre as cuestións de forma de fondo, nada máis. Entón, que se reproduzca tamén neste punto de orden do día. En todo caso, é que hai un problema de fondo, é que nós vamos a sacar a licitación ao tema do pabellón. Entón, como comprenderá, hai unha prioridade que tamén priorizou o anterior goberno, que nós vamos a manter e que temos toda a intención de que se licite neste ano e se adxudique neste ano. Por tanto, non há lugar a pretensión da modificación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González Carballo. Señor Fernández, ten a palabra. Me alegro que se sea así, porque evidentemente as informacións que salíron da Concellería de Deportes foi que este ano non se iba a facer. Por lo tanto, se esa información saliu da Concellería de Deportes, ni se iba a facer, ni se iba a licitar, ni se iba a adxudicar. Por lo tanto, son os cartos que quedaban aí e que nos entendíamos que podían ser dedicadas a outros temas.
Si vostede aquí me di que se vai a licitar e adjudicar este ano, evidentemente eu entendo que, primeiro, busquen entre ustedes unha mellor coordinación para non dicir cada un unha cousa, e segundo, me alegrarei de que o pabellón de deportes por fin estea arreglado. Moitas gracias. Ben, entón, se retira de... non la vamos a votar si hai... Sí, ese compromiso. Non, a moción non hai lugar. Retira. Se retira, eu entendo razonable, pois non se vota, obviamente. Ben, entón pasamos ao punto número seguinte, ao punto 18 ou 19, dación de conta e debate no seu caso do informe de tesorería da Corporación sobre o cumprimento do plazo das de pago das obrigas municipais segundo establece a Lei 15 de 2010, primeiro trimestre de 2015, Concello e os reinos autónomos, Sociedade Mercantil de Pontevedra, segundo remite a súa presidencia. Alguna intervención? Non hai intervencións. 20. Toma de conhecimento da información suministrada polo Concello do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtud da orden de 2015-2012, correspondendo ao primeiro trimestre de 2015. Se non hai ninguna intervención, dáse por dado conta. 20. Toma de conhecimento do expediente de modificación do orzamento 2015. Non hai intervencións. 21. Toma de conhecimento da resolución do alcalde relativa á delegación de competencias e nomeamento de concelleiros que desempeñarán o seu cargo en régimen de dedicación exclusiva de acordos da Xunta Rural Local relativos á delegación de competencias. 22. Coñecemento das solucións e decretos. 24. Preguntas. 25. Rojas a coñimos, trancarillo. 25. Rojas. Preguntas. Rojas, preguntas. Rojas, pregunta. Xa o comenté ya, creo que non... É que pareceu-me que quería preguntar algo. No. Señor Moreira, ten a palabra. Que se consensúe entre os grupos municipais o que comentei antes, que se centremos un pouco claro nos asuntos que se poden traer na próxima xunta de portavoces falamos disso. Eu creo que este é o primeiro pleno, tamén é un pleno así de fuga, sabes? De tomata e fuga, que se chama. E entón, supoño que os demais será menos... Señor alcalde, permítame correxila. Bueno, pero é hábito deste Concello que todas as mocións que se presentan se traen a pleno, non así noutros. Por tanto, sería cuestión de que os que estén presentados pero non delimitaros na xunta de portavoces, é dicir, este queda para o seguinte, pero senón difícil esta cuestión. Pero falaremoslo pormenorizadamente, contento. Se non hai ninguna outra cousa, levanta a sesión, boa tarde a todos e a todos.